Un minuto de silencio por todas as vítimas de violencia de xénero. Ben, pois a continuación, e antes de comezar co que é estritamente a orde do día, hai intervencións que solicitaron persoas que solicitaron intervir ao abeiro de distintos puntos que van ser tratados neste pleno. Comezaríamos por Lucía Granja Calvelo, que non sei se está. Sí. Vale, vai intervir, ten 5 minutos en relación á problemática que sofren as persoas traballadoras e usuarias dos centros socioculturais do Concello, cando queira. Veño representando o persoal da rede de centros socioculturais do Concello de Santiago ante esta profunda e histórica crise que estamos a padecer e que nunca se viu neste servizo. Outubro, novembro, decembro, xaneiro, febreiro, 5 meses indo a traballar sen cobrar. 5 meses máis unha paga extra, que se di pronto. Case 70 familias afectadas directamente, por non falar de toda a cidadanía que se atopa neste momento sen conciliación e sen unha oferta social accesible, independentemente do nivel adquisitivo. Todas levamos meses agardando pola adxudicación deste concurso como salvavidas dunha situación totalmente insostible. Tras a renuncia da empresa que acadou o primeiro posto de adxudicación, despois de ter incluso asinado o contrato, falamos de Eulen, esta botase atrás e as traballadoras vémonos na zona cero da traxedia sen un plan de rescate. O 12 de febreiro, o Concello notifícalle á actual concesionaria, Serviplus, o cese do seu contrato. Entendemos que coa intención de dar un respiro persoal que deste xeito poderíamos, ca nosa carta de despedimento na man, acceder a unha prestación por desemprego. Pero Serviplus, que xa rexeitara a proposta desta parte social para a negociación dun ERTE por non poder ou por non querer asumir os custes, tampouco está disposta a asumir os custes que implica un despido extintivo. Así que agora mesmo estamos nun caixón desastre que non fai máis que darnos golpes ás traballadoras en cada momento e que non é senón a consecuencia dunha mala praxe municipal, fiarse da parte mercantil sen un compromiso formal. Estamos dados de alta na empresa Serviplus, que xa non ten contrato no servizo e, polo tanto, non recibirá ningún pago máis desta administración, o que nos aboca a dar por feito que ninguén nos pagará os días traballados no mes de febreiro entre o 12 e o 16, primeira xornada de folga indefinida convocada no servizo. Fomos notificadas de que a empresa nos dará de baixa por subrogación, no que, sen dúbida, é un despedimento encuberto, un despedimento colectivo, un despedimento nulo que teremos que demandar, porque a demanda é o noso castigo neste servizo, veña quen veña. Unha baixa na que non nos darán carta de despedimento para poder acceder a unha prestación por desemprego no tempo que dure este procedimento, que, polo que parece, irá para longo. Este Concello, a marchas forzadas e a base de insistencia do propio persoal do servizo, basicamente nós, pescudou o suficiente para decidir, por fin, abrir unha negociación con Serviplus na busca dun acordo de endose da débeda. En eso andamos, negociando unha cesión de débeda de Serviplus ao Concello que lle permita a esta realizar un pago directo das nóminas ao persoal, acordos, o sí, que aínda non vimos. A segunda empresa, Os Ventos, está á espera dunha garantía, dun compromiso por escrito no que se refire á asunción da débeda salarial por parte do Concello para dar o sí e entrar ou non no servizo. Estamos ante un máis que posible escenario de concurso deserto se Os Ventos non acepta, que nos deixa nun limbo a apertura dun novo proceso de licitación que durará meses, no que non imos poder traballar, nin ter acceso á prestación por desemprego e que pon en perigo o noso propio dereito de subrogación que dura máis dun ano.
E por se fora pouco, con todo isto ao lombo, aínda tivemos que soportar nas últimas semanas presións por parte desta Concellería para renunciar a unha demanda colectiva interposta contra a empresa para que se nos aplique o convenio que corresponde e que dis que pon en perigo a entrada da nova empresa. Non son suficientes as xornadas precarias, a doble escara salarial e social entre o persoal dun servizo, o abandono do persoal, as nóminas que se nos deben, o futuro incerto que se nos presenta á porta e aínda se nos pide que renunciemos aos nosos dereitos básicos, ao convenio que por lei se nos tería que estar aplicando a unha parte do persoal. De novo, a marxe de beneficio e a factura electoral contra os dereitos laborais. Estas formas non son de recibo en ningún goberno, menos do que se di dun goberno de esquerdas. Aquí deberíase estar do lado do persoal, removendo ceo e terra na busca de todos os mecanismos que estean na man de quen goberna para protexer un servizo esencial na cidade. E para isto, o punto de partida ten que ser, por forza, o coidado do persoal do mesmo. Non se protexe presionando para que renunciemos aos nosos dereitos, non se protexe permitindo que voluntariado e traballadores municipais cubran os nosos postos e funcións durante unha máis que necesaria folga deste persoal, como estamos vendo nos últimos días, nin se protexe construindo castelos no aire que caen polo seu propio peso. Protéxese cunha acción clara, contundente, arriscada. Protéxese facendo todo o posible para que cobremos as nosas nóminas, porque queremos o pago directo para cobrar xa. Protéxese poñendo en riba da mesa todas as opcións para que, no peor dos escenarios, o servizo co seu persoal adscrito siga funcionando. Referímonos, como non, a unha máis que necesaria xestión directa do servizo. Apelamos a todos os grupos municipais desta Cámara a responsabilidade política para nós e para un servizo que é esencial para a cidadanía, para estudar esta medida con premura e a fondo, e para considerala e votar como se debe, a favor, claro, para o mantemento do servizo. Necesitamos xestión directa para sobrevivir. Apelamos tamén a esta responsabilidade para que quen teña que asumir este desastre o asuma, o desleixo, a inoperancia, as presións. No mes de xullo, señor concelleiro, prometeunos que, se o concurso non estaba publicado e finalizado antes de que rematase o ano, vostede dimitiría. Sería unha decisión digna e necesaria. Por aquí, aínda seguimos esperando. Queremos solución xa, queremos cobrar. Contra o desmantelamento do servicio, xestión directa xa. Gracias. Grazas, Lucía. Ten a palabra agora a continuación Luís Martínez Sánchez en relación coa proposta de cambio de denominación do CEIP Apóstolo Santiago. Ten 5 minutos tamén, cando queira. Señora alcaldesa, señoras concelleiras e concelleiros, comparezo neste plenario como director presidente do Consello Escolar do CEIP Apóstolo Santiago. Non Santiago Apóstol, non Apóstol Santiago, como levamos lendo e escoitando repetidamente en todos os medios, en publicacións ao longo de toda a semana. Que está situado no barrio da Almacia. Teñen vostedes na mesa documentos que apoian a nosa proposta, e non vou ser irrespectuoso, e non lles vou ler o que xa teñen. Non quero ser tampouco redundante. Falarei sobre outros aspectos relacionados con este asunto, sobre o procedimento, sobre certas motivacións, equívocos ou confusións. En primeiro lugar, compre dicir que o cambio de denominación dun centro educativo é un procedimento perfecta e absolutamente regrado, e detallarei posteriormente as referencias legislativas. Pero é preciso sinalar que en ningún momento especifica a norma e o Regulamento Orgánico de Centros, no seu título oitavo, que haxa que explicitar motivos concretos para solicitar o cambio. A denominación dun centro ten, por tanto, unha certa componente de arbitrariedade. Igual que non se exixen tampouco a hora de dar por primeira vez nin para modificalo. O que si se exixe e se recomenda nos órganos colexiados é o consenso. En este caso, o consenso é bastante amplo. E queda reflectido en numerosos exemplos non só do noso centro, sino en doutros centros que mudan as súas denominacións de maneiras diferentes, entre nomes de persoa a outra persoa, entre nomes de persoas a topónimos, de topónimos a persoas, de adxectivos a persoas, que poñen ou quitan números, e aínda que persista unha grande resistencia, tamén
na constante muda de denominacións para galeguizar os nomes. O cambio de denominación que propoñemos non o facemos contra ninguén, nin contra a compostelanidade, nin contra o apóstolo. Fíxense como opera o principio de economía da linguaxe, cuxo nome, ademais, é un exemplo de flexibilidade histórica, de modificación e de evolucións lingüísticas. Con ou sen partícula, san. Temos Iagos, Diegos, Tiagos, Diogos, Xacobes, Xaimes, James, Jacques, hai multitude. Mais tamén é un exemplo da necesidade de aplicar procedementos lingüísticos de identificación, porque compre aclarar se se trata do maior ou do menor, de se é Alfeo ou Cebedeo, ou de se está asociado a algún dos alcumes que recibiu. Alcumes diversos ao longo da historia, coñecerán vostedes aquelo de Iesus vocabit Jacobum et Johannes Zebedei Boanerges quod est Filito Nitrui, que está citado no Códice Calixtino. Tampouco contra o camiño. Outra vez opera o principio de economía da linguaxe. A nosa proposta non modifica un ápice a percepción que temos de vivir nunha maravillosa cidade patrimonio da humanidade que representa con orgullo e de sentirnos tamén santiagueses e santiaguesas, picheleiros, picheleiras, composteláns, compostelás, incluso como no meu caso, non tendo nacido aquí, e sendo orgulloso pai dunha compostelá. Imaginen que non viven aquí. Isto é un xogo que, por favor, non pretende ofender a ninguén, e pretende respectar a todos os compañeiros e compañeiras e a todas as institucións. Chegan á cidade unha das 4.400 persoas que o ano pasado se escolarizou en escolarización extraordinaria nesta cidade e teñen que escoller en zona límite de escolarización entre San Jorge, la Inmaculada, Nuestra Señora de los Remedios, Compañía de María, La Salle, Fontiñas, Monte dos Postes, Enma, Vite, López Ferreiro e Apóstolo Santiago. Como diferencian vostedes se estamos a falar de centros concertados, públicos, relixiosos ou laicos a confesionais? Unha cousa que se observarán é que en algúns o emblema da Consellería da Xunta de Galicia do Goberno galego lúcese orgulloso na documentación, na imaxe corporativa, na portada dos centros. En outros está agochado no terceiro enlace, na terceira ligazón no fondo dunha páxina web. Como centro, temos o dereito de procurar presentarnos cunha denominación que, segundo o noso criterio, nos identifique claramente como centro educativo público, aconfesional, plural e que non cause ningún tipo de dúbida ou equívoco entre a cidadanía. Somos plenamente conscientes, ademais, de que a escola recibiu unha denominación, esa famosa orde ministerial que crea o centro, no que se lle deu un nome, no que non interviu o principio que opera desde o Regulamento Orgánico de Centros, segundo o cal a denominación debe ser aprobada polo Consello Escolar. E como nese momento non participou ningún Consello Escolar, creemos que temos o dereito de que podamos facelo. Igual que o fixeron outros moitísimos centros. E, ademais, e xa me pasei de tempo, faltaríame 10 minutos máis, o Consello Escolar é un órgano máximo da representación nos centros educativos. A AMPA está legislada desde 1987 como unha asociación preeminente con capacidade de nomear un representante no Consello Escolar e de facer propostas. E eu, como director presidente, teño a obriga, segundo a Lei de Procedimentos Administrativo Común, a Lei dos órganos colexiados, de tramitar e dar cumprimento a todos aqueles acordos que se tramitan no seo do Consello Escolar que por unanimidade aprobou esta proposta. E aquí estou, representando a unha comunidade e facendo o que procedimentalmente debo facer. Xa non me queda tempo para absolutamente nada máis. Poden vostedes buscar a cantidade de centros que mudaron os seus nomes. O Cei Plurilingües Castros, que se chamaba Vinxe do Carme, Soutelo de Montes a Avelino Cachafeiro, Eulogio Gómez Franqueira a Lánsbrique, Nosa Señora dos Remedios ás Veigas, Vila de Cee a Igrexa para Ceis de Brens, Miguel Ángel González o Carril, Sanjurjo de Carricarte a Torre de Hércules, Calvo Sotelo a Rosalía Mera, Príncipe Felipe a Daría González, Príncipe Felipe a Cee de Pontevedra, multitude. E último punto, e xa remato, non podemos consentir que o ruído mediático ou as declaracións, as redes sociais, se permitan dicir que este centro educativo deixa de lado o importante para facer unha proposta. Porque o importante tramitámolo todos os días. Temos un terzo do alumnado con necesidades educativas especiais.
En virtude de acordos de outros consellos escolares ou de outras AMPAs, perdemos incluso recursos polos que protestamos. O ano pasado redactei 4 protestas a respecto deste asunto, 4 documentos que chegaron á Xunta de Persoal. Temos un comedor que é o primeiro que ten o illamento acústico. Está no noso proxecto de dirección. Moito antes, nin sequera, de que 2 meses antes de que me nomearan director, tempo antes incluso de que entrase a Corporación Municipal actual a traballar ali. E a cada membro que visita, todos os partidos políticos aquí representados visitaron o centro e foron recibidos, foron informados de toda a situación. O Concello recibe demandas constantes. Temos un tellado que está caendo e require de intervención urxente. Disculpe, señora alcaldesa, require de intervención urxente sobre o que xa se escribiron. Hai 3 ou 4 comunicacións desde que son director á Secretaría Xeral Técnica e á Unidade Técnica da Dirección Territorial e, ademais, temos o noso centro prácticamente cheo. Ofertamos 6 prazas en total para o proceso de admisión e temos unha comunidade educativa que está contenta de estar ali. Somos unha institución seria que fai uso das súas atribucións e do que din as normas que as regulan. E temos a legitimidade plena para solicitar este cambio. Naturalmente, saia adiante ou non, está nas mans de vostedes. Aceptaremos encantados o ditame da democracia. Grazas. Pasamos á terceira intervención, que é a de Xosé Neiro Ramos, en representación da Asociación Veciñal Cotodanai de San Martiño de Arins. Tamén ten 5 minutos cando queira. Veño acompañado de Javier Loira, que é veciño e afectado directo pola torre que se está a construir na proximidade das aldeas da aldea de Torreblanca. Nós somos unha asociación que representamos a 236 das familias da parroquia de Arins e que pretendemos, e ímolo conseguir, representalas a todas como familias asociadas. Tratamos tamén, honestamente, de canalizar a representación colectiva e as ansias e aspiracións das veciñas e veciños de Arins. Nesa vía tratamos tamén de facilitar a colaboración con todas as institucións para que eso sexa unha realidade. Reivindicamos a valía das asociacións de veciños sempre como un elemento canalizador da acción incluso de goberno, tanto municipal como autonómico. Facilitamos e somos colaboradores e tratamos de facilo, insisto, con moita honestidade, que é o que os nosos veciños tamén merecen. O que nos trae aquí pois é a sorpresa que levamos cando a finais, nos últimos días de xaneiro, unha empresa rapidísimamente, pola conta que lle ten, trata de levantar unha antena de telefonía móvil. As accións inmediatas foron tanto de particulares como tamén da asociación, cando se nos puxeron os veciños en contacto, alarmados en contacto con nós, é de procurar ou intentar unha paralización das obras con denuncias urbanísticas e tamén ao mesmo tempo coñecer polo miúdo que é o que estaba pasando e ter acceso ao expediente. Ese expediente foi nos facilitado, creo que nun tempo que consideramos razonable, a pesar do erro inicial que nos deron un expediente da antena que está ahora mismo xa desde hai moitos anos na Cacharela, pero enseguida se corrixiu. Os funcionarios do Departamento de Urbanismo sempre solícitos e colaboradores. Aí encontrámonos con que, ao noso entender, a técnica que levou o expediente o fixo con unha boa defensa dos preceptos que contén o PEXón, a pesares de que a empresa inicia a tramitación ao amparo xa dunha lei, a Lei de Telecomunicacións do Estado e tamén a Lei do Solo de Galicia, que lles dá, como quen di, carta blanca para facer o que lles dé a gana, arrasando con toda a normativa municipal. Pois, a pesares deso, creo que dunha maneira moi razoable e tamén tratando de facer valer aínda digamos, os principios que rexen o PEXón en canto ás ordenanzas de protección do solo de especial protección agrícola, fai. E incluso lles facilita a empresa uns emprazamentos alternativos ao norte e máis separados das vivendas que lle dan mellor cobertura ao que eles pretenden, que é mellorar a cobertura tanto da Cidade da Cultura como tamén
da zona de Arins próxima a ese lugar, a aldea de Torrelanca, onde eles din que a cobertura da telefonía móvil non é a axeitada. As alegacións que presenta a empresa non contestan a proposta da técnica municipal, senón que contestan como se a arquitecta lle propuxera emprazamentos ao sur, que era o que eles lle interesaba para argumentar. Co cal, boa parte das alegacións que eles presentan non teñen valor. O emprazamento que o Concello lles propón está, para que se sitúen, en liña da Cidade de Cultura co acceso á AP9 e ali no alto do monte, no linde entre as parroquias de Arins e de Sar. Incluso, lles avanzo, habría que comprobarlo en catastro, que ali hai unha parcela de 1.100 metros cadrados que é un excedente da concentración parcelaria de Arins. Ao facer o novo viario retilíneo, quedou ali un pequeno recodo que, claro, non era de interés para ninguén, e os enxeñeiros da concentración deixaron ali como un terreo comunal baldío. Podría ser un emprazamento alternativo, que ademais, entendo eu que incluso non terían que pagar ningún canon por ocupalo, non? Aí terían unha vantaxe. Co cal, as alegacións, o que queda claro é que é unha cuestión de diñeiro. O único que eles buscan é aforrar custos. E claro, entre situalo onde ora o puxeron, o aprazamento que lles propón o Concello, a diferencia é unha línea de baixa tensión. Entón, é un caso que nos ofende, ademais, porque os veciños, se queremos facer unha casa, temos que pagar ese tendido eléctrico. E despois chegan como ao cuco estas empresas, xa ti pagaches, e xa tes contador incluso na finca, e eu chego a un acordo contigo, e xa teño, xa monto antena. Aforme, pois, X miles de euros. Chegan incluso, o que, a ver, remítanme a expresión, a desfachatez de vincular o sobrecoste que lle supoñería eses emprazamentos alternativos ao posible incremento das tarifas para as persoas vulnerables ou de baixos recursos. O sea, como dicindo, se me brigades ali, pois as empresas de telefonía van ter que subir as tarifas. Detrás hai multinacionais con centos ou miles de millóns de euros de beneficios ao ano. Eu, se quero facer unha casa, asumo que teño que pagar a Natur e a Fenosa, para entendernos, o entendido eléctrico. Eles non poden. Tampouco hai alusións aos danos de contaminación. O sea, eles din a integración ambiental, pintámola de verde. Hasta non é a cor axeitada, porque a vista da torre proxetada sobre o ceo, o verde creo que non a disimula. E o emprazamento que propón urbanismo, pois aí son espazos arbolados, hai fincas de piñeiros, hai fincas de eucaliptos, a mesma verticalidade das árbores facilita a integración paisaxística, a parte que a ocultan en boa parte. Non se fala para nada da contaminación electromagnética. Claro, dice, xa escoitamos por aí, non hai estudos concluíntes, evidentemente. Non pode haber os concluíntes porque tampouco é unha tecnoloxía que leva despegada tantos anos. E detrás, ademais, ao final, a experiencia demostra que os intereses empresariais presionan a contra. Cantos anos se tardou en demostrar os efectos perniciosos do tabaco ou os do amianto, aquel da uralita. Un anécdota, se me permite. Cando eu padecín de tuberculose sendo moi cativiño, na consulta do Dr. Sendón, na carreira do Conde, que era o especialista, permitíase fumar. Simplemente se recriminaba aos fumadores dicindo, salgan aí ao balcón, que hai un niño. Entonces, o problema é que había un neno de 5 anos. Non era fumar. O sea, para ter unha idea. Entonces, non queremos vernos expostos e que dentro de 20 anos diga, pois sí, causa isto, ou facilita o desenvolvemento de certas enfermidades a posteriori. Creo que hai sitio. Na cidade é certo que hai máis restriccións, pero no medio rural hai sitio. Bueno, sí, no proceso o que queremos é agradecer, finalmente, acabo con isto, o interés que a Corporación Municipal mostrou, primeiro agradecerlle á Concelleira de Medio Rural, que inmediatamente ao saber da noticia se puxo en contacto con nós, tamén os representantes de todas as asociacións políticas ven directamente comigo ou con Javier Loira, que tanto ten, que era veciño, e
do concelleiro de Urbanismo, que tamén me chamou e se puxe a disposición, facilitándome que o día seguinte ven por aquí, falamos, doume todo o tempo do mundo, que creo que abusei bastante, igual que estou abusando agora un pouquiño. Despois tamén a señora alcaldesa tamén nos recibiu xa cunha fíxonos un oco en canto foi posible, tuvemos unha conversación larga, comemos tarde, creo, todos e todas, tamén acompañado polo concelleiro de Urbanismo. Entonces estamos satisfeitos a toda agora. Sabemos que agora van a debatir unhas mocións que presentan os distintos grupos e o que esperamos é levarlle este domingo que temos a Asamblea Anual da Asociación de Veciños a boa nova de que a Corporación en pleno vai apoiar o que vostedes aquí acorden, vai apoiar de maneira unánime poder levar ca cabeza alta e transmitir o bo que vostedes poidan facer en defensa da nosa causa. Sabemos que seguramente xa o falaron, xa en conversacións informais, non haberá moitas dificultades. Tamén xa aquí polos corredores a señora alcaldesa nos avanzou algo das xestións que están a desenvolver ca empresa e, bueno, confiamos, aínda que sexa difícil, en poder mover a antena para o lugar que creo que moi acertadamente a arquitecta que levou o expediente propón. Moitísimas gracias. Grazas. As tres cuestións a que se refiren as intervencións, digo, por si queren, poden estar aquí ou poden continuarlas vendo por streaming. A primeira delas non será tratada a do cambio de denominación do Colexio Apóstolo Santiago antes das 11:30. O tema sobre infraestructuras e telecomunicacións da Antena de Arins que se acaba de falar non antes da 1:00 e tamén o tema dos centros socioculturais non antes da 1:30. Digo, para que o saiban, poden quedar aquí se queren, os plenos son públicos, ou poden seguilos por streaming como queiran, todo se retransmite públicamente. Pasamos daquela ao que é a orde do día. En primeiro punto temos a aprobación das actas de sesións anteriores. Se non hai ningunha cuestión, dámolas por aprobadas. Como segunda cuestión temos a declaración institucional con motivo do 8 de marzo, Día Internacional das Mulleres. Tamén foi asinada xa polos distintos grupos e persoas que forman parte da corporación. Se lles parece, dámola por aprobada. O terceiro punto é a declaración institucional sobre o Día Mundial das Enfermidades Raras. Tamén foi asinado polo conxunto de persoas e representantes de grupos que forman parte da corporación. Dámola por aprobada e pasaríamos ao cuarto punto, que é o de outorgamento dos premios Mulleres de Compostela do ano 2026, que é un punto que ven referendado xa pola Comisión tamén de Honras e Condecoracións e sobre o que a Xunta de Portavoces comunicou que se vai a someter a súa consideración sen debate previo, simplemente a votación. Daquela pasamos a votación cando queira, señor secretario. Outorgamento dos premios Mulleres de Compostela do ano 2026. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Ben, e pasamos ao punto quinto de xestión orzamentaria, que é unha aprobación do expediente de suplemento de crédito 2026, suple 01, para a sustitución da cuberta da Escola Infantil de Tras Parlamento, previa ratificación da súa inclusión na orde do día da sesión. Se non hai problema, facemos esa ratificación na orde do día da sesión, se ninguén ten nada en contra, e tal e como acordou tamén a Xunta de Portavoces, este punto someteríase xa directamente a votación sen debate previo, así que cando queira, señor secretario. Aprobación do expediente de suplemento de crédito 2026, suple 01, para a sustitución da cuberta da Escola Infantil de Tras Parlamento, previa ratificación da súa inclusión na orde do día da sesión. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Pasamos daquela ao punto sexto, neste caso xa de planeamento, a proposta de suspensión cautelar para a reforma da vixente normativa do Plan Xeral de Ordenación Municipal relativa aos usos de hospedaxe Grupo 1. Ten a palabra o señor Lestegás, cando queira. Grazas, alcaldesa, bon día. Bon día a todos e todas, bon día tamén ás persoas que nos poidan seguir por streaming. Quero mandar un saúdo ás persoas que falaron antes, Lucía Granja, Luís Martínez e Xosé Neiro,
A normativa do PEXOM, aprobada hai 3 anos, en febreiro de 2023, permite o uso do hospedaxe en edificio exclusivo na maior parte das súas ordenanzas residenciais, e hai un mes unha asociación veciñal trasladoume a súa preocupación pola transformación dun edificio residencial enteiro en apartamentos turísticos, unha transformación que se produce sen expulsión, porque o edificio estaba deshabitado, pero que reduce o espazo disponible para vivir no barrio. O decreto 12/2017 da Xunta de Galicia, do que temos falado varias veces neste pleno, distingue 3 categorías. Vivendas de uso turístico, as VUT, que son aloxamentos turísticos integrados en edificios residenciais, por exemplo, o primeiro dereita dun edificio residencial do Ensanche. Vivendas turísticas, VT, que son aloxamentos turísticos en vivendas unifamiliares, e os apartamentos turísticos AT, que son bloques de pisos ou, como os define este decreto, outras edificacións dedicadas na súa totalidade ao aloxamento turístico. Esta normativa sectorial favorece a substitución do modelo clásico do hotel, coa súa recepción, cafetería, restaurante, gimnasio, salas de reunións, etc., por un novo modelo, o edificio íntegramente dedicado ou alugueiro turístico por apartamentos, que se adapta mellor ao perfil de certos usuarios, que reduce a necesidade de contratar persoal e de prestar servizos, e que necesita, ademais, en moitos casos, investimentos moito menores para a súa implantación. E a normativa urbanística aprobada en febreiro de 2023 non impide a posible proliferación deste modelo na nosa cidade. A súa implantación non é habitual, nin é doada en edificios de vivenda colectiva con división horizontal, porque habería que adquirir varias propiedades, maus de varias persoas, pero sí pode serlo cando non existe división horizontal ou cando, aínda existindo, o edificio pertence a unha única persoa ou a varias en condominio. A transformación de edificios residenciais enteiros en apartamentos turísticos non é posible no ámbito das ordenanzas residenciais do Plan Especial da Cidade Histórica, que non permite novos usos de hospedaxe, pero sí é posible noutros ámbitos e pode ter unha incidencia significativa no dereito á vivenda e tamén no tecido comercial que debemos igualmente protexer. A normativa en vigor, a que se aprobou en febreiro do 23, exixe que o uso de hospedaxe do grupo 1, que é o que se desenvolve en establecimentos especificamente dedicados a esa actividade, non en vivendas, que é o grupo 2, se implante en edificio exclusivo. E só permite usos auxiliares ou complementarios asociados ao principal dentro do mesmo establecimento. Isto pode favorecer a desaparición de comercios existentes na planta baixa de edificios que se pretendan adicar ao uso de hospedaxe. Por iso traemos a este pleno a adopción dun acordo de suspensión cautelar de licenzas para implantar novos usos de hospedaxe en edificio exclusivo en inmobles de uso residencial en certas zonas da cidade e durante o prazo máximo dun ano mentre se perfecciona a normativa urbanística para evitar a transformación de edificios residenciais en apartamentos turísticos. O obxectivo non é prohibir o uso de hospedaxe en edificio exclusivo no PEXOM, como se prohibiu hai anos no Plan Especial da Cidade Histórica, sino analizar como se debe implantar ese uso para non desprazar o residencial, nin tampouco o comercial. A propia normativa do PEXOM prevé a posibilidade e a necesidade de activar mecanismos de control cando existan solicitudes de cambio de uso de edificios completos que poñan en risco o tecido residencial, e iso é exactamente o que propoñemos hoxe. O ámbito territorial da suspensión abrangue os edificios existentes de uso residencial nos ámbitos que se relacionan na proposta de acordo que foi avaliada na Comisión Informativa a semana pasada e que están representadas neste plano. A Ordenanza 1 do Ensanche, a Ordenanza 2 de Cuarteirón, Ordenanza 3 de Edificación en Liña, Ordenanza 4 de Edificación Aberta, 7 Cuarteirón, variante Zona Sur, 9A, Actuacións Unitarias Consolidadas de Vivenda Colectiva, a Ordenanza OE 1R Vista Alegre e tamén os ámbitos regulados pola modificación puntual para a creación da OE7 e polos estudos de detalle das antigas ordenanzas OE1 e OE3. E, ademais, inclúe unhos ámbitos concretos do Plan Especial da Cidade Histórica, que son os quinteiros 5305 e 5701 e o ámbito U18. Consideramos oportuno ir máis alá coa regulación do uso turístico do parque residencial, revisando os requisitos de implantación do uso de hospedaxe en edificio exclusivo, con especial atención aos edificios residenciais cun obxectivo principal que guía moitas outras actuacións deste goberno, que é protexer o tecido residencial e o tecido comercial. Grazas.
Grazas, señora Rosón, cando queira. Moi bo día, saudar a todas as persoas que interviñeron ao comezo do pleno, particularmente entenderán polo dramático da súa situación as traballadoras dos centros socioculturais. Vanme permitir unha pequena referencia ao que acabamos de aprobar, porque me permite facer unha comparativa entre procederes, unha comparativa entre o que fixo o goberno local co expediente anterior e o que fixo con este. Nos acabamos de votar a favor dun suplemento de crédito para a sustitución da cuberta da Escola Infantil de Transparlamento, un investimento fundamental que ademais formaba parte do acordo de orzamentos do ano pasado, pero que ademais diso foi informado en tempo real pola concelleira responsable, a señora Louzao. Toda a documentación ao noso dispor e, por si houbera dúbidas, púxose a disposición para calquera cuestión que fora necesaria. Unha demostración de que, cando queren, poden facer as cousas ben. E non me cabe prendas dicilo, igual que tamén fago a crítica cando corresponde. E agora vai. Agora temos un expediente que sorprendeu pola súa espontaneidade, do que non se nos informou en ningún momento, sobre o que non houbo ningunha mensaxe ni ningunha chamada de ningún tipo para resolver dúbidas ou asegurar o noso voto a favor. In extremis, este martes pasado pola tardiña, recibí un WhatsApp do concelleiro para saber se tiñamos algunha dúbida. Non se preocupen, porque quen me coñece sabe o ben, a min preocúpame en moito a protección do uso residencial frente a outros usos lucrativos como é o hoteleiro. Polo tanto, sí, o noso voto, comezo por aí, vai a ser a favor, pero que diferencia dun proceder e outro? Señor Lestegas, as cousas non se fan así, as políticas de vivenda non se fan por ocurrencia dun día, nin polas bravas, sen dialogar, nin consultar coa oposición. Menos aínda con quen, sabe o ben, vai ser sempre aliada nas políticas de protección dos usos residenciais e do bo planeamento. Todo o mundo sabe que eu sempre vou apoiar no meu traballo político calquera medida que serva para protexer as vivendas como residenciais e dereitos fundamentais e non como negocio. De feito, nos somos non adscritas en boa parte por facelo. Nos compartimos que existe unha oferta hoteleira suficientemente dimensionada para facerse cargo do turismo que recibe o noso concello. Está claro que a prioridade debe ser a de protexer os usos residenciais, protexer os edificios para que a xente poida vivir neles, veciñas e veciños de Santiago. Polo tanto, coincidimos na filosofía de priorizar os usos residenciais os turísticos, que foi o que fixemos no anterior mandato desde o Departamento de Urbanismo o regular, entre outras cousas, as vivendas de uso turístico. Pero dígolle tres cousas. Non podemos partir da base de que a proliferación deste tipo de negocios sexa a única causa. Temos que atallar outras problemáticas das que falamos aquí neste pleno en numerosas ocasións, como da vivenda baleira, por iso urxe facer ese censo de vivenda baleira para recuperarlas ao mercado, ou esa tramitación accidentada da declaración de zona de mercado residencial tensionado que está dando resultados noutros municipios. Segundo, a suspensión ten que significar un compromiso de traballo moi intenso para que teñamos ese planeamento que queremos e que dentro dun ano teñamos unha modificación aprobada. Canto menos, a provisional para evitar que decaia a suspensión de concesión de licencias. E terceiro, este proceso debe ser dialogado co sector que coñece o mercado inmobiliario, coa representación dos consumidores e co propio sector hoteleiro e tamén coa corporación. Porque, claro, a pregunta é: que é o que motiva realmente esta regulación? Cal foi o motivo real que levou o señor Lestegas a dictar unha providencia o día 10 de febreiro deste ano 2026? Porque agora, porque non hai datos da evolución do número de licencias solicitadas para este tipo de negocios que se quere regular? Miren, hai un antecedente moi recente. O 19 de decembro do ano 19, do ano 2019, eu mesma trouxen a este pleno unha suspensión de autorización de novos usos de aloxamento temporal para regular as vivendas de uso turístico. Sabe que había nese expediente e que non hai neste? Datos,
Había datos. Daquela facíamos unha diagnose clara, menos de 100 pisos habitables disponibles para alugar a residentes e a universitarios, e 400 vivendas para alugueiro turístico, e en base a eses datos e outros, entendíase que había que actuar preventivamente para evitar o incremento dunha realidade daquela prematura, xa non tan prematura, pero que se viu como noutras cidades que tardaron máis en regulala, alterou completamente descontando, por o si prefiren que mercado yo indique. da vivenda. Pero, que temos na súa providencia? Pois retórica, moita retórica, coa que eu podo estar de acordo, pero non deixa de ser retórica. Dicir que novos hotéis poderían chegar a detraer un elevado número de vivendas do parque residencial, como se di, sen datos do que ten significado, é soster esa medida no aire. E cando eu leo iso, resoan pois na miña cabeza unhas palabras da señora San Martín, sempre escéptica e nunca valente coas políticas de vivenda, que naquel decembro do ano 19 decía que o normal naquela altura e ao pouco de estar eu no goberno para presionar a concelleira de urbanismo é que tivera os informes feitos con aquela suspensión. Vostede, 3 anos despois, non trae ningún estudio, non temos datos. Cantas licencias para hotéis deste tipo se teñen solicitado e tramitado nos últimos 5 anos? Trátase dunha problemática en auxe ou está estancada? Os datos de ocupación turística dos hotéis indican que é rendable a aparición de novos hotéis ou non? Porque eu teño dúas dúbidas, señor Lestegás, que agardo que máis resolva. A primeira, esta é unha problemática realmente en auxe que supón unha ameaza para os usos residenciais? E a segunda, por que o 10 de febreiro comezou esta regulación? Nada máis e moitas gracias. Grazas. Ten a palabra o señor Guinarte cando queira. Bos días, alcaldesa, compañeiros e compañeiras. Quero saudar tamén, antes de comenzar a intervención, a Lucía, a Luís e a Xosé, que nos presentaron, en fin, problemáticas distintas, pero todas importantes e que van ser obxecto de debate neste pleno. Bueno, esta cuestión que agora se nos somete a debate, se nos someterá a votación, a nos plantéxanos máis dúbidas que certezas e máis preguntas que respostas nos dá. En primeiro lugar, claro, preguntámonos que datos cuantitativos e que elementos cualitativos ten o Concello e o Concelleiro de Urbanismo que acreditan que a transformación de vivendas en edificios residenciais na súa integridade en establecementos de hospedaxe está reducindo, xa non digo significativamente, sino simplemente está reducindo nalgúna medida o parque de vivenda. Na comisión previa a este pleno, en fin, se nos dixo que agora mesmo había 3 solicitudes ao respecto, unha na Costa do Veedor, outra na Rúa do Mesanto e outra no Hórreo, se non lembro mal, non parece un volume significativo. Claro, no documento que se nos presenta, dice, por exemplo, que non é posible anticipar como afectará a reforma, nin é posible delimitar áreas concretas. Claro, sendo así, como se justifica unha suspensión de alcance tan xeral? En fin, non sabemos se se valorou o impacto da suspensión pois, en fin, sobre as inversións, por exemplo, en proxectos de rehabilitación de edificios que non estean en uso, porque tamén eses edificios se ven afectados por esta suspensión. Tampouco sabemos, porque non se nos di, si se analizaron experiencias similares en outras cidades parecidas a nosa, en outras cidades patrimoniales, turísticas, onde medidas similares pois demostraron a súa eficacia ou tuveron
un determinado impacto, non? En algúns sectores da cidade, claro, hai a percepción do risco de que esta suspensión se convirta nunha moratoria de facto, non? Claro, en resumo, claro, habería que preguntarse cal é o problema que pretende resolver o goberno municipal. Claro, porque, en fin, como non hai unha diagnose previa, pois tampouco hai unha definición precisa de cal é o problema que se afronta, non? Realmente isto vai a ter un impacto real, non mediático, sino un impacto real na oferta de vivenda. E, dende logo, eu preguntaríame se este é o maior problema ou a maior causa relevante que ten hoxe Santiago en relación á falta de vivenda e ao prezo da vivenda, sobre todo en aluguer, non? Ainda non temos aprobada a declaración de zona residencial tensionada, non temos que saibamos, en fin, en marcha os trámites para a creación dunha sociedade municipal para a promoción e a rehabilitación de vivenda, un compromiso dende o primeiro día deste goberno municipal que reclamamos tamén neste pleno municipal. Claro, se un vai aos medios de comunicación en datas moi recentes, pois, por exemplo, o 22 deste mesmo mes, ausencia de solo e bloqueo burocrático paralizan a construción de vivenda en Santiago. Os arquitectos confirman o frenazo da construción en Santiago, día 23, caída case dun 70% no 25 respecto ao 24. Bueno, é certo que a nos preocúpanos que vivenda ou edificios que ten un uso residencial ou que están destinados a un uso residencial poidan pasar a un uso hoteleiro na medida en que, efectivamente, eso pode derivar nunha reducción efectiva do parque de vivendas. E hai un aspecto, sen dúbida, positivo, que é a posibilidade de manter os baixos comerciales como actividade... Sí, por favor. Que manter os baixos comerciales como actividade independente no inmoble que poidese pasar a convertirse en aloxamento turístico na súa integridade. Sen dúbida, iso é positivo, vai a favor do mantemento do comercio local, pero tampouco eso vai resolver os problemas do comercio local, que como sabemos todos, pois son outros. Claro, entonces, bueno, nós temos tamén dúbidas se realmente paga a pena utilizar os escasos recursos persoais que ten os servizos de urbanismo do Concello, se paga a pena dedicalos a esta tarefa e non a outras que poidan ser máis eficaces. Temos en facer o censo de pisos baleiros, en fin, e os trámites para a concesión de licencias, pois, en fin, todos sabemos que non son especialmente áxiles, non? Bueno, con todo, volvendo ao que antes decía, nos imos apoiar esta suspensión inicialmente, pero estaremos moi vixiantes de a proposta que se traia finalmente como consecuencia do estudo o que dé lugar esta suspensión para, nese momento, determinar cal sexa a nosa posición ao respecto. Porque agora isto sonanos máis a un maquillaxe político que a unha iniciativa destinada a resolver un problema real. Grazas polo Partido Popular, señor Constenla, cando queira. Le estoy dando, pero no sé, ya está. Muchísimas gracias, alcaldesa. Bueno, pues debatimos hoy, como se viene diciendo, la suspensión de los porcientos de obtención de títulos habilitantes de hospedaje, de usos de hospedaje en el Grupo 1, traducido a Román Paladino, una prohibición más que se suma a un catálogo cada vez más amplio de limitaciones con las cuales el Gobierno municipal pretende dirigir la ciudad de una manera más o menos espontánea. Porque si algo define su política urbanística en los últimos años es la constante escalada normativa, siempre una nueva restricción,
Siempre un nuevo sector señalado. Primero los hoteles, después los pisos turísticos, más tarde determinados usos comerciales. Y muchos pensaban que aquello no iba con ellos, pero cuando se gobierna únicamente prohibiendo, como digo, al final la ciudad entera termina afectada. Nadie discute que la función residencial de la ciudad debe protegerse, nadie lo discute. Lo que discutimos es el método, porque proteger no puede convertirse en paralizar. La prohibición por sí sola no crea vivienda, no rehabilita edificios, no abarata alquileres, no incrementa el parque público, no agiliza licencias, no moviliza suelo, porque prohibir no equivale a planificar. Y frente a esto conviene hablar claro de la política real de vivienda del BNG, que ha sido sencillamente un completo fracaso. Lo decían el señor Guinarte, citando a diversos medios de comunicación, que yo obvio repetir. Han protagonizado el ridículo más absoluto con una solicitud fallida de forma tensionada mal tramitada. Han esperado 3 años para ceder parcelas municipales destinadas a vivienda pública, manteniendo suelo disponible sin desarrollarlo mientras hablaban de emergencia habitacional. Han intentado presentar como gran solución al alquiler público social la propuesta de compra de un edificio por casi medio millón de euros de 5 habitaciones en el Arco de Mazarelos. Han impulsado la subasta de inmuebles incluidos en el registro de solares y edificaciones ruinosas, que ha terminado en el más completo fracaso. 1 vendido y 3 en el juzgado, con un infausto futuro para este concello. Y lo más revelador, han sido mucho más rápidos prohibiendo que un pequeño grupo de propietarios puedan destinar su vivienda a alquiler vacacional que poniendo límites a la adquisición de edificios completos por parte de fondos de inversión. Esta es su política de vivienda, prohibir al pequeño pero no construir para la mayoría. Mucha ideología, poca gestión, mucho titular y creo que poca vivienda nueva promovida desde el concello. Y digo poca por ser generoso con usted. El Gobierno argumenta que esta suspensión busca frenar la sustitución del uso residencial, pero la pregunta, a mi juicio, es más que evidente. ¿Qué medidas activas están acompañando esta suspensión? Porque si no hay políticas complementarias, lo único que estamos haciendo es congelar una parte de la actividad sin garantizar que esa vivienda pase efectivamente al mercado residencial. Desde el Partido Popular llevamos tiempo defendiendo que el problema de la vivienda se puede abordar solo con una estrategia integral. Por ello, hemos propuesto movilizar efectivamente el suelo para vivienda protegida, incentivos fiscales municipales para quienes rehabiliten inmuebles destinados a residencia habitual, bonificaciones vinculadas al alquiler estable de larga duración, agilización real de licencias urbanísticas, reduciendo plazos y simplificando trámites, o colaborar con la Xunta y el Estado para ampliar el parque público de vivienda en Santiago, o formulando, algo que a ustedes les gusta poco, pues fórmulas de colaboración público-privada que permitan aumentar la oferta sin expulsar la actividad económica. La incertidumbre permanente que crea su gobierno no atrae inversión, la ahuyenta, y sin inversión no hay rehabilitación. Sin rehabilitación no hay vivienda en el casco histórico y sin vivienda la función residencial que dicen proteger se debilita. Santiago necesita equilibrio, necesita compatibilizar su condición residencial, universitaria, patrimonial y turística. Necesita planificación a largo plazo con objetivos medibles, señor Lestegas, calendarios y presupuestos. Gobernar, como le digo, no es reaccionar a una prohibición adicional ante cada tensión urbana. Gobernar es anticipar, ordenar y facilitar. No negamos la preocupación por la vivienda, negamos que sus iniciativas o la falta de las mismas sean la solución. Santiago merece una política ambiciosa, estructural y eficaz, más gestión, más suelo, más vivienda y más resultados. Decía la señora Rosón que pues a ella usted le puso, lo decía usted, le puso un WhatsApp a este grupo, ni siquiera un WhatsApp. O sea que evidentemente no ha tenido ni la delicadeza de querer citarnos para poder hablar de esta modificación. Echamos en falta, lo decía el señor Guinarte, y yo me sumo a ese requerimiento de información que supongo que usted gustosamente trasladará después. Yo echo de menos que exista una documentación que nos hable de un escenario real de amenaza para la función residencial de este tipo de fórmulas de alojamiento. Yo echo de menos que esos datos se pongan en paralelo con otros que sí son públicos, los de mala ocupación turística de la ciudad. Estos días se hacía público el dato que 90 establecimientos turísticos de la ciudad están cerrados. Están cerrados varios meses al año. Si quiere me descuenta, por favor, y yo continúo. Están cerrados los primeros meses del año. No parece que efectivamente nadie esté peleándose por invertir en nuevos hoteles en Santiago cuando varios meses al año están cerrados. Mire, señor Lestegas, echamos de menos pues la negociación previa, o al menos escuchar a los vecinos, a los sectores afectados, al sector hotelero, y echamos de menos algo que a mi juicio es relevantemente importante, es que no se puede gobernar a golpe de ocurrencia, no se puede gobernar a golpe de tensión.
sucede un problema para un colectivo muy concreto de vecinos y usted, bueno, pues se saca una reforma, como digo, no trabajada y absolutamente pactada. Pero de momento esto es suficiente. Muchas gracias. Grazas. Tempo para a réplica para o señor Lestegas, cando queira. Ben, eu agradezolle aos non adscritos e ao PSOE, por suposto, o apoio. Lamento de verdade que a señora Rosón considere que o procedimento non foi adecuado, tereno en conta no futuro. Isto someteuse a avaliación por parte da Comisión Informativa, onde están representados, ademais creo que asisten os 4, creo que asistiron 3 o outro día, non lembro. Nesa Comisión Informativa explicouse a motivación, explicouse o contido, deronse tamén datos, os datos que temos son que en 2025 se deron 3 licenzas para cambios de uso residencial a apartamentos turísticos, un no lugar de Portera de Villestro para 5 apartamentos turísticos, outro na Costa do Vedor 23, un edificio de baixo máis 1 para 3 apartamentos turísticos, outro na Rúa de García Blanco 10, un edificio de baixo máis 2 para 4 apartamentos turísticos. En o que vai de 2026, deronse dúas, unha na Rúa do Home Santo 5-7, un edificio de baixo máis 2 e baixo cuberta con edificacións auxiliares para 9 apartamentos turísticos, que foi o que motivou esta preocupación por parte dunha asociación veciñal, dunha zona onde xa se transformaron outros edificios acollándose a esta figura do uso de hospedaxe en edificio exclusivo, e outra no lugar de San Paio de Vilamaior para pensión con 13 cuartos. Estes datos creo que son os que demos na comisión informativa do outro día. Despois eu chameina, como noutras ocasións, non pudemos falar por teléfono, entón escribinlle ese WhatsApp, onde lle preguntaba se tiña algunha dúbida ou quería comentar, consultar calquera cousa, díxome que ningunha dúbida. Mandei un plano, este plano co ámbito de delimitación, por tanto, podía meter devolvido a chamada tamén, como fixo noutras ocasións. En todo caso, tereno en conta, se ten que ser presencial, para a próxima recuperamos a presencialidade, non hai ningún inconveniente, só faltaría. Esta é unha suspensión para estudo, non é a modificación da normativa, por tanto, é unha suspensión para estudo, como se di, non ten a mesma cantidad de datos e de información que ten unha modificación, que ten a reforma de usos. Ten, ademais, un alcance moi limitado no tipo de edificación, porque eso se aplica a edificios de uso residencial, non se aplica, por exemplo, a edificios de uso terciario, non se aplica a usos que non señan residenciais, e ten, ademais, tamén afecta un ámbito moi específico, insisto, está aquí neste plano, o que tiveron acceso, que son as ordenanzas de edificación colectiva. Excluímos as ordenanzas de edificación unifamiliar. De feito, pola información que eu teño, hai só unha licenza afectada por esta suspensión, no caso de que se aprobe hoxe. Evidentemente, hai moitas medidas que se poden adoptar. Todas as medidas son complementarias, non hai que utilizar unha única ferramenta. Esta é unha delas. Precisamente dos baixos comerciais que comentaba Sindo de Guinarte é unha das cuestións... Sinto, pero rematou o seu tempo. Bueno, pois nada. Constela de que nos anticipemos, estamos anticipándonos justamente. Pasamos agora a señora Rosón, ten 1 minuto e 20 segundos, así que ao chegar a 40 segundos ten que parar. A ver si podo decir todo o que quero decir. En primeiro lugar, ese plano que me pasou vostede por WhatsApp, o tiña que ter entregado á Comisión Informativa o día da Comisión Informativa, non a Mercedes Rosón. Eso, Segundo, as portas da área de urbanismo durante o pasado mandato estiveron abertas sempre, e aquí hai persoas de todas as cores políticas, para explicarlle calquera modificación ou calquera proposta ou iniciativa que iba, pero previamente á Comisión Informativa. Eso, segundo. E despois, vostede, quero recordarlle que fixo a rolda de prensa anunciando esta modificación, esta suspensión, antes da Comisión Informativa. Mire, xa entrando no tema, realmente sigo sen ter claro que están en auxe os hotéis en edificio exclusivo, sobre todo cando os grados de ocupación que non sinalan unha demanda desatendida para que se construan máis hotéis. Teño dúbidas de que cheguen a ter unha proposta antes de que remate o ano de suspensión cautelar, porque está todo por facer. E ademais de todo iso, temome que máis que unha medida pois estudada
pensada e traballada, isto sexa unha reacción improvisada á noticia da creación dun hotel na rúa do Hórreo que ten provocado ou vai provocar o traslado dun coñecido comercio da nosa cidade. Nada máis. Grazas. Tamén o señor Guinarte ten que rematar cando poña 45 segundos. Sí, espero non agotar o tempo. Bueno, falouse do diálogo, non dixen nada na primeira intervención. Bueno, eu creo que, ademais do diálogo cos grupos políticos, que é absolutamente convinte, non sei se necesario, creo que necesario, dado, en fin, a correlación de forzas e os apoios que ten o goberno neste pleno municipal, eu creo que tamén é convinte ter un diálogo cara fora. Eu falei fai uns días coas asociacións de hostelería que, home, algo poderán decir a respecto desto, algunha opinión terán. O que me dixeron é que non falaran deste tema con ningún grupo político, nin co goberno, porque ninguén os chamara para preguntarlle que opinaban sobre esta cuestión. A min non me parece normal, sinceramente. Eu creo que é unha cuestión que eu creo que se pode e que se debe falar. A ver, eu creo que o alcance non é moi limitado. Eu creo que dese mapa, eu polo menos a conclusión que saco é que non é tan limitado. E por outra parte hai unha sola licenza, o sea que o problema, desde logo, agora é certo que hai que anticiparse os problemas, neso estou de acordo. Pero, bueno, agora mesmo non é un problema moi acuciante. Señor Constenla, ten 2 minutos 20 segundos, así que ten que rematar cando aparecen aí os 40 segundos, cando queira. Gracias de nuevo. Señor Lestegás, se lo están diciendo el conjunto de los grupos de la corporación. Usted gobierna a golpe de improvisación, a golpe de ocurrencia y a golpe de satisfacción de intereses particulares. Por tanto, esto es una cosa singularmente seria. Yo tengo envidia de la señora Rosón, tengo envidia porque a ella le manda WhatsApp, le manda mapitas, y a mí pues no me llama. Yo siento, hablamos ayer porque yo le llamé para preguntarle por una, no sea usted un fantasma, señor Lestegás, le va a usted muy mal esto, le llamé yo para preguntarle por una licencia y no tuvo ni siquiera la delicadeza de decirme, oiga, ¿tiene alguna duda de lo que va mañana? Ni siquiera eso me preguntó. Entonces tengo sincera envidia de la señora Rosón por ese trato, y lo que haría a partir de ahora pues es llamarla a ella para preguntarle. Porque es verdad que cuando ella era concejala tenía una virtud, que era que al menos su puerta estaba abierta y ella estaba trabajando, algo que no sé si podemos decir de usted. Mire, a mí me resulta absolutamente sorprendente. Si vamos a los datos que hay de ocupación en la ciudad, le dicen los expertos, entre ellos las asociaciones que gestionan negocios relacionados con el turismo, que hemos perdido 11 puntos con relación al 2025 de ocupación en la ciudad. Esto le marca un camino, evidentemente. Usted decía o presumía que se anticipaba. Oiga, anticipese también a esto, que es que el año pasado a este hemos perdido tantos puntos en ocupación. Por tanto, esto parece indicar una senda. Una senda es que viene menos gente en estos meses, ¿no? Cuando usted presumía o ponía este problema sobre la mesa, nos decía que, oiga, hay que anticiparse porque esto es un problema que cabe pensar que puede ser serio. Hombre, hablamos de 3 licencias, señor Lestegás, 3 licencias. Y además en unos lugares en los que quizás sea hasta conveniente que pueda haber esta infraestructura hotelera porque va a contribuir a dinamizar el comercio en esa localidad. Mire, yo me sacaba un dato muy interesante, que es que en los últimos 11 años, pues podemos hablar de 17 licencias para apartamentos turísticos con un total de 104 apartamentos. En 11 años. No parece que esto sea un fenómeno que vaya a convertir los barrios de Santiago pues en el Manhattan del turismo. No parece que eso sea un dato que sea terrible, que nos presente una situación catastrófica del mundo del turismo. Mire, este grupo se va a abstener frente a lo que usted me refería, que es una reprobación en la votación, y votarle que no, nos vamos a abstener. Solo por acabar, si le parece, por explicar el sentido del voto. Vale. Si le parece que nos vamos a abstener con la esperanza de que usted utilice esta abstención facilitadora para durante ese año negociar con vecinos, con implicados y con colectivos, porque verdaderamente eso es gobernar, señor Lestegás. Pasamos a votación, señor secretario. Proposta de suspensión cautelar para a reforma da vixente normativa do Plan Xeral de Ordenación Municipal relativa aos usos de hospedaxe do Grupo 1. Votos a favor. Grupos municipais, BNG, Compostela Aberta, Socialista e concelleiras e concelleiro non adscrito. Votos en contra, non hai. Abstencións. Grupo municipal do Partido Popular, apróbase a proposta.
Pasamos ao punto 7, a proposta da Comisión Especial encargada de analizar a forma máis eficiente e sostible para a xestión do ciclo integral da auga no Concello de Santiago de Compostela. Ten a palabra o señor Domínguez, cando queira. Moi bo día a toda a corporación, as persoas que interviron e as que nos siguen polo streaming. De acordo co que no seu día foi a vontade maioritaria do Pleno, en maio do 24, creamos unha comisión especial para estudar e propoñer a mellor forma de xestión para o servizo integral do ciclo da auga. Logo de entregado o estudo encargado á Cátedra da Auga da Universidade da Coruña a través da súa fundación, que non contou con información decisiva como a contabilidade separada do servizo, tivemos varias sesións de debate e finalmente tomouse por maioría un acordo para traer ao Pleno a proposta da fórmula da concesión. Non é a proposta que concluía o estudo elaborado, non é tampouco a proposta que apoiamos os membros do Goberno, mais sí é a que obtivo a maioría dos votos. Na comisión informativa preparatoria deste Pleno, a proposta de resolver o servizo mediante unha concesión non obtivo, porén, a maioría do apoio, polo que ven aquí cun dictamen negativo. Con todo, os principios democráticos lévanos a cumprir co mandato e traemos ao Pleno que a Comisión Especial propuxo. Antes de votar, vexamos en que contexto nos atopamos. O contrato actual foi licitado no 84, adxudicado a empresa Guajés, agora Veolia, antes Viacua, por un período de 7 anos, asinado en maio do 85, e modificado no 92, no 94 e no 98 para engadir a explotación da Dar da Silvouta, entre outras infraestructuras. Foi prorrogado ata o seu límite no 19, ano en que queda en precario e se emite unha orde de continuidade baseada en que se trata dun servizo básico. A rede de abastecemento supera os 600 km, dos que un 12% necesita remuda por ser tubaxes de fibramento ou fundición gris. O consumo de auga rolda os 11 millóns de metros cúbicos ao ano, máis uns 4.000 habitantes seguen sen rede pública. A rede de saneamento ten uns 700 km nunha boa parte unitaria. A principal edar, a da Silvouta, vai ter capacidade para tratar un caudal medio de 2.000 metros cúbicos ao día e completará outras instalacións de menor capacidade. Según os datos da actual prestadora do servizo, os custos de funcionamento roldan os 10 millóns de euros ao ano e sería necesario do orden dos 100 millóns de euros para a renovación de toda a rede, os investimentos precisos, aparte dos 60 millóns que se están executando na renovación da nova edar. E de acordo coas directrices legais, os custos de toda esta complexa estrutura teñen que cubrirse coa taxa que pagan as persoas usuarias. Este breve repaso dá idea da envergadura deste servizo básico que ten unha situación de precariedade contractual e tamén económica. E esta corporación ten que tomar, polo tanto, decisións de gran relevancia. Esta transcendencia para a totalidade da poboación e tamén a súa repercusión temporal, que exceden moito dun mandato, levounos a propor unha comisión na que se puidese debater e alcanzar o máximo consenso posible. Lamentablemente, vimos que o interese por contrastar en profundidade non era tanto e que pesaban máis as posicións a priorísticas e o contexto político inmediato. A proposta que este goberno defendeu, coincidente coas conclusións do estudo, aínda sendo unha xestión indirecta, tiña como cerne o control público do servizo como obxectivo fundamental, tanto neste momento como no escenario de emerxencia climática ao que nos diriximos para garantir que o que a cidadanía pague no recibo da auga repercuta na mellora do servizo, diminuindo a marxe de beneficio empresarial ao mínimo posible. Tamén é fundamental que na programación dos investimentos primen os criterios de sustentabilidade social e ambiental e que impidan a especulación. Sei que é inútil gastar tempo en argumentar a favor dunha fórmula que foi rexeitada a priori cando non se reparou sequera en que o último estudo desmontaba moitas das verdades das que partía a análise anterior dirixidas a unha conclusión preestablecida. O control público está presente na maioría dos concellos de máis de 80.000 habitantes, nos 97 municipios maiores do Estado, en 40 a xestión é directa por unha empresa pública, en 27 por unha mixta e en 30 por unha empresa privada. A proposta que defendemos encadra no que fan a maioría dos concellos cun servizo deste volume. Non quero rematar sen formular unhas preguntas para reflexionar. Como é que a concesión nos deixa unha rede sen tan mal estado de conservación? A onde foron parar
Foron dar 40 anos de ingresos, ademais da enorme débeda que este Concello terá que afrontar na liquidación dese contrato. Como se entende que a concesión necesitase constantes achegas públicas para renovar infraestructuras? Cantos millóns públicos se levan dedicado ao ciclo integral da auga, mentras unha compañía privada ingresaba a totalidade do que a veciñanza pagaba? Onde están as vantaxes da concesión? En todo caso, aínda que defendamos un modelo diferente, o que non podemos permitir é que a situación actual permaneza. Sexa coa fórmula que sexa, rematou o tempo de adiar esta decisión. Grazas, ten a palabra a señora Castro, cando queira. Grazas, señora alcaldesa, e bo día, concelleiras e concelleiros. Sainete, peza dramática jocosa representada durante o intermedio ou o remate dunha función teatral. Coloquialmente, situación ou acontecemento grotesco ou ridículo, sinónimo de sainete, farsa. Espero e desexo que ao remate do debate e da votación de hoxe isto non se converta precisamente niso, nun sainete. Hoxe de novo, 3 anos e 5 meses despois, neste pleno vai quedar a fotografía de cada un dos grupos que formamos parte da corporación. E as veciñas e veciños que están aí fora saberán a quen lle importan os problemas das roturas diarias na rede ou quen está só facendo cálculos electorais segundo que lle resulte máis rentable nas vindeiras eleccións. Desde setembro de 2022 pasaron xa 3 anos e 5 meses, 3 anos e 5 meses de roturas de parroquias sen conexión á rede de abastecemento e saneamento, de renovacións frustradas de tubaxes de fibrocemento, etcétera, etcétera, etcétera. 3 anos e 5 meses perdidos, porque en setembro de 2022 tiñamos o mesmo estudo de necesidades da rede de saneamento e abastecemento que o que se plantexou na comisión. O mesmo. O mesmo estudo económico que advertía de preto de 100 millóns de euros que precisa a rede para renovala, ampliala e poñela a punto. E digo mesmo porque o estudo que o goberno local encargou agora non estudou nada disto, nen sequera actualizou os prezos que agora serán máis altos. O novo estudo é debate académico sen datos e retórica. Pero 3 anos e 5 meses despois, hoxe poden volver facer historia e bloquear de novo este contrato fundamental para as nosas veciñas e veciños, unhas por teimosía, outras por vergoña, e outros porque sí. O BNG enredou durante este tempo, pero o Partido Popular tamén bloqueou en setembro de 2022 a renovación deste contrato, exactamente coa mesma información da que dispoñen agora. E hoxe pregúntolle ao Partido Popular, a que se debe o seu cambio de criterio agora? Bueno, o mellor non hai ningún cambio de criterio, aínda que hai uns días votaron a favor na comisión para que se trouxera a proposta de concesión a este pleno. Mais aínda, podolle preguntar, despois de votar a favor nesa comisión para que trouxera o estudo da fórmula concesional, que van facer hoxe? En setembro de 2022 votaron en contra da concesión. O 2 de febreiro de 2026 votaron a favor da proposta da concesión. Hoxe, 26 de febreiro de 2026, que toca? Dito isto, eu a Compostela Aberta non teño nada que reprocharlle, sempre mantiveron un posicionamento coherente, oposto ao noso, por suposto, e particularmente para nós, a tenor dos estudos técnicos, un posicionamento erróneo, pero unha postura clara e insistente. Si que é certo que agora esa postura mudou e evolucionou desde a municipalización á empresa mixta. Moi diferente a postura errática, ambigua e cobarde do Bloque Nacionalista Galego, e particularmente o da señora San Martín. Mire, eu escoitaba unhas declaracións da alcaldesa dicindo que ao traer este asunto pleno o que facían era un exercicio democrático e acataría o resultado da votación. O certo é que o BNG quere camuflar unha decisión cobarde como unha decisión democrática. O goberno local non vai poñer en marcha unha nova licitación seguindo o modelo da concesión para o contrato da auga
porque respecto ao sentir maioritario desta corporación, que tamén está por ver. O BNG desde o principio apostou pola concesión, pero dalle vergoña recoñecelo. Insisto, a señora San Martín nunca estivo de acordo coa xestión directa. Por que fago estas afirmacións? Nin a directa, nin a mixta, porque a señora San Martín é do BNG, e o BNG, o modelo que aplica en todos os municipios onde goberna é o da concesión. No caso de Santiago estaba claro que era o único modelo sustentable e realista. Así, conclúe o estudo encargado por min mesma en xullo de 2020 o mesmo equipo redactor que fixo o estudo de Pontevedra gobernada polo BNG, un estudo que, por certo, non se actualizou. Vostedes gastaron agora 80.000 euros nun informe que non actualiza as necesidades da rede nin estuda cal é o investimento real que hoxe temos que facer. 80.000 euros para enredar, para gañar tempo. Non por cultura democrática, senón por vergoña e cobardía. Para que o saiba. Sí. A señora San Martín fai hoxe aquí como a Poncio Pilatos, somete a votación un modelo, lávase as mans e despois executa o que a corporación decida. E cando Compostela Aberta lle pide explicacións, encollerase de ombros e dirá: soy inocente deste expediente. Repito, sainete, peza dramática, jocosa, representada durante o intermedio ou o remate dunha función teatral. É dramático o tempo que levamos perdido. Coloquialmente, situación ou acontecemento grotesco ou ridículo. Resulta grotesco os bandazos do Partido Popular. Ridículo o posicionamento ambiguo do BNG. Sinónimo de farsa, e agardo que o de hoxe non sexa unha farsa e o resultado sexa de novo cada un de vostedes mirando para o seu ombigo. Un sainete. Moitas grazas. Grazas. Ten a palabra a señora Rozas, cando queira. Moi bo día a todas e a todos. A firma do Tratado de Adhesión de España á Comunidade Económica Europea, a primeira emisión da TVG, a despenalización do aborto, a declaración da Zona Bella de Santiago como Patrimonio da Humanidade pola UNESCO, Durán Durán no número 1 dos 40 principais, o éxito nos cines de Regreso ao Futuro ou os Gunes. Como diría a miña filla maior, todo isto é moi boomer. E, efectivamente, todo isto ten data de 1985. Algúns concelleiros e concelleiras desta corporación aínda non naceran. E ese mesmo ano, no que Santiago adxudicaba a concesión da auga á mesma empresa que hoxe en día sigue xestionando o servizo, sigue controlando o servizo, sen ningún tipo de outro procedimento, desde 1985. Sen ningún tipo de outro contrato público, de outra licitación, polo medio durante 4 décadas. Repito, 1985. Só 4 anos despois do golpe de Estado de Tejero, do que tanto se está a falar nestes días, polo seu aniversario, pola morte do seu protagonista e pola desclasificación da documentación do 23F. Non estamos tardando moito menos en desclasificar os papéis de Biacua. Non estamos tardando moito menos. E a día de hoxe tampouco sabemos ben todo o que acontece neste contrato. E isto é moi grave, é moi serio. E non o digo eu, nin o di a miña organización política, Compostela Aberta. O din os sucesivos informes do Concello de Santiago, que ten encargado para decidir a mellor fórmula de xestión. Todos os informes, incluso o seu, señora Mila Castro, incluso o seu, todos os informes recoñecen unha cuestión, que é a absoluta opacidade do contrato, a falta de información, a falta de transparencia e, polo tanto, a total ausencia de control público nun contrato multimillonario, que ademais se sostén cun ben público que é de todas e de todos, que é a auga. Ese é o modelo que algúns e algunhas queren perpetuar. E hoxe imos votar neste pleno se mantemos o modelo de concesión para xestionar o ciclo da auga. E imos votar iso porque na Comisión da Auga dúas organizacións políticas, o Partido Socialista e o Partido Popular, pois decidiron facer caso omiso dos informes presentados nesa comisión. Imos votar o modelo de concesión a partir dun informe proposta
do Departamento Técnico que ten 15 páxinas e 14 delas defende outro modelo, defende a empresa mixta. Porque esa é a proposta da Universidade da Coruña. E este pleno, no que estamos hoxe aquí, eu estou de acordo con algo que se mencionou antes, este pleno é un paripé, é unha tomadura de pelo. Para Compostela Aberta é unha tomadura de pelo. Queren que este pleno vote en contra dun informe realizado pola Cátedra da Universidade da Coruña e queren perpetuar un modelo no que hai irregularidades manifestas. E insisto, non o di Compostela Aberta, o dixo o Tribunal de Contas e o dixeron os diferentes informes encargados. Temos datos moi preocupantes, incluso sin desclasificar os papéis de Biacua, temos datos moi preocupantes. Primeiro, do informe. Os informes demostran que se está a computar a este contrato un 19% de gastos inexistentes. Un 19% dun contrato millonario, por unha dobre contabilización. Os informes demostran que existen sobrecustos de persoal que suporían 4,5 millóns de euros en 2 anos, entre o 2021 e o 2023. E os informes demostran que a concesionaria que leva máis de 40 anos executando este contrato ten un coste de persoal ou lle imputa ao Concello de Santiago un coste de persoal, mellor dito, que duplica o que é habitual neste tipo de servizos. Esos son tamén moitos millóns. E todo isto só se falamos da actualidade, se non botamos a vista atrás a eses 40 anos de concesión que deixa moitísimas máis incógnitas. A principal delas, a que coñecen todos os veciños e as veciñas. Onde están os cartos? Onde están os beneficios do servizo da auga no Concello de Santiago? Os veciños e veciñas de Santiago pagamos un prezo da auga que está por riba da media de España. E, sin embargo, temos un servizo recoñecido por todas e todos nós nefasto. Insisto, onde están os beneficios de 40 anos de concesión? Non están na veciñanza. E pretenden convencernos de que para conseguir resultados mellores hai que seguir facendo exactamente o mesmo do que se fixo ata agora. Non lle importan os datos. Este pleno non lle importa os datos, porque se lle importara os datos, xa non só os de Santiago, senón os de outras vilas e cidades, pois deberían que hai outras fórmulas de xestionar o modelo da auga. Nos insistimos en moitísimas ocasións no exemplo de Valladolid. Non vou insistir hoxe nel. Temos exemplos máis cercanos. Temos o Concello de Ames. Fai pouco o seu alcalde, Blas García, falaba dos bons resultados económicos da súa recente empresa municipal. Estou lle descontando, para que o saiba. Sí, señor Sindo Guinarte, un alcalde do seu mesmo partido político, non sei se das mesmas simpatías, pero do seu mesmo partido político, que acaba de aprobar os orzamentos da empresa municipal de auga con máis de 2,7 millóns de euros de investimentos en Ames. En Ames, que non é Santiago nin é comparable desde un punto de vista da poboación. Estos son os datos, e os datos de Santiago que poderíamos ter investido desde o ano 2019 18 millóns de euros se non se hubiera insistido en volver e en continuar co mesmo modelo que non nos levou a ningún lado. Pola miña parte, nada máis nesta primeira quenda. Ben, señora Val, cando queira. Moitas gracias. Bueno, bo día a todas e a todos, en particular as persoas que interviron neste pleno, Lucía, Luís, Xosé e a todas as persoas que nos están seguindo aquí dende as súas casas. O Servicio de Xestión do Ciclo Integral da Auga en precario desde maio de 2019 presenta unha elevada complexidade e unha gran diversidade de instalacións. Estamos diante dun servicio complexo e moi extensivo, abrangue moito territorio e ten moita infraestructura repartida, é dicir, moitos kilómetros de redes e moitísimos elementos. Servizo operativo, pero moi condicionado polo envellecemento dunha parte relevante das infraestructuras e por debilidades estruturais. No abastecemento existe unha arquitectura funcional, mais obsérvanse sinais de obsolescencia e de fin da vida útil nalgúnas infraestructuras, sobre todo en tramos antigos de tubaxe. No saneamento e na depuración identifícase unha maior vulnerabilidade, infiltracións de augas brancas, sobrecargas, incidencias recorrentes
En definitiva, trátase dun servicio que en líneas xerais funciona, pero cun risco crecente de averías e disfuncións se non se acometen dunha vez por todas as renovacións e medidas correctoras necesarias. Ademais, non podemos esquecer que se trata dun servicio deficitario, non chega a todas as veciñas e veciños de Santiago. A extensión do saneamento e do abastecemento aos ámbitos previstos no Pacto polo Rural é un compromiso asumido por todas as concelleiras e concelleiros aquí presentes que non se pode cumprir no marco dun contrato en precario. Desta breve diagnose despréndense dous elementos clave que a noso xuicio condicionan a elección do sistema de xestión. Por unha banda, a necesidade dun investimento sostido e ambicioso que permita renovar infraestructuras e ampliar o servicio aos núcleos rurais que aínda carecen del, e por outra, a dimensión do servicio e a súa complexidade técnica que exixen capacidades especializadas e dunha actualización constante. En canto primeiro condicionante, o investimento, o informe de setembro de 2025, encargado polo bipartito do Bloque Nacionalista Galego e de Compostela Aberta, estima a necesidade total de investimento asociada á opción máis óptimas entre as analizadas a casi 90 millóns de euros. Falamos, polo tanto, dun investimento de escala histórica, inasumible con cargo ao orzamento municipal. En canto ao segundo condicionante, a dimensión do servicio e a súa complexidade técnica. O ciclo integral da auga non é unha peza illada, senón un sistema complexo e interdependente de infraestructuras e procesos que require capacidade para incorporar innovación tecnolóxica de maneira continuada. E aquí compre ser realistas. A incorporación sistemática de tecnoloxías avanzadas adoita estar máis ao alcance de empresas especializadas na xestión do ciclo integral da auga cada unha administración local. Non é unha cuestión ideolóxica, senón de medios e de capacidade operativa. Tendo en conta estes dous condicionantes, que opción de xestión é realmente viable e a máis aceitada para garantir investimento, continuidade do servicio e modernización efectiva do sistema? Pois nós, o Grupo Municipal Socialista, témolo claro, e así o propuxemos na Comisión do Ciclo Integral da Auga, a concesión. Nunca nos negamos a analizar en detalle as alternativas de xestión que se puxeran en riba da mesa, ao contrario, e fixémolo con rigor e sen prexuicios. Pero o certo é que tras esta análise a conclusión a que chegamos é que a opción máis viable e axeitada de entre todas as formuladas para a xestión do ciclo integral da auga é a concesión. O Goberno bipartito do Bloque Nacionalista Galego e de Compostela Aberta propoñían sociedade mixta municipal, pero o problema é que esta proposta que fai o Goberno desde un prisma exclusivamente teórico, sen aclarar nin tan sequera o máis básico do seu funcionamento, a configuración da entidade, os seus custos estruturais, os medios persoais e materiais, o modo de financiamento. En términos metodolóxicos, o Goberno municipal fai xusto o que non debe facer. Primeiro, escolle o modo de xestión, deixando para unha fase posterior a súa viabilidade técnica, xurídica e económica da proposta. De feito, contradí o Goberno municipal neste proceder o que se indica no propio informe que encargaron vostedes á Cátedra da Auga, que advirte expresamente que a escolla do modelo adaptado ás peculiaridades de Santiago debe ser o resultado dun proceso inductivo derivando a proposta operativa do contexto técnico, económico e xurídico existente. En definitiva, propoñemos concesión porque non é o momento de enredar, como di a alcaldesa. Tendo en conta o investimento preciso, casi 90 millóns de euros é a opción máis viable e segura. De feito, o propio informe encargado polo Goberno de Compostela Aberta, entregado en suño de 2019, conclúe que nos casos como os de Santiago, nos que é necesario un investimento potente no curto prazo, a concesión é unha opción a analizar con seriedade. Propoñemos concesión porque a extensión e a complexidade do servicio require aportacións de solucións en constante innovación e de coñecementos especializados que ao noso xuicio teñen as empresas adicadas á xestión do ciclo integral da auga. E propoñemos concesión porque esta é a conclusión que recolle o único informe que realiza unha análise técnica, xurídica e económica axustada á realidade do ciclo integral da auga de Santiago. O informe de xullo de 2020 elaborado durante o noso pasado mandato socialista que recomenda de maneira inequívoca a opción da concesión.
Grazas polo Partido Popular, señor Berea, cando queira. Moitas gracias, Presidenta. Pois imos estar de acordo. Sainete, paripé, circo. Estamos todos de acordo. Este pleno é un circo. Un sainete e un paripé. E nós xa dixemos que non imos participar deste circo. Un circo dirixido pola alcaldesa. Un sainete dirixido por Goretti San Martín. Un paripé na que está o mando a alcaldesa. Vostedes todos, decidiron gobernar a cidade. 6 concelleiros do BNG, 2 concelleiros de Compostela Berta e 6 concelleiros do Partido Socialista. Puxeron na papeleta Goretti San Martín. Eu pedín que puxeran o meu nome. E non o puxeron. E máis, pedinlle o Partido Socialista. Non poñades ningún nome, non fai falta, non poñades ningún nome. O poñedo do Partido Socialista, o do voso candidato, de Sánchez Bugallo. Pero non, insistiron. Goretti San Martín, foron vostedes. Non fomos nós. E se non puxeran ningún nome, estaría gobernando a cidade a persoa que tivo máis votos nas eleccións de 2023. Por tanto, insistiron en negro sobre blanco. Para que a fixeron a alcaldesa? Para que a fixeron a alcaldesa? Mírena. Aí está. Para traela aquí a facer o ridículo. Como di a súa socia de goberno, un paripé ou un sainete. Para isto a fixeron a alcaldesa. Para tela aquí, facendo o ridículo. Estamos falando do contrato máis importante desta cidade. O contrato máis importante desta cidade. E aquí hai un goberno, unha alcaldesa, Goretti San Martín, que non cree na concesión, que non quere facer unha concesión. Xa o dixo moitas veces, claramente, expresamente, explícitamente. E vostedes, que puxeron negro sobre blanco ese nome, insisten en que faga unha concesión. Pero como vai a sacar adiante unha alcaldesa que non cree na concesión o contrato de concesión máis complicado e de maior envergadura desta cidade? Como vai a sacalo adiante se non cree no contrato de concesión? Séntense, vostedes todos, séntense, e traigan unha proposta común. Cando puxeron o nome, non falaron desto. Mire, eu afago a alcaldesa se hai unha concesión. Mire, eu afago a alcaldesa, pois é sociedade mixta, non? A lo loco. Negro sobre blanco. Señora alcaldesa, vostede foi unha candidata cun apoio popular, cun apoio do pobo, cun apoio veciñal de 6 concelleiros de 25 e pediulle o apoio no pleno aos seus amigos, aos seus socios que ten aquí diante. E a teñen aquí, facendo ridículo neste pleno. 6 concelleiros de 25. 6 concelleiros de 25. Había un proxecto de cidade. Había algo. Sainete, paripé, circo. Non había absolutamente nada. Nada de nada. Firmaron un pacto xa non contra min, senón, estáse a ver, contra Santiago. Sainete, paripé, circo. No contrato máis importante da cidade. En 3 anos, este paripé de Partido Socialista, Compostela Berta e BNG, desmantelaron os servizos públicos desta cidade. Como están os centros socioculturais? Escoitamos antes as traballadoras. Como está a limpeza? Como está a recollida de lixo? Como están os autobuses? Como está a vivenda? Que tamén houbo debate hai uns minutos. Como está a vivenda pública? Como están os comedores? Nada se sabe dos comedores escolares. Como están as estradas, as beirarrúas?
E hoxe toca o circo da auga, o sainete, o paripé que din vostedes, que non o digo eu. Descontolle. Se temos oportunidade, en 2027 reconstruiremos todos estes servizos públicos que vostedes están desmantelando para que a cidade volva a funcionar. E en xuño de 2027, se temos a oportunidade, democráticamente, estaremos redactando os pregos de contratación do novo contrato da auga, porque nós creemos na solución da concesión, pero non creemos nunha alcaldesa que rexeita o contrato de concesión. E deixo a pregunta, e remato xa, como vai a sacar adiante unha alcaldesa que non cree na concesión o contrato de concesión máis complicado e de maior envergadura desta cidade? Non imos a participar deste circo e, se está na nosa mao, non imos a permitir este circo, este sainete, este paripé. Ten a palabra o señor Domínguez, ten que rematar 7 segundos antes do final, cando queira. Grazas, de novo. Como xa dixen, non serve de moito falar para quen non quere oír, mais na proposta que defendemos consideráronse tanto as cuestións da gobernanza como as económicas. Somos conscientes de que o estado actual das infraestructuras require duns investimentos difíciles de afrontar desde os recursos públicos, moito máis aínda se as normas fiscais constrinxen, como están facendo, as posibilidades das administracións locais de recorreren a fórmulas de débeda, e máis tamén no caso do noso Concello, que ven aplicando medidas populistas na captación de recursos e no financiamento dos servizos. E un exemplo disto foi o rexeitamento deste pleno a actualizar a taxa do lixo, para agrandar así un déficit que detrae recursos que poderían aplicarse noutros fins. O que non sei se é inconsciente ou inxenuo pensar que unha concesión é unha fórmula máxica mediante a cal unha empresa baleirará a súa cornucopia de millóns de euros para arranxar e ampliar as redes de abastecemento e saneamento, a conta dos seus recursos. Sabemos que a veciñanza pagará no seu recibo o custo desas infraestructuras e tamén doutros dous conceptos dos que non se quere falar. Por unha parte, terán que repercutirse no recibo os custos financeiros dese adianto de capital e serán os xuros polo monto total a non se sabe cantos anos para que dean as contas da concesión. Non simplemente da parte que progresivamente se vai executando como podería ser coa fórmula da empresa mixta. Non nos enganemos. Non se vai executar todo isto en 2 ou 3 anos, sexa cal sexa a forma elixida. Por outra parte, repercutirase tamén no recibo outro concepto que non tería que estar aí nunha fórmula con maioría pública, o beneficio industrial, que a empresa concesionaria terá dereito a percibir pola xestión do servizo. Este goberno si é responsable, si está disposto a executar o que se decida e, aínda que se é un modelo que non comparte, fará o que estea na súa man para que se concrete co máximo rigor e as máximas garantías para o interese público. Xa demostramos que non estamos aquí para enredar, que respetamos o que democráticamente se decide e que non escapamos de resolver un problema con máis valentía da que outros fixeron gala. Agora tócañes a vostedes aclararse e votar. Queren seguir deteriorando este servizo ou queren tomar unha decisión que permita resolver o problema? Deixémonos precisamente de facer estes circos. Cando queira, señora Castro, ten 2 minutos. Grazas, señora alcaldesa. Señor Berea, non se equivoque e non quera confundir tampouco a xente que está aí fora. Vostedes tamén forman parte deste circo. Vostedes votaron que sí hai uns días a proposta de traer a xestión da auga polo tema da concesión e votaron que sí. E hoxe, pois están falando de outras cousas. Falan que hai de lo mío, mucho lirili, pouco lerele, e ya en el 27 nos vemos a ver si lo arreglamos. Eu creo que todos temos que ser responsables hoxe, díxeno ao principio da miña intervención. Hai uns informes que, por máis que se queira facer trilerismo político, hai 3 informes clarísimos que falan cal é o modelo de xestión máis axeitado para Santiago do ciclo integral da auga. Hai un informe de xuño 2019 encargado por Compostela Aberta e o informe
ademais de non concluir ningunha fórmula, é que textualmente dice que a empresa mixta decae como opción real. É completamente rexeitada neste informe. Hai un segundo informe elaborado polo goberno anterior do que formábamos parte, xullo 2020, que conclúe con rotundidade que a rede de Santiago está obsoleta, que precisa un investimento de 100 millóns de euros e que conclúe, además, que este investimento é inasumible polas arcas municipais. E hai un terceiro informe de setembro de 2025, encargado por BNG e Compostela Aberta, que non conclúe ningunha fórmula, pero deixa entrever a posibilidade de empresa mixta con 3 consideracións. Dice que non garante que sexa o modelo máis sostible, di que non existen argumentos obxectivos para asumir ningunha fórmula de xestión e admite o propio informe que Santiago non pode crear unha empresa mixta por estar sometida a un plan económico financiero a lo menos hasta 2027. Remato só con unha cousa. Insisto, hoxe todas e todos quedaremos retratadas neste pleno. Nos farémoslo coa tranquilidade de que vamos facer con toda a honestidade o que hai que facer para que se resolvan os problemas das veciñas e veciños. Mais nada, grazas. Ao chegar, grazas, señora Castro, ao chegar aos 20 segundos ten que parar, señora Rozas, cando queira. Un minuto 40, sí. Pois moi bo día a todos e a todas de novo. Dicía o señor Berea na súa intervención que non quería participar neste circo da auga. Eu tamén dixen na miña intervención que este pleno me parecía unha tomadura de pelo. Pero a realidade, señor Berea, non é que vostede participe deste circo, é que vostede foi o director. E a min pareceme bastante lamentable que veña aquí a darnos leccións, porque estamos a debater unha proposta que chega a este pleno porque o Partido Socialista e o Partido Popular votaron a favor na Comisión da Auga. E vou ler a acta da sesión na que se votou a favor. Esa acta na que os concelleiros do Partido Popular ali presentes recoñeceron votar por votar. O señor de la Fuente conclúe que co informe emitido non existen elementos de xuízo suficientes para formular unha opinión fundamentada. É dicir, o Partido Popular votou na Comisión da Auga recoñecendo que non tiña unha opinión fundamentada porque, en realidade, os seus intereses, como quedou claro neste pleno, son outros. Eu, se algo lle recoñezo a señora Mila Castro, é a coherencia que ela tamén lle recoñece a miña organización política. E, por tanto, creo, a miña petición para este pleno e para os concelleiros e concelleiras deste pleno, que sesamos responsables e que votemos hoxe con coherencia e con elementos de xuízo suficientes, porque outro modo de votar sería injustificable e sería irresponsable, e temos que darlle unha solución a este servizo. Remato xa, señora alcaldesa, sabemos que hai que darlle unha solución, mas tamén que as decisións que hoxe adoptemos hipotecarán o futuro de Santiago. Remato, cando Biacua asumiu o control deste servizo, os rapaces de Santiago facían cola nos cines Capitol para ver Regreso ao futuro, 1985. Señora Abal, debe parar cando queden 40 segundos. Moitas gracias, alcaldesa. Bueno, eu, nosa verdade, queríamos traer a colación pois unha reflexión que na última comisión do ciclo integral da auga pois fixo un técnico municipal. O peor escenario é non decidir. A inacción non é neutral e cada día que pasa encarece a solución, complica as opcións e fai que Santiago perda capacidade de manobra. Teño que recoñecerlles, concelleiras e concelleiros do Partido Popular, llevamos a recoñecer voceiro do Partido Popular, que agradecemos a súa sinceridade. Vostedes están a decir, acaba de decir aquí, que se chega a alcaldía no ano 2027, licitará unha concesión. E pídenos responsabilidade a nós. Igual vostede lle ten que explicar á cidadanía de Santiago por que o Partido Popular bloqueou concesión no ano 2022. Porque aí xa se podía estar traballando, aí xa poderíamos estar solucionando uns problemas da rede que, se algo estamos de acordo, todas as concelleiras e todos os concelleiros que estamos aquí presentes, son gravísimos. Son gravísimos. Non estamos
insistimos ante un debate retórico nin partidista, e isto é moi importante. O Partido Popular pedíalle á cidadanía compostelana que fixéramos un frente común en relación co cambio de denominación da Escola de Apóstolo Santiago. Descúlpeme se o cito mal. Fagamos un frente común para desbloquear de unha vez por todas este contrato, este servicio que é esencial. Está claro que o Partido Popular, como xa fixo no ano 2022, está volvendo a actuar baixo criterios única e exclusivamente tacticistas e electoralistas. E terálle que explicar á cidadanía de Santiago por que votaron en contra da concesión e por que, cando cheguen, si chegan á alcaldía, que realmente está por ver, si chegan á alcaldía, van a vostedes licitar unha concesión, xusto o que non van vostedes a facilitar agora nestes momentos. Grazas, señora Val. Ten 2 minutos e 5 segundos, señor Berea. Eu creo que fun clarísimo, non? E a cidadanía de Santiago estáme escoitando e terá que valorar. Estamos a favor da concesión, pero non estamos a favor de que unha alcaldesa que non cree na concesión se poña a traballar na concesión, pero que o seu socio de goberno acaba de chamar delincuente a actual concesionaria. Di que está imputando un 19% de gastos inexistentes. Pero como van a sacar unha concesión estes señores? Pero que paripé, que sainete, que circo é este? Eu non sei se estará esperando a querella por calumnia unha membro deste goberno ou se vai aplicar o artigo 262 de ensuciamiento criminal e vai a poñer ela unha querella no xulgado porque di que está ao mando dun goberno que ten unha concesionaria que está cometendo delito, que está imputando un 20% de gasto inexistente. Dixo aquí, en sede plenaria. E dixo tamén onde están os cartos. Pero saberá vostede que está gobernando. Onde están os cartos? Un membro do goberno do Concello de Santiago preguntando onde están os cartos dunha concesionaria que dirixe ela. Pero como van a sacar unha concesión? Pero a quen queren enganar? A quen queren enganar? Nós somos claros e somos coherentes. En xuño de 2027, se temos a sorte, democráticamente, de chegar á alcaldía, estarán en redacción os pregos de concesión. O que este na nosa mao, este goberno, e máis co que acabamos de escoitar hoxe, non pode, nin debe, sacar adiante algo non que non cree. Isto entende todo o mundo. Os que están aquí, os que nos están escoitando e os que nos están vendo por streaming. Grazas, señor Berea. Eu creo que a ninguén se lle oculta que esta proposta que traemos aquí a este pleno non é a proposta do goberno. Dixémolo na Comisión da Auga e dixemos tamén ali que a nosa proposta sería a encargada dun estudo que non encargou este goberno bipartito, senón que encargou a Comisión da Auga. A Comisión encargou un estudo e nese estudo di sen definicións a priorísticas para o Concello de Santiago o mellor é a sociedade mixta. Hai concellos do BNG, hai concellos, o máis equilibrado é a sociedade mixta. O máis equilibrado é a sociedade mixta. Por favor, deixenme falar que eu non nos interrompín. No caso do BNG que aluden, hai no BNG diferentes cuestións dependendo do Concello. O Concello de Boiro, sin ter máis, na época do BNG, na época do señor Deira, tivo unha municipalización da auga que o PSOE continuou. E hai concellos do PSOE que teñen municipalización, por suposto. Hai que estudar cada caso concreto. E nós, neste caso concreto, ademais este estudo, desmonta algunhas das cuestións que fixo na análise anterior, claramente. Por tanto, a nós é evidente que non nos usa esta fórmula, que nos parece que é moito mellor ir a esa sociedade mixta porque garante o control justamente do modelo e garante, ademais, o tema da gobernanza. E, por suposto, nós tamén dixemos unha cuestión que, aínda que non sexa isto, se isto é o que decide o Pleno,
pois por suposto que nós faremos o que decida o Pleno, porque lembrarán vostedes que no mandato anterior o Partido Popular trouxe unha proposta ao Pleno onde dixo que era o Pleno quen tiña que decidir sobre isto. E nós votamos a favor e acatamos iso. Acatamos iso. Iso é o que estamos facendo. O que non ten ningún sentido aquí é o que está pasando, que parece, claro, cal é o paripé e a farsa. Claro, o paripé e a farsa é de quen na Comisión da Auga vota a favor da concesión, non vota a favor de que se debata aquí, vota a favor de que se trae aquí o modelo da concesión e chega aquí e di xa o farei eu cando chegue, mas agora non. A ver, eso realmente é unha auténtica vergoña, é un auténtico escándalo. O único que fan é, claro, obstaculizar o labor do goberno, eso é o único que queren. Os intereses da veciñanza en último lugar. E o máis importante, pois fan, para que o entendan ben, pois como el perro del hortelano, non? O seu idioma, nin comen nin deixan comer. Mellor é que non se faga nada, que se obstaculice todo. Practican esa política do non que tanto lles gusta. Bloqueo sistemático a calquera avance. Vostedes van en contra absolutamente de todo. Entón, claro, saben perfectamente que o seu voto é o voto do non. E eu creo que é lexítimo ter unha posición e ter outra, pero que non é lexítimo é, desde logo, dicir, como non estamos nós, a posición é esta. Se estivésemos nós, a posición sería outra. A verdade é que eu creo que o conxunto da veciñanza de Santiago estou segura que vai ter moito que falar a partir destes momentos. Vostedes están a favor da concesión, pero como non gobernan, non a votan para que iso non se poida facer. E é evidente, o mellor que pode pasar para o Concello de Santiago, díxeno, e agora citouno tamén aquí a señora Val, o peor escenario é non facer nada. Pasamos á votación, señor secretario. Proposta da Comisión Especial encargada de analizar a forma máis eficiente e sostible para a xestión do ciclo integral da auga no Concello de Santiago de Compostela. Votos a favor? Grupos municipais, Partido Socialista, concelleiras e concelleiro non adscrito. Votos en contra? Grupos municipais, BNG e Compostela Aberta. Abstención? Grupo municipal do Partido Popular. Rexéitase a proposta. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é informar favorablemente do cambio de denominación do centro educativo CEIP Apóstolo Santiago, denominación actual, por CEIP da Almáciga, denominación proposta. Ten a palabra a señora Louzao, cando queira. Moi bo día a todos e todas, tamén as persoas que nos están escoitando por streaming. Quería, antes de nada, saudar a Lucía, a Xosé, en este punto especialmente a Luís, director do Apóstolo Santiago, tamén a representación da AMPA do centro que nos acompaña aquí. Traemos a este pleno a proposta de informar favorablemente do cambio de denominación do centro educativo CEIP Apóstolo Santiago por CEIP da Almáciga. Traémolo a proposta do propio centro educativo, logo de que entrase por rexistro do Concello a solicitude asinada pola dirección do centro, na que se require que a Concellería de Educación analice a documentación e realice as xestións oportunas para o cambio de denominación do centro, conforme ao ditado na orde do 22 de xullo do 97, pola que se regulan determinados aspectos de organización e funcionamento das escolas. Unha cuestión regrada, explicouno moi ben o director do centro a primeira hora. Acompaña a solicitude certificación do acordo do Consello Escolar do cambio do nome por unanimidade, proposta da AMPA para dito cambio e solicitude motivada da dirección do centro na que se recollen cuestións como, cito só algunha, o nome actual en diferentes versións repítese con frecuencia no nomenclator educativo, comercial e social por toda Galiza e polo Estado español, o que ocasiona equívocos. O topónimo Almáciga é único en Galiza e exclusivo da área xeográfica onde se atopa o colexio e é habitual a sustitución do nome do centro polo topónimo correspondente e, ademais, o uso dos topónimos como nome é moi habitual tamén en Compostela. O informe da AMPA incide e amplía estas cuestións expostas pola dirección, comenta como foi o proceso participativo previo á votación no Consello Escolar, un proceso, por certo, que comezou xa fai moitos anos con outro profesorado e outras familias, non é unha cuestión puntual dun só día. E achega datos como de que a proposta, ademais de ser referendada en Asamblea da AMPA, recolleu o apoio en sinaturas de case o 70% das familias do centro. Así, chegou ao Consello Escolar e non é que acadase os 2/3 que indica a normativa, senón que incluso foi aprobado por unanimidade. A nos cheganos esta proposta, analizamos a documentación, cúmprense os requirimentos e facemos o que se lle presupón que ten que facer unha administración normal, tramitala.
E, por tanto, propoñemos ao Pleno que informe favorablemente a proposta porque o que a normativa indica para poder enviala á Consellería de Educación, que é quen ten que aprobala. Nunha situación normal, isto tería que traerse ao Pleno incluso sen debate. Estamos no ano 2026 ante un exercicio normal de participación cívica dunha sociedade normal, como é a Compostelá, en concreto dunha comunidade educativa normal que toma unha decisión que, por certo, vense tomando durante anos en múltiples concellos sen que pase nada. Pero, cando todo parecía normal, aquí alguén monta unha conspiración de nacionalistas radicais que son o demo e que atentan contra todo o que soe a patrimonio de Santiago, como se o barrio da Almáciga fose patrimonio da Conchinchina, por certo, e empezamos a escoitar cousas como que a alcaldesa ataca o compostelanismo, que temos unha alcaldesa anti-Santiago, que estamos ante un perigoso proceso de eliminación do que significa Santiago, que a alcaldesa detesta todo o que nos fai únicos e universais e que todos, xuntos e unidos, debemos frear este ataque furibundo de Goretti e San Martín, esta afrenta absoluta. De verdade que eu pasmo, e como a min, seguro, moitísimos veciños e veciñas, porque é para pasmar. Unha proposta dunha AMPA, referendada por todas as persoas dun Consello Escolar, acaba sendo convertida polo Partido Popular nun contubernio absolutamente delirante no que Goretti San Martín, por certo, é capaz de convencer a toda unha comunidade educativa de que a sigan na súa cruzada contra Compostela, o Concello ao que lle está dedicando as 24 horas do día. E presentan isto como unha guerra na que a comunidade educativa está absolutamente dominada polas ideas terribles da nosa alcaldesa. Vostedes falan entre vostedes antes de sair facer estas declaracións, o sea, os concelleiros e concelleiras do Grupo Popular están de acordo con isto? Porque non se enganen, estas declaracións non son contra o goberno deste Concello, son contra unha comunidade educativa, familias, profesorado, persoal do centro, ao que vostedes lle están faltando respeto cando consideran que non son capaces de tomar decisións propias, reflexionadas e con coñecemento. Estánlle faltando respeto a un barrio, Compostelá, a unha veciñanza, Compostelá. Estánlle faltando respeto á democracia e, por momentos, permítanmo tamén a intelixencia. Desde o Goberno, a verdade é que lamentamos profundamente que o que tiña que ser un proceso legal, participativo, democrático e transparente, como di a AMPA no seu comunicado, como dixo hoxe aquí o director, remate converténdose nesa lameira na que veñen vostedes empeñándose durante todo o mandato en converter este pleno municipal e a política local. Remato xa, résteme. Nos, por suposto, votaremos a favor de informar esta proposta para que poida seguir o seu curso e chegar á Consellería. Moitas grazas. Grazas, señora Louzao. Señor Muiños, cando queira. Sí, bo día a todas e a todos. Un saúdo aos intervintes ao principio deste pleno. Quero comezar agradecendo e amosando o noso absoluto respeto polo traballo feito pola AMPA e pola dirección actual do CIP Apóstolo Santiago ou do CIP de Almáciga. Creo que diga o nome que diga, todas e todos sabemos do que centro estamos a falar. E precisamente por iso, porque ambos nomes teñen convivido durante moito tempo, é polo que eu me pregunto a que responde a polémica xerada nos últimos días e a que se debe ese cambio do nome. Na motivación e nos documentos achegados pola dirección do centro e pola AMPA actuais, é certo que se motiva e se justifica o novo nome proposto, o da Almáciga. Agora direi algunha consideración sobre estas justificacións, pero o que non se fai é afondar na inconveniencia do actual, máis aló de decir que o nome apóstolo se repite con frecuencia e que pode producir equívocos telefónicos, postais ou electrónicos. Sobre isto último, sorprenderíame que alguén que quixera contactar co Hotel Santiago Apóstol, escribir un correo electrónico por erro a un enderezo con @edu.xunta.gal. Supoño que ao ver ese enderezo poderían darse conta do erro. O mesmo ocorre con aquela persoa que queira poñerse en contacto co Colexio Apóstol Santiago dos Xesuítas de Vigo. Primeiro, porque nese caso o nome non é o mesmo, está sen galeguizar. E segundo, porque o ser privado tampouco ten un enderezo como este, nin a localización admite lugar a confusións. Polo tanto, esta primeira cuestión xera dúbidas. Despois, hai outro argumento que sorprende. Dice que a nova denominación non traslada ningún tipo de connotación política ou ideolóxica. Eu pregunto,
O actual nome sí. Alguén se sinte incómodo ou considera que o nome do noso concello, de todo o municipio, ten algunha connotación política ou ideolóxica? Porque quero lembrar que vivimos en Santiago de Compostela. Santiago, en mayúsculas, de Compostela. De feito, fago outra pregunta. Deberíamos mudar o nome para pasar a chamarnos só Compostela? A efectos de marca, outro dos argumentos esgrimidos, evitaría omisións ou simplificacións na utilización por parte da veciñanza, como ocorre frecuentemente. A economía do lenguaxe é o criterio que debe imperar neste tipo de decisións? Non o creemos. De feito, o resultado da votación inicial da AMPA tampouco considerou así. A proposta que máis votos obtivo foi a de denominarse CIP a Almáciga, Luz, Fandiño. Evitar simplificacións, polo tanto, non semella ser argumento de peso tampouco. Coincidimos todas e todos na pertinencia de reivindicar ou dignificar o topónimo de Almáciga. Isto non está a debate aquí, pero tamén creo que as liñas de traballo a nivel pedagóxico en relación ao topónimo poden desenvolverse sen cambiar o nome. Vou poñer un exemplo. No Rodríguez e Xirei recoñeceuse o ano pasado cos premios Educa Compostela unha actividade que realizaron de recuperación do patrimonio inmaterial de Sabugueira e de Lavacolla. Un traballo sobre a súa parroquia sen que sexa preciso un cambio de nome. Polo tanto, a conexión do centro coa contorna non require dun cambio de nome, é unha cuestión que ten que ver máis con proxectos, con iniciativas innovadoras en materia de educación, etc. Voume exceder, despónteme da segunda intervención. Nós imos votar a favor da convivencia de ambos nomes, o CIP Apóstolo Santiago e o CIP de Almáciga. Non son cousas diferentes, son o mesmo e así o recoñece calquera persoa de Santiago. Santiago de Compostela ou Compostela, porque tamén é o mesmo, por moite que nomía da lenguaxe que queiramos aplicar. O CIP Rodríguez e Xirei é tamén o CIP de Lavacolla, e así o recoñece a xente, sen que sexa preciso un cambio de nome. O CIP Arquitecto Casas Novoas é o CIP da Sionlla. Non hai problema porque convivan ambos nomes, pero semella que agora, tanto o Partido Popular como o BNG queren leválo todo ideolóxico, á confrontación e á crispación. De verdade, ninguén lle sorprende que o debate máis polémico de todo o mandato alrededor dos centros educativos de Santiago sexa xerado polo nome dun deles. Nin mantemento, nin mellora de instalacións, nin comedores escolares. O gran debate, o que máis titulares ten xerado, é o cambio dun nome. E vaya nome, o mesmo que ten o noso municipio. Que queremos facer? Sentar un precedente para que a partir de agora todo o mapa escolar mude. Mudamos tamén o do IES Arcebispo Xelmírez ou do CIP Ramón Cabanillas para chamarse CIP da Ponte Pedriña e significar o barrio. Insisto, a conexión coa comunidade e o estudio do topónimo Almáciga pódese facer a través do proxecto educativo sin cambiar o nome. O nome do CIP Apóstolo Santiago xa se cambiou hai pouco para galeguizalo. Que ocorre que ese acordo xa non vale? E agora que hai outra dirección no centro ou trampa debemos mudar o nome? Se a opinión da dirección da AMPA volve mudar porque cambiarán profesores e alumnado, volveremos a cambiarlo nun futuro. Insisto, a convivencia, que é a solución que operou ata agora, é a resposta. Ben, ten a palabra a señora Rozas, cando queira. Moi bo día a todas e a todos. Aproveito para saudar aos membros da AMPA aquí presentes, así como as persoas que interviron ao principio deste pleno que non saudei na miña intervención anterior. A Lucía por parte de Centros Socioculturais, a Luís, o director do CEIP Apóstolo Santiago, e a Xosé Neiro de Arins. Eu interveño neste pleno neste punto da orde do día porque son a representante do Concello no Consello Escolar do CEIP Apóstolo Santiago e, por tanto, vivín todo o proceso que levou a que hoxe esteamos neste pleno con este punto de cambio de denominación do centro. Un debate que penso que era perfectamente evitable. Un debate que eu creo que a maioría de todas e de todos nós pensamos que se ia dar por consenso, por unanimidade, como así
aconteceu na comunidade educativa. Eu penso que iso debía de ser o lóxico, en respecto ás normas que temos de cambios de nomes de colexios, de centros educativos, que é unha competencia, insisto, a súa proposta da comunidade educativa. E creo que deberíamos ter respeto a esa autonomía educativa. O que está a promover a AMPA do Apóstolo Santiago non é ningún ataque contra ninguén. É unha decisión, como ben explicou o seu director, que está recollida nun procedimento reglado, unha decisión legal, unánime e lexítima. E máis, tampouco é novidosa. Non estamos ante unha situación novidosa. Vou poñer algúns exemplos dos últimos anos. No ano 2024, o CEIP, Nosa Señora dos Remedios, de Ponteareas, pasou a chamarse CEIP das Vegas. Veigas, perdón, das Vegas non, das Veigas. Quen é a alcaldesa de Ponteareas? Señores do Partido Popular e señoras do Partido Popular, quen é a alcaldesa de Ponteareas? Que decidiu nese pleno que o CEIP, Nosa Señora dos Remedios de Ponteareas, pasara a chamarse CEIP das Veigas? Pois efectivamente é unha compañeira do seu partido. Escoitaron algún tipo de polémica cando a alcaldesa Nava Castro autorizou ou o seu pleno informou desta decisión? Houve algún tipo de polémica? Non, ningunha. No 2025, o CEIP Virxe do Carme de Burela pasou a chamarse CEIP Os Castros. Neste caso, unha alcaldesa socialista. Escoitouse algún tipo de polémica? Ningunha. E antes diso, no 2022, o CEIP da Igrexa de Fe pasou a chamarse CEIP de Brens. E unha vez máis, non pasou nada. Utilizaron os mesmos argumentos que utiliza hoxe o Apóstolo Santiago. Os mesmos argumentos foron utilizados por esas comunidades educativas. Nestes casos que citei, como do Apóstolo Santiago, fíxose tamén por unha aposta por darlle ao colexio o nome do seu barrio, da súa parroquia ou do seu lugar no que está asentado, coa mesma vontade que a comunidade educativa que hoxe trae esta proposta aquí ao pleno. Defender o patrimonio lingüístico e cultural de Galicia, contribuir á preservación dun topónimo único e ensinar ao alumnado a importancia da identidade territorial. Propostas das comunidades educativas que foron autorizadas. E por quen foron autorizadas? Pois polo Conselleiro de Educación, por Román Rodríguez, que é a que lle corresponde esta última autorización, porque efectivamente, despois do trámite deste pleno, será a Xunta de Galicia quen autorice ou non este cambio de denominación do CEIP Apóstolo Santiago. A ninguén lle debera molestar que se cambiara o nome dun colexio polo nome do seu barrio. É inconcebible que hoxe esteamos aquí dando este debate. É inconcebible que escoitemos declaracións feitas por un voceiro da oposición, polo principal voceiro da oposición do grupo maioritario, que di cousas como que estamos nun perigoso proceso de eliminación de todo o que significa Santiago, por cambiarlle o nome a un colexio. Eu tamén son santiaguesa, señor Berea. Non me vai a dar vostede leccións de santiaguismo polo feito de cambiarlle o nome a un colexio. De verdade cree, señor Berea, que Santiago vai perder a súa identidade porque o CEIP Apóstolo Santiago pase a chamarse CEIP da Almáciga? De verdade? O tempo que me pase, restemo da segunda quenda, señora alcaldesa. Penso que é unha mágoa que cheguemos a este pleno con todo este ruído mediático, con esta polémica xerada, e penso que é unha mágoa tremenda que a comunidade educativa se vexa enredada nas miserias máis lamentables da política partidaria. Isto ten os seus responsables, cada quen que dea pois as súas explicacións. O gallá, o Partido Popular, o gallá, o señor Berea, dedicar a parte da súa preocupación que ten polo nome deste colexio a apoiar outras causas importantes tamén para este colexio. Outras necesidades dos centros educativos de Santiago. O gallá, o señor Berea, estivera aí cando
o colexio do Apóstolo Santiago necesita melloras, cando se lle está caendo o tellado. O Gallá estivera aí cando denuncian a falta de profesorado e de persoal de apoio ou os excesos de ratio do alumnado. O Gallá para iso sí que estivera aí e sí que fixera algo máis de ruído e levantar a súa voz. Moitas gracias. Tempo para o señor Guinarte, cando queira. Bueno, vou tratar de non repetirme moito coas cousas que xa se dixeron, ainda que é difícil, porque non hai moito máis que dicir realmente, non? Si quero recordar que o cambio de denominación deste colexio é unha demanda da comunidade universitaria que ven da comunidade académica que ven de lonxe, non? Logo direi algo da comunidade universitaria. En fin, todos sabemos, eu creo que todos sabemos, persoas de todos os grupos que estamos aquí representados sabemos que no mandato anterior, no mandato municipal anterior, o colexio traballaba xa nesa dirección, non? Bueno, é unha proposta feita de conformidade coa normativa da Xunta de Galicia nesta materia. A denominación requerirá, obviamente, a aprobación da Consellería de Educación da Xunta de Galicia, a proposta do Consello Escolar, que ten que ser informada favorablemente por maioría absoluta por o pleno do Concello. En este trámite estamos. Por tanto, non é unha decisión que parta do Concello, non é unha decisión, desde logo, que partira deste grupo municipal. A nos sírvenos o nome Apóstolo Santiago, igual que nos sirve o nome Colexio da Almáciga, pero o Pleno Municipal correspóndelle dar trámite a unha proposta que nace da comunidade educativa. Como se dixo repetidamente, primeiro polo director, por Luís, e logo por algún dos intervintes, que hai moitos precedentes de cambios de denominacións de colexios. Non vou repetilos. Algúns responden á aplicación da lei de memoria democrática, outros responden a cambiar nomes específicos por topónimos, outros á inversa, poñen nomes específicos onde había un nome xenérico. Bueno, pero é que, claro, eu polo menos non me sinto legitimado, non son parte desa comunidade educativa, non me sinto legitimado para intervir e para decirlle aos membros desa comunidade educativa si ten ese colexio que ter este nome ou ten que ter este outro, sempre que, naturalmente, o que se propoña pois respecte a normativa estatal básica, como a Lei de Memoria Democrática, e non supoña pois unha ofensa ou un ataque a ninguén nin a ningunha institución. Por tanto, claro, a min eu creo que non teño que facer unha intervención en apoio da xustificación do cambio de nome, porque esa é unha iniciativa que corresponde a quen corresponde, porque a lei atribúe esa iniciativa a quen lla atribúe, e a decisión final tamén a quen lle atribúe. Por tanto, eu sinceramente non me sinto legitimado para facer aquí unha defensa de que me parece ben o cambio de nome. Ni me parece ben, ni me parece mal. Claro, o que non me parece ben é algún dos argumentos que se utilizaron en algúns medios de comunicación e que, en fin, non sei se dos que se fixeron eco ou que foron promovidos por o Grupo Popular para opoñerse a ese cambio de nome. Claro, decir que o BNG, en fin, eu non vou defender o BNG, que se sabe defender solo si quere, pero claro, decir que o BNG
ten a capacidade, que está querendo transformar a idea da orixe histórica desta cidade e o seu significado, claro, pareceme que atribuirlle unha capacidade extraordinaria que non ten, igual que non a ten o Partido Socialista, igual que non a ten o Partido Popular, non a ten ninguén, afortunadamente, porque non a ten, porque eu creo que pensar e decir públicamente que a identidade histórica de Santiago, decirlo de xeito subliminal, non? Que a identidade histórica de Santiago, o relato que conformou dende hai 1200 anos o nacemento desta cidade, e que non é discutible, nin é discutido, está en risco porque se cambie o nome dunha escola, dun barrio da cidade, home, pois eu creo que é ter moi pouca fe na fortaleza dese relato histórico, desa indiscutida orixe e desa indiscutida identidade de Santiago, que todos sabemos, verdad, que nace ao redor do descubrimento, da inventio, que é o término que máis se utiliza por os estudiosos do tema, da tumba de Santiago o Maior. Ese relato, esa identidade da orixe de Santiago e do que é Santiago como cidade, vese mínimamente afectado, vese nalgún xeito afectado porque se cambie o nome dun colexio, porque deixe de chamarse Apóstolo Santiago ou Apóstolo Santiago e pase a chamarse Almáciga. Home, pois eu creo que non, sinceramente, que creo que en absoluto, creo que é unha cuestión a que se lle pretende dar unha relevancia, non sei se para, en fin, distraer a atención respecto de outras cuestións ou por qué, pero a que se lle pretende dar unha relevancia que non corresponde coa relevancia que ten. En Santiago había outro colexio que levaba o nome de Santiago. Era o colexio de Santiago Alfeo, o que está aquí, a carón, o colexio da Universidade, que despois pasou a chamarse Colexio de Fonseca. Eu creo que non pasou nada, porque deixase de chamarse Colexio de Santiago Alfeo, o sea, Santiago Menor, e pasase a chamarse Colexio de Fonseca. Home, Fonseca, que o mandou construir e que puxo o solar para que se construíse, pois non lle puxo o seu nome, e os que viñeron despois lle puñeron. Eu creo que son cuestións que non ten a trascendencia que aquí se lle quere dar. Nos imos votar a favor desta proposta porque non entendemos que sexa razonable que o Pleno Municipal se opoña a unha proposta unánime do Consello Escolar do Centro e que ten que decidir outra instancia administrativa, que é a Xunta de Galicia. Quedanlle 30 segundos para a seguinte quenda polo Partido Popular. Señor Berea, cando queira. Moitas gracias, presidenta. Neste debate nos estamos a favor do nome da nosa cidade. Santiago. Santiago de Compostela. Nin nos molesta, nin nos parece máis ou menos digna, non? Santiago de Compostela. Todo respeto á iniciativa cidadá, por suposto. Todo o noso respeto á iniciativa cidadá. Teñen a legitimidade de propoñer. Pero nos aquí temos a legitimidade de decidir. E hai decisións que corresponden a todos. E nos entendemos que esta é unha decisión que corresponde a todos, non únicamente á comunidade educativa ou ao Consello Escolar que hoxe está na Almáciga. Porque hai decisións que teñen unha profunda carga simbólica, sentimental e tamén política. Este é un órgano político. Profunda carga simbólica, sentimental e política, como suprimir o nome da nosa cidade dun centro educativo. Pois claro que hai debate, o debate está na cidade. Parece que a xente sí lle interesou este debate. Que é eso de crear debates ficticios? A cidade está falando desta cuestión.
O grupo escolar Apóstolo Santiago é o primeiro grupo escolar desta cidade, de 1954. Se teño ben a información, por tanto, pois ten unha carga maior de simbolismo. Non? Hai algún problema que xustifique o seu cambio? É contrario, por exemplo, aos dereitos fundamentais. Un colexio pertence a toda a cidade. Claro que pertence a toda a cidade. Non a unha asociación nun momento concreto que sí ten a legitimidade de propoñer, pero a de decidir é de toda a cidade. Eso é democracia. Eso é democracia, que acusábanme de que este debate non era democrático. Estamos lo tendo aquí porque estamos cumplindo a lei, estamos tomando unha decisión democrática. Un centro escolar, o seu nome, así o entendemos nós. Non é unha marca comercial. Non é unha marca comercial que se cambia según modas, ¿no? según tendencias. Para nós, estamos falando de patrimonio común. Non vai nin de modas, nin de tendencias puntuais. Que opinan, por exemplo, os exalumnos desta escola? Non son parte sentimental desta escola. Que opinan todos os santiagueses? Por certo, os primeiros que politizaron este asunto foron vostedes. A mí gustaríame saber se é certo que este goberno votou a favor no Consello Escolar. E con que autorización democrática votou a favor no Consello Escolar? Gustaríame saber, porque cando se fala de unanimidade, quería saber se é certo que o goberno sen autorización democrática deste pleno votou a favor nese Consello Escolar. Porque non tiña autorización para votar. Gustaríame sabelo, non teño a información. Porque ali non está BNG, nin Partido Socialista, nin Yolanda, nin Gonzalo. Aí está o Concello de Santiago sentado. Entón, gustaríame saber con que autorización democrática se é certo que hubo unha votación nese Consello Escolar. E reafirmámonos. Claro que hai contido político. Hai un ataque constante do BNG e de Goretti San Martín ao compostelanismo. Está convertindo o Concello de Santiago nun tentáculo e no equipo filial do BNG e de Ana Pontón, sen ningún rubor, gobernando só para os seus e os seus palmeros ou aplaudidores, como dixemos nalgúnha outra sesión. Esas son as súas prioridades, as bandeiritas, as manifestacións do domingo e colocar a todos os seus amigos. E a cidade máis sucia que nunca, os centros socioculturais pechados, así como defende vostede os servizos públicos, os centros socioculturais pechados, a vivenda máis cara cada día, os peores autobuses, é vostede a alcaldesa máis morosa de Galicia con Jácome, teñen o récord, os dous, as fochancas, como están? Como están? O turismo. De verdade, Voy a descontar da de segunda verdade, intervención. isto non dá para máis. Volvo ao comezo. Todo respeto deste grupo e destes concelleiros a iniciativa cidadá, a toda iniciativa cidadá. Legitimidade legal para propoñer, legitimidade democrática aquí hoxe para decidir. Estamos poñendo sobre a mesa argumentos, uns e outros, e decidiremos democráticamente. Remato, cando falamos do nome histórico dun centro público, nos entendemos que pertence a toda a comunidade, non únicamente a comunidade educativa, puntual e temporal nun momento concreto. Identidade compartida e patrimonio común. Non é unha moda, é patrimonio común, identidade compartida. E nos votamos a favor dese patrimonio común e desa identidade compartida que está no nome desta escola, que o nome da nosa cidade, da que somos e da que queremos seguir sendo, Santiago de Compostela. Moitas gracias. Ben, pasamos ao tempo da réplica, ten 8 segundos menos, cando queira, señora Louzao.
Vostedes logo, cando van aos consellos escolares en representación do Concello, non votan, non falan, porque se é así estaría ben sabelo para cambiálos, porque nos consellos escolares os representantes do Concello evidentemente participan e teñen toda a legitimidade para facelo, incluídos os da oposición, que neste Concello tamén é así. A min a verdade é que me parece ridículo montar todo isto por este asunto. O problema non é debater, señor Berea, o problema é onde sitúa vostede o debate, porque permítame decirlle que parece que ten unha obsesión con Goretti San Martín. Falan vostedes de que isto non o pode decidir a comunidade educativa, que nos corresponde a todos e todas as compostelás, e que non o pode decidir un consello escolar ou unha AMPA puntual, ou pedía o señor Muiños máis xustificación para o cambio do nome. Pero que miren, isto estáse facendo como indica a normativa que vostedes mesmos teñen aprobada na Xunta. Aí non di en ningún momento que haxa que facer un referéndum de toda a cidadanía do Concello, repetilo cada X anos, porque claro, vai cambiando o censo, nin que haxa que xustificalo, señor Muiños, como ben dixo o director esta mañá. Teno que aprobar 2/3 do Consello Escolar, neste caso foi por unanimidade, e informar favorablemente o Pleno. Informar, o Pleno non decide, o Pleno informa. Quen decide é a Consellería de Educación. Señor Muiños, hoxe o que informamos é o cambio do nome, non pode vostede agora propoñer aquí nomes novos e alternativos, iso correspondíalle á comunidade escolar, e desde logo, se vostedes non apoian esta decisión, que é o que me pareceu entender, espero estar equivocada, de verdade yo digo, porque terán que explicarlo a eles e a eles, se non respetan a autonomía do centro e a comunidade educativa por unanimidade, terán que explicar vostedes. Este colexio pasou por múltiples situacións, algunha moi complexa, tivo risco de peche. Onde estaba aí o Partido Popular? Na Consellería, alentando o peche. Sí, alentando o peche desa Consellería, señor Rubio, coñece a historia educativa deste Concello. O colexio está moi necesitado, sabe vostede que estivo ali, sabe seguramente se foi alguén máis, non o sei, de moitas obras desde fai moitos anos. Por poñer un exemplo dunha grande e dunha menor, pequeniña, pois podemos falar do cambio do tellado ou das venecianas do Salón de Actos, que son dignas de ver. Onde está aí a Consellería de Educación? Onde está o Partido Popular? Pasando de facer esa obra, caen as tellas do teito. Como dixo o director esta mañá, informouse varias veces. Pasando, o que os enfada, o que os alporiza, o que os indigna sobremaneira é a proposta de cambiarlle o nome. Unha proposta que ven dun AMPA e dun profesorado comprometido que traballa cada día por unha educación pública e de calidade con participación por parte das familias formando unha comunidade educativa activa e enriquecedora. Iso tamén é patrimonio de Compostela. Señor Berea, iso tamén é patrimonio de Compostela. Dixéronse aquí varios nomes que cambiaron, hai dúcias, como dicía, corporacións variadas aprobadas polo Conselleiro de Educación, entendo que todos e todas elas, para o PP serán perigosos rojos contrarios ao orde establecido e a la gente de bien, porque foi o que levamos escoitando... Por favor, non interrompan. É o que levamos escoitando todos estes días. As declaracións están aí, pode escoitalas a cidadanía, que estamos tomando decisións sectarias e radicais en contra da nosa esencia, da nosa historia, do noso patrimonio. A verdade é que sería de risa se non fose pola pena que dá. Moitas gracias. Señor Muiños, ten 2 minutos e 10 segundos, cando queira. Sí, moi breve, son solo 3 ideas que Por favor, señor Otero. 3 ideas que quería resaltar. O primeiro, o Goberno ten a responsabilidade de procurar un consenso suficiente da cidadanía para que unha iniciativa prospere nos órganos representativos. E consenso non existe, vémolo nas diferentes iniciativas cidadás que se produciron, unha vez se coñeceu a noticia, estamos lo vendo pois aquí. Segundo, existe unha posibilidade de consenso e de encontro entre todas e todos. Por que o nome da Almáciga non se sumou ao Apóstolo Santiago? CIP Almáciga Apóstolo Santiago, só deixo en riba da mesa. Terceiro, e conclúo, empregar o argumento de que outros centros mudan de nome, pois é bastante falar, non? Porque estes días escoitei algunha xente que puño un exemplo no antigo CIP Bispo Guerra Campos de Ames, que mudou o seu nome por o de Amaía. Claro, vanme comparar o noso caso co dun nome que era dun procurador franquista, designado directamente polo ditador, que incluso se pronunciou públicamente en contra da lei de reforma política de Suárez. Esa sí era unha cuestión de memoria democrática, non de incomodidade. Insisto, dixen na miña primeira intervención, a convivencia é a resposta. Grazas. Grazas, señor Muiños. Señora Rozas, 2 minutos menos 5 segundos, cando queira. Xa o comentou a voceira do Bloque Nacionalista Galego, pero volvo a insistir na pregunta. Señor Berea, os seus concelleiros e concelleiras do Partido Popular pídenlle autorización dos seus posicionamentos nos consellos escolares a alguén deste concello? A resposta xa lle digo eu que non.
non pida para os demais o que non ten sentido pedir e, sobre todo, o que vostedes tampouco fan. Por outra banda, eu creo que vostede acaba de demostrarnos e facer un exercicio de manipulación con este tema impresionante. Impresionante, a verdade. Xa o demostrou na intervención anterior da auga, onde me acusou a min de cuestións que claramente demostraban que non se leu os informes e que ven aquí a votar por votar sen informarse realmente da realidade, que a realidade é o que menos lle importa, porque eu, bueno, aclarar, na miña intervención da auga, dicen todo o que está nos informes da Cátedra da Coruña, informes do Tribunal de Contas e sentenzas. En esta ocasión, neste tema, acaba de volver a demostrar esa campaña de manipulación. Neste tema, acaba de demostrarnos que o que lle interesa a vostede non é Santiago. Non, a vostede non lle importa Santiago nin a súa identidade. Vostede importalle facer unha campaña de descrédito ao goberno e utilizou a comunidade educativa para iso. E xuntou nesa polémica eses clásicos que tamén funcionan ás veces de ideoloxía, religión, apóstolo Santiago e que son máis clásicos da ultradereita. A min que fale de modas demóstrame esa falta de sensibilidade e esa falta de criterio polo Concello de Santiago. Falar de modas por usar un topónimo demostra que non ten vostede ningún tipo de coñecemento do que é Santiago e do que é o barrio da Máciga. E criticar un procedimento arreglado aprobado polo Partido Popular na Xunta de Galicia demostra o mesmo tamén. Señor Guinarte, ten 30 segundos. Bueno, chegaránme. Nós estamos a favor de Santiago, é que, claro, a cuestión é que eu non vexo que teña moito que ver este cambio de denominación do colexio con estar a favor ou estar en contra de Santiago. Non hai ningún problema que xustifique o cambio de nome, eu xa o dixen, a nós válenos que se chame Apóstolo Santiago, pero se a comunidade educativa, que é a que segundo a lei da comunidade autónoma ou a legislación da comunidade autónoma ten atribuída a competencia para facer esa proposta, pois nos non temos por que opoñernos a esa proposta. Que non é unha proposta do goberno municipal, é unha proposta da comunidade educativa do colexio. Nós non votamos aquí a favor dunha proposta do goberno municipal. Grazas, señor Guinarte. Señor Berea, ten 2 minutos menos 15 segundos. Ao chegar a 15 deberá parar, cando queira. Moitas gracias. Queda claro que vostedes politizaron este asunto, votando no Consello Escolar sen ter autorización deste pleno, que é o competente. Eu estou convencido que os meus compañeiros nos consellos escolares non toman decisións cuxa competencia depende deste pleno. O goberno sentado no Consello Escolar do Apóstolo Santiago non está en nome persoal ni dun partido, está en nome de todo o Concello. E esa decisión vaise tomar hoxe aquí. Democracia. Cal é o problema? Acúsame vostedes de falta de democracia. Non sei en que. Eu dixen total legitimidade do Consello Escolar para propoñer, total legitimidade hoxe aquí para decidir. Entendo que iso é a democracia. E nos temos un criterio que o nome dunha escola non lle pertence á comunidade educativa nun momento concreto, que lle pertence a todos os santiagueses, que son os que van a decidir hoxe aquí representados por nós. Ninguén falou de referéndum. Non sei exactamente de onde saca esa cuestión. E a normativa é moi clara. O Concello ten que informar. Estamos seguindo a normativa. Pero informar non é dación de conta. Informar é posicionamento e que cada un dé a súa opinión, que é o que estamos facendo hoxe aquí. Por lo tanto, remato como comecei, total respeto a calquera iniciativa cidadá, total legitimidade legal para propoñer, pero a democracia é que hoxe os santiagueses decidan se queren defender o patrimonio común ou se queren cambiar o nome do Colexio Apóstolo Santiago. Rematou o seu tempo.
moi breve porque penso que xa está todo dito, pero o certo é que creo que a maioría da veciñanza que estea escoitando este debate ou que o vexa en algún momento dirá, como a min, que nunca pensou ter que escoitar as cousas que escoitamos neste pleno e fora do pleno arredor deste debate. Que alguén se revolva, parece, por propoñer mudar o nome por un nome dun topónimo, por un nome tradicional do noso concello, eu creo que é algo inexplicável. É algo que eu non sei como yo van facer chegar ao conxunto da veciñanza de Santiago. Que se faga dunha maneira absolutamente respetuosa e estricta, non só democrática, senón coa normativa legal que nestes momentos ditamina como se fai. Que se faga da maneira exacta. Eu, a verdade, o que está claro é que algún partido político, concretamente, sen ninguna dúbida, o Partido Popular, o único que lle interesa é xerar ruído, porque por suposto que é lexítimo ter unha posición, e por suposto que é lexítimo manifestarse en contra, pero o que non é lexítimo é aproveitar este debate para difamar, para enlamar, para dicir mentiras, para única e exclusivamente intentar tirar réditos electorais, que é o único que está detrás de todas e cada unha das afirmacións que están facendo. O lóxico é respetar neste caso o que é unha posibilidade que teñen os centros de, a través do seu consello escolar, dicir pois cal é unha proposta de nome que logo o Concello, exactamente igual que aconteceu en moitas ocasións en moitos outros lugares, en moitos outros concellos do país, ditamina favorablemente para que a Consellería escolla. Poden ter por suposto, unha posición. O que non poden é utilizar isto para difamar, para enlamar, para dicir mentiras e intentar tirar réditos electorais, que é o único que está detrás do debate que están facendo aquí e moito fora de aquí. Pasamos á votación cando queira, señor secretario. Proposta para informar favorablemente do cambio de denominación do Centro Educativo CIP Apóstolo Santiago, denominación actual por CIP da Almáciga, denominación proposta. Votos a favor, grupos municipais, BNG, Compostela Aberta e Socialista. Votos en contra, Grupo Municipal, Partido Popular. Abstencións, concelleiras e concelleiro non adscrito, rexéitase a proposta. Ben, imos facer un descanso desde agora até a 1:05. Desde logo. Ben, continuamos logo a sesión. Neste caso... Alcaldesa. Sí. Unha cuestión de... Escoítase. Sí, sí. Escoítase. Unha cuestión de orde que parece suficientemente grave como para falar en sesión plenaria. Eu, polo menos, non teño lembranza de que pasara algo así. Gustaríame saber se é certo que un dos invitados, ou polo menos saudou o goberno, membros da AMPA do Colexio Apóstolo Santiago, o rematar a votación nesta sesión plenaria, achegouse ao compañeiro Gonzalo Muiños, tocando o nombreiro e dicíndolle expresamente, no exercicio dunha representación pública, eres un puto sinvergüenza. Gustaríame saber se é certo e se ten algo que decir o goberno. Ben, aquí non houbo primeira cuestión, aquí non hai invitados, senón que as sesións plenarias, como sempre, son abertas ao público, pode vir todo o mundo que queira. É certo que ao final do remate da anterior sesión, Gonzalo Muiños dirixiuse aquí para comentar que fose que era esa cuestión que lle acababan de decir, e xa digo, desde logo, a nos nos parece de recibo que se insulte nin se lle diga nada a ninguén, non? Iso foi o que dixo Gonzalo cando se achegou aquí, pero insisto que en todo caso que é unha persoa que estaba no público que fixo iso, que non é ningunha convidada
polo goberno, digo tamén polo que acaba de dicir. É unha persoa que libremente pode vir ao pleno porque os plenos son públicos. As persoas que estaban aquí foron saudadas expresamente pola concelleira que tiña o debate e dixo benvidos os membros da AMPA. Por favor, digo, este tema creo que queda xa solucionado. Non queda solucionado pola nosa parte. Queremos saber se as persoas que estaban aquí e que foron saudadas e se lle deu unha benvida expresa por parte da voceira nese momento do goberno eran da AMPA. Por ser unha das persoas que realmente ou sufrimos, non? Pois por higiene democrática prefiro que continúe pois o pleno, que aquí ademais se está a debatir uns dun xeito, outros doutro, con maior tensión, intensidade, vehemencia ou que sexa, penso que debemos seguir o curso do pleno. Xa se debatiu ampliamente unha serie de puntos e, xa digo, por higiene e democracia e por non dar máis importancia a un mero incidente, que siga o curso do desenvolvemento do pleno con total normalidade, sin máis, Nos por higiene democrática entendemos que ten que quedar claro se eran ou non invitados da concelleira que os saudou ao chegar e dixo que eran membros da AMPA do Apóstolo Santiago. Por tanto, non eran veciños descoñecidos. Queremos saber o que pasou cando hubo un insulto expreso a un concelleiro chamando puto sinvergüenza, tocándolle ombreiro. Mire, señor Berea, é que vostede o único que quere é armar ruído, porque xa lle dixen primeiro... O ruído non o estou montando eu, o ruído o montou. O único que quere... un membro supostamente da AMPA que tocou a un concelleiro cando está rematando de votar e chamoulle puto sinvergüenza. Queremos saber que é o que está pasando aquí. Primeiro, acabo de decir eu públicamente que non me parece de recibo que ningunha persoa do público lle diga absolutamente nada ás persoas que están aquí sentadas concelleiras e que non nos parece que esa sexa unha actuación que desde logo para nós claramente rexeitamos. Mais non podo dicir. Entón, por favor, vostedes, se o que queren é armar lío, eso é o que parece, porque xa o dixen e creo que queda clarísimo. Vamos. Señora Louzao, sí. Mire, de verdade que é unha mágoa todo isto e o seu afán de protagonismo lamentable, porque o señor Muiños, que foi a persoa... De verdade, isto... Por favor, deixen falar, porque nos deixamos falar o seu portavoz, Saben o que é a democracia? Porque vostedes aquí insultannos todo... Por favor, estean en silencio. Por favor, ela pode decir o que queira agora porque está na cuenta de palabra. Moi brevemente. O señor Muiños, que é a persoa que di que foi increpada, xa dixo que por favor seguíramos co pleno, pero a vostede non lle parece suficiente, porque como sempre quere armar lío. De verdade, eu de verdade pídolles un pouco de mesura, porque isto é enfermizo, de verdade, yo digo. Eu non convidei a ninguén, os plenos son públicos, son abertos, ven quen quere. Por suposto que saudei os representantes da AMPA, faltaría máis, igual que os saudaron outros membros da corporación, igual que saudei as outras dúas persoas que falaron, igual que vostedes fan sempre. Non sei se saudaron vostedes aos membros da AMPA, o lóxico é que o fixeran, igual que saudamos a todo mundo que está cando está sen ningún problema e con normalidade democrática. Entón, non queira vostede retorcer a realidade para insinuar continuamente cousas que non son certas. Eu tamén quero dicir que se alguén, como di vostede, o insultou, por suposto que o condenamos. Non se debe insultar a ninguén, nin dun lado nin de outro, por suposto, pero de verdade que non axudan vostedes nada subindo o tono continuamente neste pleno. Eu de verdade pídollo... Rematou, imos continuar co debate. Rematou, non, imos continuar co debate. Non hai non estou de acordo en que remate. Bueno, pero eu sí. Bueno, pois por higiene democrática hai unha alusión directa. Hai unha alusión directa. Non, hai unha alusión directa. O artigo do regulamento... Un invitado do BNG insultou e increpou a un concelleiro. Pero a ver, quéreme... Nos non podemos traer invitados porque se nos dixo que na biblioteca había un espazo reducido. Se nos dixo expresamente. Queremos saber quen trouxo a 4 invitados da AMPA que insultaron a un concelleiro. Por tanto, a biblioteca non é aberta. A biblioteca non é aberta. Que seguíramos adiante... Vamos a seguir co pleno... Non estou de acordo. Non estou de acordo. Pero non estará de acordo, pero aquí a que dirixo o debate son eu. Pero terá que explicar, explico yo, pero se me deixa e apaga o seu micro e se me deixa, por favor, explico e a continuación vamos a seguir e non vou dar máis palabras. Se o explica, pois explique porque poden traer invitados e nos non. Pero a ver, por favor, o que vostede que está buscando é un enfrontamento, vostede leva tempo buscando iso, pero mire, voulle decir, as intervencións por alusión segundo o regulamento din o seguinte: cando a xuízo do presidente ou presidenta, que son eu,
no desenvolvemento dun debate se fixesen alusións que impliquen xuizos de valor ou inexactitudes que afecten ao decoro ou dignidade da persoa ou a conduta dun concelleiro ou concelleira ou membro da Xunta de Goberno, poderá concedérselle á persoa aludida o uso da palabra. Eu, a xuizo meu, non houbo neste debate ningún xuizo de inexactitude que afecte ao seu decoro ou dignidade. E, ademais, hai unha petición expresa da persoa aludida para que continuemos co pleno. Por tanto, imos continuar co pleno. Ten vostede que explicar por que mentiu dicindo que a biblioteca era de acceso libre cando nós non temos dereito a ter invitados na biblioteca. E aquí había membros da AMPA que insultaron a un concelleiro, tocándolle no ombreiro, chamándolle puto sinvergüenza. Bueno, vostede é o que quere ter sempre a última palabra. Acabo de decir que continuamos o debate. Quero que vostede responda. Non, vostede leu un artigo do reglamento, necesito que responda. Pero, a ver, señor Berea, eu xa respondín. Non vou a volver a entrar nas súas provocacións. Eu xa respondín a este tema. Vamos a ir co debate. Ten que responder porque había 4 membros da AMPA que insultaron a un concelleiro e foron dándolle a benvida. Deulle a benvida a concelleira. Queremos saber se foron invitados do BNG, nada máis. Pero acabo de decilo xa. Estes debates son públicos e aquí ven quen quere, por suposto. Entonces pregunto eu, por que para nós non é público? Por que para nós non é público? Porque dixéronos que desde que os debates desde que hai debate na biblioteca, non podemos traer invitados. Así se nos trasladou. É que non hai invitados, neste caso hai persoas que poden asistir a sesións plenarias e dixemos que, por suposto, non poden vir moitas persoas tendo en conta cal é o espazo, única e exclusivamente tendo en conta cal é o espazo, e de feito houbo xente que subiu en distintas ocasións aquí e marchou por falta de espazo, nada máis. Pero aquí non hai convidados de ningún grupo político, non hai ningún convidado. Pasamos e seguimos coa orde do día. A seguinte proposición é presentada pola concelleira non adscrita Mercedes Rosón Ferreiro para a activación de mecanismos para a planificación e dinamización do Xacobeo 2027. Cando queira, señora Rosón. Bo día de novo. Santiago ten que liderar a planificación do Xacobeo 2027. O Ano Santo é un evento da nosa cidade cun impacto cultural, social e económico enorme, pero non exento de retos. E Compostela é quen o vive, quen o acolle e quen asume as súas competencias. Por iso non pode quedar reducido a unha marca xestionada por terceiros. Santiago non pode quedar relegada a un papel secundario convertida nun mero escenario ou nun simple receptor de peregrinos mentres as decisións estratégicas se toman fora. A marca Xacobeo non pode xestionarse de costas á cidade que lle dá sentido. Santiago debe liderar a súa proxección exterior en colaboración leal con outras administracións, pero defendendo as súas prioridades. As prioridades da nosa veciñanza non poden quedar subordinadas a intereses alleos. Lía hai unhas semanas un artigo de Francisco Candela sobre este asunto no que decía con moito atino que a comunidade autónoma na práctica tense apropiado do evento do Ano Santo. E é certo. Cal é a capacidade real do noso Concello de decidir as deduccións fiscais por patrocinios e accións privadas? Cal é a capacidade real do noso Concello de definir o fin dos moitos cartos públicos que se destinan ao Ano Santo? Cal é a capacidade real do noso Concello para xestionar a programación cultural e lúdica que se propicia arredor do evento? Nós creemos que isto debe reverterse, debe reforzarse a coordinación entre institucións, pero, sobre todo, debe reforzarse o diálogo dentro do noso municipio con todos os actores interesados e afectados polo Ano Santo. Por iso, o primeiro é instar a Xunta de Galicia a activar a Comisión Organizadora do Xacobeo, garantindo unha verdadeira coordinación entre administracións. Pero esta proposición vai máis aló diso. Propomos tamén a creación dunha Comisión Especial Municipal, un espazo de participación real no que estean representados o sector turístico, a hostelería, o comercio, os colectivos culturais e de ocio, as asociacións veciñais e a propia corporación, con o único obxectivo de proxectar o evento de maior impacto social, cultural, relixioso e turístico do noso Concello. Nada máis que iso. Porque
Planificar ben significa escoitar, significa anticipar necesidades logísticas, culturais e de seguridade, significa definir estrategias de comunicación eficaces, significa garantir que o impacto positivo do Xacobeo se multiplique e que os seus efectos negativos se minimicen. E significa, sobre todo, apostar pola sostenibilidade, preservar o noso patrimonio histórico e ambiental, coidar o espazo público, garantir que os beneficios do Xacobeo non sexan efémeros, senón que deixen pegada duradeira na cidade. A calidade dun destino turístico non depende só da súa oferta de ocio, depende tamén da limpeza das súas rúas, da seguridade, do transporte público, dos aparcadoiros, dos equipamentos. Depende de investimentos que perduran no tempo e que melloran a vida das persoas que viven aquí todo o ano. Por iso defendemos que se prioricen aqueles investimentos estruturais vinculados ao Ano Santo que reforcen a calidade e a sostenibilidade da nosa oferta. O Xacobeo xa ten unha enorme capacidade tractora pola súa natureza e pola forza da súa marca. Non precisa dunha carreira desmedida de publicidade ou de programación efémera para atraer visitantes. Precisa, en cambio, dunha cidade preparada para asumir a carga turística deses meses, ordenada e pensada tamén para quen a habita. Todas as ferramentas de financiamento, subvencións, patrocinios e deduccións fiscais asociadas ao Xacobeo deben reverter en primeiro termo en Santiago, no seu tecido empresarial e no sector turístico local, e deben xestionarse con transparencia e eficiencia. En definitiva, esta proposición busca algo moi sinxelo e ao mesmo tempo fundamental: que Santiago asuma o liderado que lle corresponde, que planifique con tempo, que coordine con lealdade institucional e que implique a toda a cidade na construcción do Xacobeo 2027. Grazas. Grazas, señora Rosón. Ten a palabra o señor Guinarte, cando queira. Sí, bueno, a nós parecenos ben esta proposición. É certo que hai unha emenda presentada por o Goberno Municipal que non sabemos se vai a ser admitida ou non. Por tanto, en fin, na segunda intervención faremos algunha alusión a este tema. O certo é que con relación ao Xacobeo do ano 27, pois parece evidente que a Xunta de Galicia leva pois un certo retraso, polo menos no que ten que ver coa activación dos instrumentos de cooperación interadministrativa. Se un lee pois as noticias de prensa do ano previas ao Xacobeo do ano 21, pois, bueno, aí había referencias constantes á activación desa comisión organizadora, incluso con referencias do señor Feijóo para non incurrir na suposta imprevisión do anterior Xacobeo, para coordinar as actividades con as outras administracións, con específica referencia aos concellos, ás diputacións, etc., e con moi específica referencia, ademais, ao Concello de Santiago de Compostela. Polo que respecta ao ano 27, de momento o único que coñecemos son pois os chamamentos do presidente Rueda a que o Goberno Central active os mecanismos de patrocinio para fornecer de recursos e facilitar as actividades que a Xunta quere organizar en torno ao Xacobeo 27, anuncios de prensa como os destas últimas semanas, de que vai haber, máis actividades que nunca, que o Xacobeo se prepara con 3 millóns en axudas para actividades en todos os concellos, etc., pero, da demanda que tamén coñecemos a través da prensa do Concello de Santiago de sentarse coa Xunta para falar da organización do Xacobeo, pois que saibamos, pois non hai nada, non? E obviamente esa coordinación interadministrativa é absolutamente necesaria, porque por máis que a Xunta de Galicia
utilizando Santiago como excusa, queira facer ver que o Xacobeo é algo que non é de Santiago, sino que é de Galicia, e aí, en fin, é curioso porque falábamos fai non moito tempo do tema en fin, deso que definen como compostelanía e demais. Bueno, eu creo que non hai nada máis de Santiago que o Ano Santo, que é de Santiago, que é Ano Santo Compostelá. Por tanto, en fin, querer facer creer que o Xacobeo é unha cousa que non vai con Santiago, que vai con algo que, en fin, que está por riba, eso sí, utilizando despois as imaxes de Santiago para a promoción turística e demais, pois tampouco lle fai un favor a Santiago. Por tanto, nós imos votar a favor desta proposición á espera de saber se admite a emenda presentada. Aproveito para recordar que no pleno do día 28 de xaneiro do ano 21 se aprobou unha proposición do BNG coa abstención de Compostela Aberta para crear unha comisión especial para o Ano Santo 2021. En esa proposición, Compostela Aberta defendeu que fose o Consello Municipal de Turismo, que agora sería o foro, quen asumise esas funcións, emenda que non foi apoiada polo BNG. Pero, bueno, seguro que as cousas cambiaron. Ten a palabra a señora Louzao cando queira. Ben, pois moi bo día de novo. Bueno, é evidente, comentaba o señor Guinarte, pois agora falaba da Xunta de Galicia e digo eu que é evidente que ata o momento non tivo interese en colaborar co Concello de Santiago de Compostela no ámbito turístico. Hai múltiples exemplos, como a falta de vontade en clarificar a ordenación das vivendas de uso turístico e sentarse co Concello de Urbanismo para iso, a falta de compromiso no apoio do aeroporto de Santiago Rosalía de Castro e na posta en marcha dunha estrategia aeroportuaria de país ou os múltiples atrancos que puxo para aprobación e recadación do imposto ás estadías turísticas. Por non falar xa de que o director de Turismo de Galicia siga case 3 anos despois de que comezara este mandato sen aceptar reunirse co Concello de Santiago ou que o presidente da Xunta veña de celebrar 2 anos no cargo sen reunirse coa alcaldesa. A alcaldesa da capital do país. Desde logo unha falta de respeto non para este goberno, senón para a cidadanía compostela. Coincidimos coa súa exposición de motivos, señora Rosón, en que Compostela debe ser absolutamente protagonista do Xacobeo, pero tamén entendemos que a Xunta de Galicia a entidade que promove esta celebración e que, polo tanto, o lóxico é facelo de maneira coordinada con eles. Non ten sentido, entendemos, que o Concello de Santiago xestionase esta cuestión pola súa banda, sen ningunha interlocución coa Xunta, primeiro, porque non é a forma que temos de entender a política, o lóxico é traballar de forma coordinada, e segundo, porque é a Xunta de Galicia quen ten a marca, o persoal, e o máis importante, os recursos para poñer en marcha todo o relativo ao Xacobeo. Ten incluso unha empresa con esa encomenda. Seguramente aí estamos de acordo, Compostela tería que ter moitísimo máis protagonismo en todas as decisións que se tomen aí. O 11 de xaneiro do 2018 publicábase no DOGA un decreto mediante o que se creaba a Comisión Organizadora do Xacobeo 2021, en xaneiro do 2018. E na súa composición había unha persoa representante do Concello de Santiago. Até o momento, para o ano 2027, a Xunta de Galicia non convidou a participar a ningunha persoa representante do Concello de Santiago, ningunha comisión organizadora do Xacobeo 2027, senón ali estaríamos, por suposto. Poderíamos pensar que unha vez máis a Xunta está deixando de lado o noso Concello, pero a realidade parece aínda peor. Non nos consta ni sequera que activasen a comisión. Non fomos quen de atopar ningunha información ao respecto. Efectivamente, como dicía o señor Guinarte nesta ocasión, a Xunta de Galicia vai con retraso. No DOGA só aparece o decreto polo que se regula a utilización da marca Xacobeo 2027 e o anuncio da convocatoria de patrocinios. Ademais, a principios deste mes, presentouse esa campaña de patrocinios nun acto no que estaba o presidente da Xunta, o conselleiro Diego Calvo e o director da Axencia de Turismo de Galicia, e tamén había alcaldes, deputados e ata o presidente da Deputación de Pontevedra. Todos, por suposto, do Partido Popular. Ao Concello de Santiago
non nos convidaron a este acto. Por tanto, como dicía, para o Xacobeo 2021 a comisión organizadora estaba creada desde o 11 de xaneiro do 18 e o plan estratégico do Xacobeo elaborado desde o 2019. En esta ocasión, a 10 meses do inicio, non nos consta que haxa ningunha cousa nin a outra. Nese sentido, concordamos coa proposta da concellera non adscrita Mercedes Losón para instar a Xunta de Galicia a activar esta comisión organizadora do Xacobeo 2027, garantindo esa coordinación interadministrativa na planificación e programación do Ano Santo, e pedimos, unha vez máis, que a relación ten que ser constante co Concello de Santiago de Compostela, porque só así se garantirá o éxito dese Xacobeo 2027. O noso obxectivo é que este 2027 constitúa un sólido paso máis na transformación do modelo turístico, que non caíamos só nos datos cuantitativos, senón tamén no retorno pro conxunto do Concello e a integración armónica coa vida cotiá da veciñanza. Ademais de que entendemos tamén que o lóxico é que a veciñanza, nomeadamente a Compostelá, saiba en que se están investindo, en que se van a investir os moitos millóns que estamos seguros que a Xunta gastará no Xacobeo 2027. Polo que nos relativo a instar o Goberno local a crear unha comisión especial, estando de acordo, entendemos que o lóxico é que sexa dentro do Foro de Turismo Sustentable. No regulamento deste foro, que como ben sabe a señora Rosón está agora mesmo na tramitación interna para chegar ao pleno, esperemos que no vindeiro mes, contémplase un plenario, unha comisión permanente e incluso a posibilidade de creación de grupos de traballo para tratar temas específicos. Entendemos que o ámbito propicio para garantizar a participación sectorial, empresarial e tamén da veciñanza en toda esa planificación e coordinación das actividades do Xacobeo e tamén para garantir que a opinión da cidade se teña en conta é precisamente o Foro de Turismo Sustentable. Por iso fixemos unha emenda nese sentido, nese debate que decía o señor Guinarte, Goretti San Martín dicía que lle parecía ben que se fixera tamén dentro da Comisión Municipal de Turismo, que a activaran e que fora ali sen ningún problema. Mas nada máis, moitas grazas. Grazas, señora Louzao. Señora Baleato, cando queira. Bo día a todos e a todas. Coincidimos coa señora Rosón en recoñecer que o Xacobeo constitúe un evento de relevancia cultural, patrimonial e turística excepcional para Santiago, pero tamén para Galicia e para España. Con respecto ao primeiro punto da súa proposición, no que insta a Xunta de Galicia a activar unha comisión organizadora do Xacobeo garantindo a coordinación interadministrativa, debemos realizar dúas consideracións. A primeira é que Galicia aposta decididamente e cree no Xacobeo e o propio Parlamento de Galicia aproba por unanimidade as iniciativas sobre o impulso ao Xacobeo e o Goberno galego implanta medidas para facer un Xacobeo cada vez máis importante, diverso e internacional. E a segunda é que é o Goberno central o que entorpece e dificulta con demoras continuas a posta en marcha de medidas que benefician o Xacobeo. Ata en 5 ocasións nestes 2 últimos anos, o Grupo Parlamentario Popular levou ao Parlamento de Galicia iniciativas para o impulso do Xacobeo, sobre os patrocinios, as súas desgravacións fiscais, as últimas sobre a petición do Goberno Central da declaración do Xacobeo 27 como acontecemento de excepcional interese. Porén, pola banda do Goberno Central, foron continuos os atrancos ou o desinterese por impulsar esta declaración e, con iso, por en marcha a posibilidade dos patrocinios e, consecuentemente, as futuras desgravacións fiscais que poderán practicar as empresas e entidades patrocinadoras. Gustaríame lembrarlles que no último Xacobeo 21-22 foron alrededor de 40 as entidades patrocinadoras por un importe de 28 millóns de euros en actividades que se celebraron por todo o territorio galego e que desfrutaron centos de miles de persoas entre asistencia persoal e presencia en redes e medios de comunicación. Como lles estaba a dicir, o Goberno Central devorou moito a declaración do Xacobeo 27 como acontecemento de excepcional interese público, a pesar do apoio do Consello Xacobeo presidido polo Ministro de Cultura e da presentación dunha iniciativa do Grupo Popular nas Cortes Xerais que foi vetada na súa tramitación. Finalmente, ante a presión e continuas solicitudes por parte do Parlamento e Goberno galegos, a declaración do Xacobeo 27 como acontecemento de excepcional interese público foi aprobada e publicada a través do Real Decreto Lei 8/2025 de 8 de xullo deste pasado ano, cunha duración que abrangue desde 1 de xullo de 2025 ata o 30 de xuño de 2028. Insisto, en que un ano santo Xacobeo aporta a Galicia, pero tamén a Santiago, valores e cualidades. Representa unha oportunidade única para reforzar o posicionamento internacional da nosa cidade, de Galicia e de España como destino cultural e turístico de referencia. E o seu desenvolvemento ten un impacto directo sobre sectores estratégicos da economía compostelán e da galega, como o turismo, a hostalaría e a
a gastronomía, así como sobre iniciativas de sostibilidade e preservación do patrimonio. Os patrocinios tamén xeran unha identificación do patrocinador co elemento patrocinado e dun xeito especial con Galicia, coa súa sociedade e coa súa forma de vida, creando unha singular sensación de orgullo e pertenza. E, ademais, funcionan como efecto trator sobre o sector, como dicía, da hostalería e do turismo. A señora Rosón pedía instar a Xunta de Galicia a activar a Comisión Organizadora do Xacobeo 27. Nese sentido, debo sinalar que a Xunta xa está a facer os seus deberes. A Xunta xa puxo en marcha o 4 de febreiro deste ano a convocatoria do Plan Director de Patrocinios para a programación do Xacobeo 27 con ferramentas que permitan ordenar e sistematizar o proceso, dotar de seguridade xurídica e permitan traballar con máis previsión, garantindo a igualdade de oportunidades para os operadores e maximizando o impacto social, cultural, turístico e económico do Xacobeo 27. A convocatoria está dirixida a operadores económicos con experiencia acreditada na produción de eventos de impacto e ten carácter aberto. Existen unhas liñas de programación tamén que son orientativas, pero destacan os eventos urbanos, celebración de actuacións musicais e artísticas de primeiro nivel en cidades galegas, eventos culturais de referencia, apoio a festivais profesionais de música, teatro, danza, cinema ou literatura que funcionen como escaparates do talento galego e plataformas de proxección internacional, eventos singulares de proxección nacional e internacional, actos culturais, deportivos ou institucionais de carácter único, encontros, congresos e foros temáticos, iniciativas de debate e intercambio de coñecemento arredor da cultura, o turismo, a innovación e o Camiño de Santiago, actividades deportivas vinculadas ao Camiño de Santiago como organización de probas deportivas, carreiras populares, marchas, actividades náuticas ou de natureza, tamén iniciativas innovadoras e creativas con proxectos que incorporen novas tecnoloxías, formatos inmersivos ou propostas experimentais capaces de diferenciar a programación galega e proxectar unha imaxe innovadora do Xacobeo. A Xunta avanza así na organización do Xacobeo 27 con previsión, reforzando a seguridade xurídica do procedimento e impulsando a colaboración público-privada. Agora ben, o Estado segue a demorar a posta en marcha dos patrocinios por parte das entidades interesadas. Para poñer en marcha o programa de incentivos fiscais do Ano Santo Xacobeo 27 é necesario que o Goberno Central axilice a asinatura dun convenio coas comunidades autónomas que forman parte do Consello Xacobeo e que permitirá crear unha comisión interadministrativa como órgano administrativo colexiado que actúe como órgano xestor do programa. O non ter aprobados os orzamentos xerais do Estado, o Goberno non puido pôr en marcha esta comisión e agora faise necesaria a asinatura dun convenio entre as comunidades autónomas que forman parte do Consello Xacobeo que teñen que levar o seu órgano competente a aprobación do mesmo. Galicia xa o aprobou e enviou ao Ministerio de Cultura a autorización para a asinatura do citado convenio. O Ministerio é o garante de axilizar a creación deste órgano e así xa se manifestou polo director da Axencia de Turismo de Galicia. A colaboración interadministrativa é ademais unha obriga legal. Así o dispón a Lei de Réxime Xurídico do Sector Público, a Lei de Bases de Réxime Local, a Lei de Turismo de Galicia. E cal é o órgano de colaboración entre a Administración Xeral do Estado e as comunidades autónomas para canalizar as actuacións que estas realizarán neste ámbito? O Consello Xacobeo. Este Consello ten como finalidade facilitar a comunicación entre a Administración Xeral do Estado e as das comunidades autónomas que forman parte do mesmo, a efectos de colaborar nos programas e actuacións que se prevean en relación co Camiño de Santiago e coa celebración dos anos xacobeos. Con respecto ao segundo punto, instar ao Goberno local a crear unha comisión especial para o Xacobeo 27, que lle podo dicir, señora Rosón, que estamos diante dunha utopía ou dunha quimera. Nos estaríamos de acordo coa súa creación, por suposto que sí, pero deixeme que lles dea só un par de datos. Lembrolles que o Goberno local aínda non foi quen de crear o órgano municipal de participación en materia turística, o que lle obriga a disposición adicional única da ordenanza reguladora da taxa turística. A ordenanza entrou en vigor o 1 de outubro, o prazo rematará o 1 de abril e xa non chegarán a tempo, porque cando elevarán para a aprobación inicial o texto? Pasou xaneiro, pasou febreiro, se o fan en marzo xa non o terán a tempo. Sinto ter que dicírselo unha mágoa e se isto lle sucede coa taxa na que crían cegamente co Xacobeo xa non o quero nin pensar. Pretendemos crear unha comisión ad hoc para o Xacobeo 2027. Se para a creación deste órgano pois tardaron máis de 10 meses desde que se aprobou a ordenanza, xa non conto todo o traballo previo para a aprobación desta comisión específica para o Xacobeo, pois lembrolles que igual deberíamos ter os pés na terra porque non son os primeiros da clase e a axilidade administrativa non é a súa máxima. Sabe que estou descontando, sí, por favor. Agora, na emenda presentada, xa non propoñen crear un novo órgano, senón que esta cuestión se trate no Foro de Turismo Sustentable, pois eu tamén dubido da súa eficacia. Unha composición tan numerosa, eu creo que estará condenado ao fracaso. E tamén me gustaría dicirte, para rematar, que nos orzamentos de Incolsa para o ano 2026 non hai ninguna súa referencia ao Xacobeo 2027, ou sexa, que a preocupación do Goberno Municipal polo Xacobeo non está nin se lle espera. Moitas grazas.
Grazas. Tempo para a réplica para a señora Rosón, cando queira. Efectivamente, señora Baleato, o Xacobeo está en marcha, todo ese relato que fixo das cousas, das iniciativas que se están poñendo en marcha, somos coñecedores, pero non se convocou a comisión especial organizadora, porque é unha comisión organizadora do Xacobeo 2027 é o que pedimos aquí. Con respecto a emenda que presentou Compostela Aberta e o BNG non a imos aceptar. Non creo que esta comisión especial deba ser asimilada por outros órganos de participación, sobre todo porque os axentes que propoñemos que participen desa mesa son diferentes ou deben de ser diferentes. Queremos abrilos ás asociacións profesionais da cultura e do ocio, tamén da veciñanza amplamente representada, e isto está limitado nos órganos actuais e nas propostas dese foros. Trátase de crear un órgano de participación co propósito único de liderar o Ano Santo desde Compostela, porque o Xacobeo é unha cousa e o Ano Santo desde Santiago é outra. E outra cousa implica diluir e devaluar ese propósito, e non imos aceptar esa emenda do goberno local por iso mesmo. Repito, creo que devalúa o sentido desta comisión, porque reivindicamos o que reivindicamos é un espazo onde Compostela recupere o seu estatus como protagonista absoluto do Ano Santo de Compostela. Un evento que, por outra parte, nos singulariza dende todas as perspectivas como cidade, nada máis. E moitas gracias ás persoas e aos grupos que apoian esta proposta. Grazas. Grazas, señor Guinarte. Sí, bueno, a estas alturas, en referencia ao Ano Santo do 21, a Xunta de Galicia estaba elaborando un plan estratégico no marco desa comisión organizadora interadministrativa. Tiña nomeado un comisariado para o Ano Santo, bueno, cousas das que eu, polo menos, non escoitei falar en absoluto. Esa comisión organizadora si se reunía, porque eu asistín en representación do Concello a reunións da mesma, non? A señora Baleato falounos de varias cuestións, bueno, aproveitando para botarle a culpa ao goberno central, pero eu creo que casi todas eran dos patrocinios, que si se demorou por parte do Goberno Central a declaración como acontecemento de especial interés hasta o 8 de xullo do 25, que si o plan director de patrocinios, que si un convenio para os patrocinios, pero eso afecta a posibilidade de poñerse a traballar nun plan estratégico, se é que se quere elaborar un plan estratégico, afecta a sentarse coas outras administracións para traballar no que debe facerse de cara a ese Xacobeo ou Ano Santo, porque as dúas denominacións son utilizadas na exposición de motivos da proposición. A mí non me gusta crear comisións e comisións. Nese sentido, eu non vía con malos ollos a emenda, aínda que ten un problema de base, e é que propón atribuir unha competencia a un órgano que non existe, porque ese foro non foi creado aínda polo pleno municipal. Claro, eu xa dixen eso cando aprobamos a taxa turística, que lle estábamos atribuindo unha competencia da lei a un órgano ad futurum, que xa se crearía, agora pois atribuiríamos de outra. Non sei se ao plenario, porque me dá que vai ser algo asambleario, probablemente a un grupo de traballo. Pero, bueno, se non se admite, a nos valenos igual a proposición. Eu entendo que, ademais, cando di integrada polo menos
por representantes de, pois cabe a posibilidade de incluir outros elementos que eu creo que deben estar necesariamente tamén aí. Por tanto, nos imos votar a favor da proposición. Grazas, señora Louzao, cando queira. Señora Baleato, que falou vostede do Estado, do Foro de Turismo Sustentable, dos patrocinios, pero non dixo nada da Comisión Organizadora do Xacobeo, que no anterior ano santo estaba aprobada con 3 anos de antelación. E agora, nada, di vostede que a Xunta avanza, pero polo visto debe de avanzar soa, en solitario. Se estamos falando de coordinación, se a Xunta está avanzando, onde está esa coordinación con nós? E a iso non lle poden botar a culpa nin a este Concello nin ao Estado. Se non puxeron en marcha esa comisión que teñen que impulsar vostedes desde a Xunta, é por culpa da Xunta. Entón, está moi ben que a Xunta puxera en marcha os patrocinios, pero igual tamén tería sido lóxico que iso se tivera falado primeiro nesta comisión para ver como queremos que sexa a programación que se vai a facer. A señora Rosón falaba vostede de que quere que participen persoas de fora, pero nos grupos de traballo do Foro de Turismo Sustentable, e vostede sabe porque ten o texto, indícase que nos grupos de traballo podese convidar a outras persoas que non estén dentro do propio foro, porque ten precisamente esa lógica para tratar cuestións específicas, poder convidar a outras persoas. Polo tanto, non teñen vostedes excusa para non aceptar esa emenda. En todo caso, nós facemos esa emenda porque entendemos que non ten sentido duplicar. Sabemos que o Foro de Turismo non está aprobado neste momento, pero vostedes saben que hai vontade, saben perfectamente, saben que o texto está redactado e saben que está coa tramitación interna. Por tanto, vai ser unha realidade e non ten sentido que se fagan máis comisións paralelas, porque se nos poñemos a preparar a outra comisión non nos poñemos co foro, é unha realidade, non ten ningún sentido. Señora Baleato, dicía vostede que en Incolsa, que en Turismo de Santiago non hai nada mirado do Xacobeo, pero non é certo e vostede debería sabelo como membro do Consello de Administración que é. Estamos elaborando o Plan Estratégico de Turismo 2026-2030, axudicámolo en Incolsa, o contrato non fai moito, e na memoria xustificativa dese contrato xa recollíamos que este plan é un proxecto de vital importancia porque permitirá facer unha análise detallada da situación actual e perfilar as estrategias máis eficaces para dar ese novo pulo á transformación do modelo turístico. E decíamos que tamén era de vital importancia pola celebración do Ano Santo 2027, recollo así tal cual a memoria xustificativa, que será unha nova oportunidade para continuar consolidando o posicionamento de Compostela como un destino global. Pero o Ano Santo e os posteriores traerán consigo diferentes retos que é preciso planificar previamente e por iso estamos traballando neste plan estratégico e tamén nos dixemos xa moitas veces que Compostela é un destino maduro que trascende o fenómeno xacobeo, pero que é evidente que o xacobeo é relevante e así o recollemos nesa memoria xustificativa. O documento final deste plan estratégico, que se vai facer de forma participada, ten que estar finalizado e entregado a principios de xullo e poderemos tratalo daquela tamén dentro do Foro de Turismo Sustentable. Por tanto, nós temos ese traballo planificado, só nos falta que a Xunta faga a súa parte e que poidamos traballar de forma coordinada entre administracións para que deixe réditos en Compostelas que trascendan do ano 27 e que tamén sexan unha oportunidade para a veciñanza respetando e enriquecendo a súa vida cotiá, así como para todo o sector e empresarial e cultural tamén. Só moi brevemente, se nos permite entón, se non acepta a emenda, votar por puntos. Moitas grazas. Ten 30 segundos, señora Baleato, cando queira. Sí, a Xunta leva reclamando o apoio ao Xacobeo 27 desde case o ano posterior ao final do Xacobeo anterior. O Goberno Central ten prioridades noutras comunidades autónomas e non en Galicia. O noso grupo si quere o mellor Xacobeo 27 para Santiago e para Galicia. Tutreia e Tsuseia adiante e arriba, ou máis alá e máis alto. Bo camiño para todos vostedes e mellor Xacobeo 27. Grazas, pasamos logo á votación, señor secretario, entendendo que se permite a votación por puntos. Non se admite a emenda, pero permite esa votación por puntos. Cando queira. Proposición presentada pola concelleira non adscrita Mercedes Rosón Ferreiro para a activación de mecanismos para a planificación e dinamización do Xacobeo 2027. Vamos, votación do punto primeiro. Votos a favor. Grupos municipais, BNG, Compostela Aberta, concelleiros e concelleiros non adscritos, Partido Socialista. Votos en contra. Non hai. Abstencións. Grupo Municipal do Partido Popular. Pasamos agora coa votación do seguinte punto. Votos a favor. Grupo Municipal do Partido Socialista e concelleiras e concelleiros non adscrito.
Votos en contra. Grupos municipais de BNG e Compostela Aberta. E abstencións. Grupo municipal do Partido Popular. En consecuencia, apróbase o primeiro punto e rexeitase o segundo punto. Pasamos daquela ao seguinte debate, que é a proposición do Grupo Municipal Socialista para reforzar a planificación preventiva e o diálogo veciñal na implantación de infraestructuras de telecomunicacións. Señora Abal, cando queira. Gracias, alcaldesa. Bueno, hola de novo, saudar de novo ás veciñas e veciños de Arins e tamén a traballadores de centros socioculturais que tan pacientemente pois están aguantando aquí o tirón deste pleno. Bueno, traemos a este pleno unha proposición moi concreta e creemos que moi necesaria, reforzar a planificación preventiva e o diálogo veciñal na implantación de infraestructuras de telecomunicacións no noso concello para o despregue de redes de alta capacidade. A razón é coñecida. Estes días, un grupo de veciñas e veciños de Arins movilizáronse para pedir que se deteña a instalación dunha torre de telecomunicacións situada nunha finca privada a aproximadamente 70 metros de varias vivendas, en algúns casos a menos de 30 metros do peche das parcelas. Isto xerou inquietude polo impacto paisaxístico, pola proximidade ás casas e pola falta de información previa. E queremos deixar claro desde o inicio que tamén algo que tamén se recolle na exposición de motivos. Somos conscientes de que a normativa europea na materia establece que as redes públicas de comunicacións electrónicas son equipamento básico de interese xeral e que as administracións deben facilitar o seu despregamento. É dicir, non estamos aquí para negar a necesidade de mellorar a cobertura nin levantar prohibicións absolutas que non se axustan á normativa estatal e europea. Pero dito isto, tamén é evidente que o goberno de Goretti San Martín fallou. Hai cousas que se poden e se deben facer de outro xeito. Fallou o goberno no tocante a transparencia coas veciñas e veciños de Arins, que non é normal que só coñezcan o proxecto cando xa teñen instalada a infraestructura de telecomunicacións diante das súas casas, tendo en conta, ademais, que o goberno municipal está a tramitar activamente o expediente desde finais do ano 2023. Fallou tamén o goberno municipal en non analizar coa empresa, polo menos polo de agora, a viabilidade técnica das alternativas que urbanísticamente se poñían en riba da mesa, mesmo sendo certo que hai un marco legal que favorece o despregamento. Isto non significa que o Concello non poida negociar, non poida exercer unha actuación proactiva, anticipatoria e planificadora. Mediar, negociar, explorar alternativas e reducir conflitos antes de que estoupen. E aquí entra un elemento que vai a marcar o futuro inmediato, o recente regulamento europeo coñecido como Lei Gigabyte, que reforza o marco de facilitación do despregamento de infraestructuras digitais e fai aínda máis necesaria unha planificación municipal ordenada para reducir conflitos sociais e garantir a seguridade xurídica. Por iso a nosa é unha proposta razoable que combina tres ideas simples: diálogo, transparencia e planificación. Pasólles a explicar con claridade os 4 puntos que traemos. Primeiro, instamos ao Goberno municipal a realizar todas as xestións necesarias para abrir, se non o fixo, un proceso de diálogo coa empresa promotora das instalacións co obxecto de estudar se técnicamente fose viable a súa posible reubicación en emprazamentos alternativos que reduza a proximidade ás vivendas e o impacto sobre o contorno residencial. Aquí non pedimos imposibles, pedimos política útil. Falamos de mediación institucional e de explorar solucións técnicas que compatibilicen cobertura e convivencia, alternativas que minimicen o conflito. De feito, como puxo de manifesto a representación veciñal na súa intervención, no propio expediente ao que tivemos acceso se propoñen ubicacións alternativas desde o punto de vista urbanístico. En concreto, 2 ubicacións máis alonxadas das vivendas. É imprescindible analizar técnicamente esas alternativas desde o punto de vista da conectividade e negociar coa empresa ubicación de consenso. En segundo lugar, propoñemos reforzar os mecanismos de información e comunicación coas parroquias e barros afectados por estas implantacións, garantindo que as veciñas e veciños coñezan con antelación suficiente as actuacións proxectadas e a súa situación administrativa. Isto é unha cuestión de respeto. A xente non pode sentirse ignorada nas súas parroquias ou no seu propio barrio. E, ademais, é intelixente. Informar a tempo reduce tensións, permite corrixir erros e evita que os conflitos se enquisten.
En terceiro lugar, instamos ao Goberno municipal a que elabore un estudo técnico de planificación preventiva que identifique unha relación de emprazamentos idóneos no termo municipal para este tipo de infraestructuras, priorizando menor afección a zonas residenciais, menor impacto paisaxístico e posible uso compartido de infraestructuras. E esta é a peza clave para adiantarnos. Se o Concello define zonas e localizacións preferentes, gañamos todos. Gaña a veciñanza, gañan as operadoras porque teñen seguridade e previsibilidade e gaña a administración porque reduce conflitos e litixos. Realmente, para adiantarnos, e insisto no concepto de adiantarnos. De feito, o regulamento europeo antes citado, o regulamento Gigabyte, en vigor desde finais do ano pasado, establece unha obriga para as administracións públicas, tamén para as administracións locais desde mediados deste ano, de informar a todos os operadores de rede a través dun punto único de información das infraestructuras, quíteme da seguinte intervención, das infraestructuras físicas susceptibles de albergar redes de alta capacidade e das infraestructuras físicas que, a xuízo, non só desde o punto de vista urbanístico, sino a xuicio e tendo en conta outros parámetros, non son susceptibles de albergar redes de alta capacidade. Estámonos a referir a escolas, estámonos a referir a patrimonio, estámonos a referir a edificios públicos, estámonos a referir a azoteas, estámonos a referir a farolas, estamos a referirnos a un amplio concepto de infraestructura física que teñen vostedes que analizar porque é urxente cumprir con ese mandato comunitario de inventariar que infraestructuras físicas quedan a disposición das operadoras e cales non polas razóns que permite o regulamento. E en última instancia, como consecuencia tamén do todo anterior, pois tamén solicitamos que se revise a actual ordenanza municipal para asegurar a plena adecuación á Lei Xeral de Comunicacións e tamén a normativa europea vixente, garantindo simultaneamente tres cousas: respeto ao interese xeral do desplegamento das redes, protección da ordenación urbana e do paisaxe e seguridade xurídica. A normativa evoluciona e nós temos que estar aí. É unha ordenanza actualizada con criterios claros, non é un obstáculo, é unha garantía. En definitiva, o que pedimos é o sensato, non bloquear o despregamento, pero tampouco aceptar que se faga de calqueira maneira, sen planificación e sen diálogo. A cidadanía precisa boa cobertura, é evidente, pero tamén precisa protección do seu entorno e unha administración que anticipe, explique e medie. Gracias, señora Val. Quedalle 1 minuto 15 para a seguinte intervención. Señor Muiños, cando queira. A antena de Arins non pode seguir onde foi instalada. A vista está que é unha infraestructura de 35 metros de altura, non pode estar instalada na Rúa da Obrigada, uns metros das vivendas, alterando por completo o volumen das edificacións existentes, con un enorme impacto sobre a paisaxe e a orografía natural da zona. Polo tanto, iso é o primeiro que tenemos que ter claro. E o segundo é que existen alternativas. E deben existir que compatibilicen o interese xeral e a necesidade de contar con este tipo de infraestructuras para garantir unha correcta prestación de servizos, co lexítimo intereses dos residentes da zona afectada. Isto debe facelo compatibilizar o goberno local, certamente, pero tamén algo de responsabilidade terán as outras administracións, as que nos sinala o SOE. Claro, a Lei Xeral de Telecomunicacións establece un principio de facilitación do despregue de redes e limita en boa medida a capacidade das administracións locais de impoñer requisitos ou sustituíren as licencias por, en moitos casos, unha declaración responsable. E isto culmino a Lei do Solo de Galicia que permite este tipo de instalacións en solo rústico, suxeito unha serie de condicións definidas con excesiva vaguidade, porque, ao final, todo queda supeditado ás exigencias da actividade, que permite certa susceptibilidade e arbitrariedade. Por lo tanto, tanto a normativa estatal como a autonómica condiciona e moito a capacidade de actuación do goberno local. De feito, a Ordenanza Municipal Reguladora das Condicións Urbanísticas para a instalación e funcionamento de elementos e equipos de servizos de radiocomunicación tamén permite, en coherencia coas normas superiores, autorizar distancias reducidas entre esas infraestructuras e as vivendas previa justificación
expresa da súa necesidade. É dicir, volvemos ao mesmo, calquera cortapisa é sorteable con isto. Polo tanto, pode preverse lugas para a ubicación destes elementos e, como se propón, que o goberno local identifique a través dun estudo os emprazamentos idóneos no termo municipal, priorizando a menor afección a zonas residenciais ou menor impacto paisaxístico. Claro que sí. Pero isto finalmente quedará en nada se existe un informe que diga que esa antena debe instalarse a 17 metros en medio dunha vivenda. E a realidade normativa, tristemente, é esa. Polo tanto, nos cremos, e así o formulamos na nosa pregunta, que a solución debera pasar porque o goberno local faga política. E facer política institucional implica tamén negociar con esa empresa, dialogar ca compañía para solicitar a súa reubicación. E implica tamén que, en cumprimento da normativa, exixan medidas correctoras que aparecen tamén contempladas na Lei do Solo de Galicia. Nós o que queremos saber, e o grave aquí, é se o goberno local intentou mediar, fixo o traballo de negociación coa compañía e propuxo localizacións alternativas para evitar a instalación desta torre xigante aos metros das vivendas. Desde logo que non vale caer en discursos simplistas e populistas de que con isto, con un estudio se arranxa. Non é certo, estaríamos faltando a verdade, porque coa normativa estatal e autonómica na man non existe a posibilidade de establecer grandes contencións a este tipo de infraestructuras. Polo tanto, a solución, coidamos que é política, de diálogo, de estudar alternativas e ofrecer respostas con transparencia a unha veciñanza que, con todo o dereito do mundo, está molesta pola instalación dunha torre de 35 metros ao carón das súas vivendas. Polo tanto, imos votar a favor, pero deixando claro que solucións doadas e máxicas a este problema non existen, esa é a realidade. Existe ese traballo político e é o que reclamamos. Grazas. Grazas, señor Muiños. Señor Lestegás, cando queira. Ben, eu quero saudar de novo a Xosé Neiro, representante da veciñanza de Arins, con quen nos reunimos en dúas ocasións nas últimas semanas para tratar este asunto que nos preocupa e nos ocupa, a quen demos acceso ao expediente da comunicación previa de obras para que coñecese o seu contido, como dixo na súa intervención ao comezo da mañá, e a quen explicamos, ademais, todos os condicionantes técnicos e xurídicos que lle dan tanta complexidade a este tipo de asuntos. A nosa intención foi e segue a ser que a veciñanza teña toda a información. Menciona o PSOE, Marta Val, na súa proposición a Lei Xeral de Telecomunicacións de 2022, coñecena ben, é unha lei impulsada polo PSOE que efectivamente facilita a implantación destas instalacións que considera de interese xeral, obrigando as administracións públicas a facilitar o seu despregamento, impedíndolles, ademais, establecer a través da normativa urbanística restriccións absolutas ou desproporcionadas. Pero tamén a Lei do Solo de Galicia, máis o seu regulamento, inclúen determinacións relevantes nesta materia. A Lei do Solo de 2016, aprobada polo Partido Popular coa súa sempiterna maioría absoluta no Parlamento, inclúe as infraestructuras de telecomunicacións entre os usos permitidos en solo rústico. E no solo rústico dos municipios con planeamento adaptado á Lei 9/2002 de ordenación urbanística, a antiga LOUGA, como é o caso de Santiago, aplícanse as determinacións da Lei do Solo. Pero, ademais, o regulamento desa lei, aprobado por decreto da Xunta en 2016, establece que non serán aplicables en solo rústico as maiores limitacións que pudiese establecer o planeamento municipal. Non está claro, é discutible, se iso inclúe esta ordenanza de longo título, Ordenanza Municipal Reguladora das Condicións Urbanísticas para a instalación e funcionamento de elementos e equipos utilizados na prestación de servizos de radiocomunicación no Concello de Santiago, aprobada en 2006, que foi obxecto de varios recursos contenciosos administrativos por parte de operadoras de telecomunicacións que derivaron na anulación explícita de algún dos seus artigos por sentenzas judiciais. Digo que non está claro, que é discutible, porque non é unha ordenanza dun instrumento urbanístico, non é unha ordenanza do plan xeral, non é unha ordenanza dun plan parcial ou dun plan especial, e, por tanto, non é estritamente planeamento urbanístico municipal, pero regula condicións urbanísticas, como o seu propio nome indica, Ordenanza Municipal Reguladora das Condicións Urbanísticas para a instalación e funcionamento, etc. Insisto que esta é unha cuestión xurídica que non procede debater neste foro, que é un foro político,
pero o Tribunal Superior de Xustiza de Galiza afirmou que a ordenanza é claramente unha regulamentación de natureza urbanística, como de feito recoñece o derradeiro parágrafo da súa exposición de motivos, que di sen prexuízo da regulación urbanística municipal contida nesta ordenanza, etc. Pero, ademais, a disposición derogatoria única da Lei Xeral de Telecomunicacións, a lei estatal a que fan referencia, establece que quedan derogadas cantas outras disposicións de igual ou inferior rango se opoñan ao disposto nesa lei. Non está claro, por tanto, como dicía, que a ordenanza municipal, incluídos os artigos 9.1 e 12.2, aos que fan referencia expresa na súa proposición, nos puntos 3 e 4, señan actualmente aplicables. Hai quen considera que sí, e hai quen considera que non. Hai quen considera que unhas partes sí e outras partes non, porque establecen restriccións absolutas ou desproporcionadas. Pero, como dixen, este non é lugar para este debate xurídico, nin somos nós as persoas máis axeitadas para dalo, polo menos, claramente, non son eu, non son xurista. O PSOE quixo desplazar este asunto da esfera técnica e xurídica á esfera política, a pesar de que o Goberno aquí presente non interveu na autorización desta instalación, que está suxeito a comunicación previa, non a licenza. Nin eu concedín por decreto unha licenza de obra menor, nin a Xunta de Goberno local acordou conceder unha licenza de obra maior, veríano no expediente. O procedimento da comunicación previa está configurado na normativa autonómica de xeito que o Goberno non intervén agás cando procede a declarar a súa ineficacia. Non intervén cando os informes técnicos, que obviamente non elabora o Goberno, son favorables como é o caso. Pero xa que, insisto, o PSOE quixo situar este asunto na esfera política, pregúntolle: vai o Goberno de Pedro Sánchez autorizar a posta en funcionamento desta antena? Porque para funcionar ten que ter informe sectorial do organismo competente estatal. De momento o que se autorizou é unha obra, unha instalación, unha estrutura, un hardware. Falta o software, que debe ter informe sectorial, que debe autorizar o Estado. En calquera caso, puxémonos en contacto, descóntame por favor a segunda quenda, se me paso un pouco, puxémonos en contacto coa empresa instaladora, pedímoslle que entregue un informe sobre a posibilidade de resultaren idóneos outros emprazamentos suxeridos pola veciñanza. Tamén se están facendo as comprobacións oportunas do cumprimento da normativa aplicable e das condicións definidas no propio proxecto, no marco dun procedimento de dilixencias previas da sección de inspección e disciplina urbanística que se abreu a raíz da denuncia veciñal. Pedimos votación por puntos. Grazas. Polo Partido Popular, señor de la Fuente, cando queira. Buenos días a todos, especialmente a Xosé Neiro y a Javier Loira, vecinos de Arins, preocupados por esta cuestión. Me presenté como concejal del Partido Popular, pero advertí en ese mismo momento que estaba allí en mi calidad de representante de toda la corporación. Y en esa condición advertí también de que no iba a participar en la toma de decisiones por respeto al resto de mis compañeros y por respeto al Consello Escolar de los que formo parte. Esa es como entendemos, señora Rozas y señora Louzao, nuestra participación en los consellos escolares, de forma más democrática y respetuosa con los compañeros aquí presentes. Entrando en la cuestión en concreto de esta proposición, este asunto no va de cuestiones técnicas sobre la instalación de una antena de telecomunicaciones, va de participación ciudadana y de respeto a los vecinos. Esta cuestión, esta proposición, no va de problemas técnicos. Los problemas técnicos se resuelven con soluciones técnicas. Hay localizaciones alternativas posibles, lo dicen los propios informes técnicos municipales, y hay localizaciones alternativas posibles y mejores para los vecinos, que no se oponen a la instalación por capricho, se oponen porque se las ponen en sus propias narices y además porque nadie quiso conocer previamente su opinión. Este asunto, en realidad, va del intento del gobierno local de colar de tapadillo la instalación de una megatorre de telecomunicaciones a conveniencia de una multinacional en un entorno rural donde los vecinos no es que se opongan, que lo hacen, es que ni siquiera fueron informados, consultados ni tenidos en cuenta
antes de permitir que empezaran los trabajos para su instalación. Esta cuestión va a entender la política como un medio útil a los ciudadanos, como la oportunidad de resolver problemas, como la ocasión de conciliar intereses contrapuestos, aunque legítimos ambos, en la consecución del bien común. Pero el BNG no está en ello. El BNG se puso claramente del lado de la multinacional. Actuó en este asunto por reacción, como suele ser habitual, por reacción a la respuesta vecinal. Si es cierto que ahora están en negociaciones o en conversaciones con vecinos y empresa para buscar una localización mejor, es evidente que eso se podría haber hecho antes de que empezaran las obras de instalación. A pesar de que inició su mandato proclamando que su gobierno solo se podía entender con la participación de los vecinos, lo dijo la señora alcaldesa en su primer discurso tras la investidura, parece que la alcaldesa desprecia toda opinión crítica posible. Podría haber consultado a los vecinos si querían al lado de sus casas la antena, o por lo menos podría haberles informado, pero no lo hizo, por descuido, por dejadez o porque no le interesaba su opinión. Ni diálogo, ni escucha activa, ni participación ciudadana, ni canales de información y participación, ni gestión. Están tan centrados en el adoctrinamiento que no se ocupan de nada más. La señora alcaldesa está poniendo el BNG al servicio de la ciudad, que es lo que esperan los ciudadanos de un responsable político, en lugar de poner la ciudad, está poniendo al BNG al servicio, está poniendo la ciudad al servicio del BNG en vez de poner el BNG al servicio de la ciudad. Mandato para el que no tiene legitimación, ni política ni social. Representan el 23% del electorado. El resultado del 23 de mayo le posibilitó intentar formar gobierno, y ni siquiera eso hacen, porque ustedes no gobiernan, chapotean en la gestión y se dedican al adoctrinamiento. Los electores lo sabían, por eso no les eligieron para gobernar. Eso lo decidió el PSOE. Y dudo que en aquel momento lo hicieran en interés de la ciudad. Por las manifestaciones que se les oye últimamente criticando la acción de gobierno, creo que no lo reconocerán expresamente y públicamente nunca, pero creo que ahora toman conciencia de que se equivocaron en aquel momento. No tiene legitimación para implantar en la ciudad su modelo político, por otra parte dogmático, sectario y excluyente. Sería mejor para la ciudad que centraran sus esfuerzos en la escucha activa, en la participación ciudadana, en informar a los vecinos, en buscar el diálogo y en la gestión, porque sobran agujeros que tapar, en sentido figurado y en sentido literal. Comezo a descontarlle para que non diga que non o sabe. Muchas gracias, le agradezco la advertencia. Ser alcahuete de una multinacional, en lugar de proteger a los vecinos, no parece muy de izquierdas, ni se compadece con sus manifestaciones realizadas al comienzo del mandato. Apoyaremos el contenido de la proposición, aunque nos hubiera gustado quizá una matización. Habla de reforzar, como si el diálogo con los vecinos y la planificación preventiva se estuviera realizando en realidad y fuera menester mejorarlo. Y no es el caso. No ha habido diálogo previo, eso es evidente, si no, no estaríamos discutiendo de esta cuestión. Lo que habría que cambiar son radicalmente las formas. Sería bueno que el Gobierno comenzara a dialogar con los vecinos y con el tejido asociativo, pero nos tememos que eso no está en el ADN del BNG. Como digo, apoyaremos la proposición. Ben, pasamos á quenda de réplica. Señora Abal, ten 1 minuto 15, así que ao chegar a 45 segundos. Moi breve. Bueno, temos que recoñecer que nos sorprende moi desagradablemente a intervención do concelleiro de urbanismo. A verdade, está poñendo en riba da mesa unha deixación de funcións das competencias da administración local alucinante. Competencias da administración local que permite tanto a normativa estatal como a normativa autonómica que tanto critica, que permite para conseguir previa negociación coa operadora a ubicación da alterna en outra
ubicación alternativa que se está poñendo en riba da mesa. Non terxiverse o seu discurso. Sabe perfectamente que existe un regulamento de recente aplicación directa sin necesidade de normativa estatal que reforza o despregamento de redes de alta capacidade. E sabe perfectamente que o que propoñemos no punto da proposición relativa ao inventario de emprazamentos non é unha proposta do Grupo Municipal Socialista, é unha obriga que ten que cumprir a Administración local a mediados deste ano. Unha obriga, e se non a cumplen van a ter vostedes sanción en riba da mesa. Con lo cual, póñanse vostedes a traballar no concreto en solucionar este punto concreto e propoñer de acordo coa normativa estatal, autonómica e europea unha ubicación técnicamente alternativa que é viable e póñanse a traballar no xeral para evitar precisamente situacións como as estamos de vivir e deixen de botar balóns fora. Gracias polo apoio. Señor Muiños. Sí, non tiña pensado intervir, pero realmente co que dixo o señor Lestegás é unha mágoa, non? Que realmente aquí estamos vendo, como dixen ao inicio da intervención, que a antena de Arins non pode seguir onde foi instalada, pois que esta proposta non fora e saíra por unanimidade, non? E ter que ser votada por puntos. Os veciños teñen un problema, todos sabemos que esa antena non pode estar instalada. Fala o señor Estegás que tuvo reunións e sustanzas ca veciñanza. Non dixo aquí se foron antes ou despois da instalación da antena, ou durante, antes ou despois de que saíran os veciños nos medios de comunicación. Falou que se xuntou ca empresa, que lle dixo a empresa, como se atopan esas conversas. Supoño que agora, na segunda intervención, nos aclarará toda esta serie de preguntas, non? O que si temos que sair todos daqui, por eso digo que é unha mágoa que non saia esta proposición por unanimidade, porque sería un xeito máis, porque realmente todo o pleno da corporación, o sea, toda a cidadanía que representamos, de cara a esas conversas futuras ca empresa, ve que realmente todos estamos a unha e que non queremos que a antena que está instalada agora na Rúa da Obrigada permanezca aí e se pode instalar noutras localizacións como así o di o expediente. Gracias. Grazas, señor Muiños. Ten 15 segundos menos, señor Lestegás, cando queira. A ver, o PP configurou o procedimento de comunicación previa, definiu como funciona a comunicación previa, a administración municipal e cal é a intervención e cal non é a intervención do goberno neste tipo de actuacións, pero claramente ignora o veo aquí, falou de outra cousa, non falou da antena, nin das instalacións de telecomunicacións, de nada, falou do seu libro, do que lle interesaba, vale. O PSOE, os ex-PSOE, que tamén foron goberno ata hai menos de 3 anos, coñecen como funciona o procedimento de comunicación previa, teñen que coñecelo, estiveron aquí, non hai nada. Entón, é sorprendente que teña que explicar, como expliquei, como funciona un procedimento de comunicación previa e cal é, non me interrumpa, e cal é a intervención do goberno municipal. Entón, vale, eu xa o expliquei. Non me respondeu se o goberno do Estado vai autorizar a posta en funcionamento da antena de telecomunicacións. No, porque si traemos isto ao ámbito político, si o sacamos do ámbito técnico e xurídico, en fin, nada máis que dicir. Señor de la Fuente, ten, espere, 10 segundos menos de 2 minutos, cando queira. Sí, voy a ser moi breve. Señor Lestegás, se hai voluntad de hacer participar a los vecinos en la toma de decisiones, no hace falta ningún procedimiento ni ningún referendo normativo, simplemente hay que tener la voluntad de hacerlo, como por otra parte en otras cuestiones sí tienen esa voluntad. Y respecto al reproche que le hace sobre el gobierno Sánchez, ustedes son socios de ellos allá, presente alguna iniciativa, alguna moción allá en el Congreso de los Diputados, o retiren el apoyo a expensas de cambiar eso que tanto le molesta y problema resuelto. Ben, eu creo que quedou claro que por parte deste goberno entendemos que o sitio onde se localizou a antena non é o mellor lugar, que hai que traballar para intentar movela dese lugar e separala máis das casas, e que se lle trasladou á empresa desde o primeiro momento outras localizacións posíveis.
Falamos coa empresa, non só desde o Departamento de Urbanismo, senón eu mesma, falei coa empresa para que puidese establecer, puidese decir se esas localizacións eran tamén idóneas para facer que houvese un cambio ou unha mudanza. Eu creo que aquí, por tanto, hai esa unanimidade en xeral para apoiar o que é unha reclamación veciñal xusta que nós tamén defendemos. Mais que, evidentemente, temos que saber as circunstancias e o contexto, e como aquí tamén foi dito por outras persoas, non é doado porque hai regulamentación superior que fai que xustamente aquelas cuestións que poñemos na nosa ordenanza ao final poidan ficar absolutamente en nada. E, de feito, é por iso que había algunha dúbida respecto de algúns dos puntos que aparecían na moción, porque pon en aplicación do artigo 9.1 da ordenanza municipal. E claro, ese artigo 9.1 da ordenanza municipal para algunhas persoas non está en vigor, porque a legislación superior acaba anulando. En todo caso, eu creo que en aras da unanimidade imos votar a favor do conxunto, imos facer ese estudo tamén ben desde o punto de vista xurídico de saber se esa aplicación está ou non, pero de todas as maneiras que lle quede moi claro a veciñanza a transmisión desa mensaxe, que non só desde este goberno, senón desde o conxunto da Corporación Municipal, imos traballar na medida do posible con todas as limitacións que temos normativas, regulamentarias, nun procedimento en que, desde o punto de vista directo, quen exerce competencias a nivel político non actúa, non ten a posibilidade de ser quen referende ou non unha determinada petición. Desde esa perspectiva, nos imos traballar para poder mudar de localización algo que a empresa se encargou de facer de maneira moi rápida, de maneira realmente extraordinariamente rápida, sen dar tempo, en algúns casos, á reacción. Pasamos, en todo caso, definindo xa este voto, penso que vai ser por unanimidade, pero pasamos á votación, señor secretario. Proposición do Grupo Municipal Socialista para reforzar a planificación preventiva e o diálogo veciñal na implantación de infraestructuras de telecomunicacións. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Ben, pois pasamos daquela aos seguintes puntos. O punto 11 e o punto 12, por acordo da Xunta de Portavoces, vai haber un debate conxunto e unha votación separada. Trátase da proposición que vai no número 11, proposición do Grupo Municipal Socialista para o restablecemento do Servizo de Animación e Dinamización nos centros socioculturais do Concello de Santiago de Compostela, e a proposición do Partido Popular sobre a nefasta xestión realizada pola alcaldesa na rede de centros socioculturais. Comeza, por tanto, señora Abal, cando queira. Moitas gracias. Bueno, saudar a un traballador aquí que nos acompaña estoicamente nesta sesión ordinaria do pleno do mes de febreiro. Dende logo, bueno, solidarizarnos, como non podía ser de outra maneira, con todas as traballadoras, traballadores de centros socioculturais e coas usuarias e usuarios, porque estamos a vivir, sen exagerar, e como xa viñemos dicindo durante todos estes días, o peor momento da historia recente dos centros socioculturais. Realmente, o peor momento da historia dos centros socioculturais. E o máis grave é que cada día que pasa a situación vai a peor. Centros pechados, actividades interrompidas, barrios e parroquias sen servicio, e traballadoras e traballadores nunha situación de absoluta incerteza. Isto non pode normalizarse, nin pode alongarse unha semana máis. O que está a pasar nos centros socioculturais é un exemplo perfecto do que levamos dicindo estes días en relación cos orzamentos. Máis gasto non implica necesariamente mellor xestión, e o que temos diante é precisamente iso, unha xestión deficiente, ineficiente, con consecuencias sociais e laborais gravísimas. E o responsable é única e exclusivamente o goberno bipartito do Bloque Nacionalista Galego e de Compostela Aberta. Deixen de botar balóns fora e actúen dunha vez por todas con sentidiño. A estas alturas xa deberían saber que durante a vixencia dos contratos poden concorrer circunstancias que afectan o seu equilibrio económico, e isto sucede neste contrato e en todos os contratos. De feito, o mesmo contrato no que vostedes acaban de licitar de ser adxudicado, podería surdir algunha incidencia durante a súa execución que afectase o equilibrio económico. De feito, recordemos que está afectado por unha demanda dos traballadores relativa ao convenio colectivo de aplicación. A diferencia está nun punto.
punto. Cando aparecen sinais de risco, cando concorren circunstancias que afecten ao equilibrio económico do servicio do contrato, un goberno responsable actúa a tempo. E o goberno do Bloque Nacionalista Galego e de Compostela Aberta non o fixo. Ao contrario, prorrogouse e mantívose unha situación de continuidade con quen non estaba cumprindo, a pesar de que xa había un risco evidente de impago de salarios. E o resultado, centros sociais socioculturais pechados na práctica e traballadoras e traballadores totalmente desamparados. E chegado a este punto, está claro que para o Grupo Municipal Socialista, e entendo que para todos os que estamos aquí presentes, o mellor que podería pasar a curto prazo é que os ventos asumise a xestión e se normalizase a prestación canto antes. Pero preocúpanos seriamente que iso non ocorra nos prazos necesarios. E se non ocorre, o Concello non pode volver a meter a pata nin pode permitir que o servicio caia. Ten que restablecelo. Por iso, propoñemos que o Goberno Municipal estude e explore todas as alternativas posibles co fin de restablecer o servicio. En concreto, e como viñamos anunciando estes días, propoñemos que unha medida excepcional para unha situación excepcional. Se a adxudicación con os ventos non se formaliza, o Concello debe asumir de maneira directa a xestión de forma transitoria coas garantías necesarias para reabrir os centros socioculturais e asegurar a súa continuidade. Non é unha novidade, non é unha idea que se nos ocurriu dun día para outro, hai precedentes noutros concellos, en concreto no Concello de A Coruña baixo goberno socialista. En situacións límites hai que adoptar decisións extraordinarias. Non é o habitual, pero a veces é o único camiño para protexer a cidadanía e para protexer ao persoal. E aquí queremos ser moi claros. O Grupo Municipal Socialista non estamos a facer unha bandeira ideolóxica da municipalización. Non é a nosa prioridade. E así, yo deixamos claro a representación das traballadoras e traballadores, yo deixamos claro a todos os traballadores cos que falamos. Non enganamos a ninguén, pero tamén dicimos con responsabilidade que non podemos deixar tiradas as persoas traballadoras, as usuarias, as familias que utilizan as aulas de xogo, as veciñas e veciños que van a actividades de memoria, a toda a rede de centros socioculturales, que é probablemente o elemento máis diferenciador ou máis diferencial do tecido social e asociativo de Santiago. Non o estraguen. En relación coa proposta do Partido Popular que piden a reprobación formal da alcaldesa, bueno, vamos a votar a favor. Dende logo, entendemos a indignación e compartimos a gravidade da diagnose. Isto é un fracaso de xestión e de control político, pero o certo é que, a pesar de que vamos a votar a favor, pois a nosa prioridade é outra. O noso obxectivo non é sumar un titular máis, o noso obxectivo é restablecer o servicio de animación e dinamización da rede de centros socioculturais e garantir os dereitos do persoal e das persoas usuarias. Se despois temos que depurar responsabilidades políticas, xa se fará. Pero primeiro hai que levantar os centros. Nada máis nesta primeira intervención. Grazas, señora Val, polo Partido Popular. Señor Berea, cando queira. Grazas, presidenta. O desastre dos centros socioculturais quédase sen adxetivos. Quédase sen adxetivos. Pero non sen culpables. A señora San Martín e o seu goberno. É consciente vostede que está levando a cidade a situacións tercermundistas? Onte coñecíamos incluso que os cidadáns están autoorganizándose para facer o traballo dos servizos públicos, que están pedindo os locais para facer eles o traballo dos servizos públicos. Servizos públicos que vostede está desmantelando, un a un, como a un dominó. Que vai a ser o seguinte? Os veciños con vasoiras, limpando as rúas? Os veciños con fresadoras, arranxando as fochancas? Con chalecos, pixando as rúas? Cambiando eles as tuberías? É un proceso de degradación e desmantelamento
dos servizos públicos santiagueses que non ten antecedente. Non hai antecedente. Son vostedes un perigo público. Son un perigo público. A súa xestión é letal. Está sendo letal para Santiago. Eu volvo a facer a mesma pregunta. Son conscientes? Son conscientes? Cando se reúnen na intimidade, hai alguén que levante a mão e diga: alcaldesa, isto é un desastre. Isto é un desastre. Por certo, apunte o nome desa persoa porque é a da que se pode fiar. Se alguén, cando están reunidos, dille: señora San Martín, somos un desastre. Hai que recoñecelo, somos un desastre. Non se fíe dos aplaudidores nin dos palmeros. Isto é un desastre. E vostede é a culpable. O problema dos centros socioculturais ven do ano 2024. Ao longo dese ano, agravouse a situación en novembro de 2024, que o que pasou? A concesionaria dille que non pode seguir. Non podemos seguir. Que fai o goberno de Goretti San Martín, do BNG e de Compostela Aberta? Depuración de funcionarios. Reventan o servizo. Decretazo para cargarse o funcionario coordinador de centros socioculturais. E a partir de aí, caos e despropósito ata o día de hoxe. Hoxe, os centros socioculturais pechados e os veciños autoorganizándose en brigadas veciñais para sacar adiante, repito, os servizos públicos. Para cubrir, para arranxar o desmantelamento dos servizos públicos locais levado a cabo polo BNG, por Compostela Aberta e por Goretti San Martín. E cal é a solución que están a propoñer? Cal é a solución que están a propoñer? Darlle o contrato a unha empresa que foi calificada no concurso por vos mesmos, polo goberno, como insuficiente. Cunha proposta máis cara e con un catálogo de actividades insuficiente. Esa é a proposta que trae sobre a mesa este goberno. Dende 2024, como acabo de explicar, están vostedes dando bandazos e utilizando os traballadores como escudos. Uns traballadores que non teñen ningunha culpa da súa neglixencia e deixando, por outra banda, aos veciños sen servizos públicos. Como digo, autoorganizándose para cubrir a súa neglixencia. E nos levamos advertindo desto dende 2024. Dende 2024 levamos advertindo de que íamos chegar a esta situación. É consciente da decepcionante alcaldesa que é vostede, señora San Martín? Alguén ten a sinceridade, case que a humanidade, de dicirlo? 3 anos de despropósito en despropósito, os servizos desmantelados e hoxe os centros socioculturais pechados. Que decepción de alcaldesa. Paso a restarlle da segunda intervención. Gracias. Señora San Martín, o problema é vostede. O problema é vostede. Todos sabemos o que ten que facer. Todos sabemos o que ten que facer. E vostede tamén. Non o aplace demasiado. Non o aplace demasiado. Deixo 2 preguntas que espero que me responda. E a primeira, é certo, como din os traballadores, que o goberno de Goretti San Martín presionou aos traballadores para que renunciaran aos seus dereitos laborais? Mentiu o traballador? Queremos unha resposta. É certo que o concelleiro dixo que se non había contrato a finais do ano pasado dimitiría? Se é certo, por que non dimitiu? Se é certo, por que non foi cesado por vostede? Señora Rosón, cando queira.
Moi bo día de novo, saúdo a Miguel de la Peña, traballador dos centros socioculturais e afectado por la situación que está vivindo este servizo. Haberá nun pouco unha comparecencia do concelleiro responsable, do señor Duro, para informarnos sobre o estado en que se atopan as negociacións coa outra empresa que concorreu a licitación para que acepte a xestión do servizo ou da imputación de penalizacións anterior adxudicataria, así como do pagamento das nóminas pendentes ao persoal traballador, nalgúns casos máis de 6.000 euros, que creo que é unha cifra máis que significativa. Eu non sei se o PSOE pensa que por traer unha proposición na que se pide explorar alternativas para establecer o servizo, así, sen definir ningunha nesa proposición desas alternativas e sen propor solucións, vaise solucionar o problema. Nós temos moi claro que a solución pasa porque a outra empresa que concurreu á licitación acepte a xestión do servizo como mal menor e, a partir de aí, explorar diferentes vías en función da situación na que quede a prestación do servicio. Tamén se debe traballar con outras hipótesis para saber se son viables a opción da municipalización transitoria para lle dar continuidade durante un tempo ao servicio, mentras se repite a licitación para a súa concesións. Podría chegar a estudarse, aunque para nós xera moitísimas dúbidas de viabilidade. Porque, claro, é posible para un concello como o noso, sometido a un plan económico e financiero ata o ano 2027 polo incumprimento da sustentabilidade comercial, optar a esa alternativa? Pois non está claro, porque mentres ese plan este activo, está limitada a capacidade do Concello a asumir compromisos de gasto. Vímolo coa imposibilidade de crear unha empresa mixta. Despois, outras alternativas, como unha bolsa temporal de emprego, como fixo o Concello de Forcalei, tamén estarían en interrogante, porque ese tipo de alternativas, sabendo os principios que deben rexer calquera proceso de emprego público, permitiría a subrogación do persoal. E despois hai outras cuestións relativas á sustentabilidade e viabilidade económica. Vimos nese proxecto de orzamentos deste ano un incremento impresionante dos gastos correntes e unha reducción dos investimentos a terceira parte do importe do ano pasado. Se cadra, non é de todo asumible que o Concello siga incrementando os gastos correntes, canto menos ata que non se revisen os ingresos. Polo tanto, antes de abrir ese debate, habería que abrir outro máis incómodo que o da municipalización, que o dos ingresos. Os dous concelleiros do PSOE están dispostos a abrir ese debate. Eu creo que non debemos enredar, hai unha solución e a que creemos na que se está traballando. Repito o que dixen, solucións sí, alternativas sí, pero en impersonal non. Hai unha vía, e esa vía é a de traballar coa segunda empresa que concorreu ao proceso de licitación. Exploremos esa vía, que é o que está a facer o goberno local, e vexamos os resultados. Sobre a proposición do Partido Popular, o que piden non son solucións, senón unha reprobación. Pídese sinalar culpables e creemos que non é o momento de facelo por responsabilidade e por respecto aos traballadores mentras non teñamos unha solución ao problema. Sen embargo, creo que neste caso, como noutros moitos, hai unha parte do goberno que dá a cara, que dá explicacións e que se expón, e outra que se esconde. E iso tamén o temos que denunciar públicamente, porque xa está ben de que as culpas nunca sexan do BNG, ou son da oposición ou son de Compostela Aberta, nunca do BNG. E non é así, como saben, unha licitación e un proceso de contratación pública depende en boa medida da Consellería de Contratación e Facenda. O señor Duro solicitou hoxe unha comparecencia en pleno por unha cuestión de contratación. E que ten que decir a isto o responsable da Consellería implicada? Nada, non vai con el. Creo que esta proposición do Partido Popular, coa que podemos concordar na finalidade, pero non no momento, é unha boa oportunidade de sinalar a aquelas persoas que están deixando o señor Duro só nas explicacións públicas, porque xa está ben de que o BNG non teña nada que decir ante os problemas do noso Concello, así que, aínda sin concordar nos prazos e moitas veces nas formas que aquí se empregan, votaremos a favor tamén desa proposición.
Grazas, señora Rosón. Ten a palabra o señor Duro cando queira. Grazas, alcaldesa. Bo día a todos e a todas. Saudar as persoas que interviron, que creo que xa non está, saudar a Miguel tamén, que está presente nos centros socioculturais. Como saben, xo dixo a miña compañeira Mercedes Rosón, teño solicitada a comparecencia a petición propia para dar conta da situación do servizo e de todas as xestións que viñamos realizando ao respecto desde o meu departamento. Non sei se será hoxe pola mañá, será pola tarde, pero bueno, está aí plantada. Polo tanto, pois me permitirán que nesta intervención sexa máis breve para non caer nunha reiteración das cuestións que tratarei de explicar na miña comparecencia. Vou comenzar pola proposición do PSOE, na que nos pide que estudemos todas as alternativas posibles para restablecer o servicio e garantir os dereitos das persoas usuarias e das traballadoras dos centros socioculturais, adoptando, de ser preciso, as medidas transitorias necesarias ata a formación do novo contrato. Ben, eu cando lín esta proposición era evidente de que se estaba falando, a pesar que non se mencionaba na proposición. Agora a señora Val na súa intervención pois o dixo máis explícitamente. Eu diría que sabe, porque así o dixeron desde dentro e desde fora do Concello, eu mesmo, que estamos explorando todas as posibilidades, como fixemos desde o primeiro día cando tivemos coñecemento da renuncia de Eulen a asinar este contrato. E sabe que estamos a traballar no político, sen dúbida, pero tamén no técnico, porque esta non é unha situación que se resolva únicamente con decisións políticas. Detrás da súa proposta, como dixo, ainda que non explicita no texto, está unha idea, que é a xestión directa dos servicios dos centros socioculturais de maneira transitoria. Eu non sei se non o mete bueno, está tomando como exemplo, evidentemente, ao Concello da Coruña, cos servicios que ten afectados tamén pola situación da empresa Serviplus. Eu pensaba inicialmente que non o explicitaba porque o que evidencia o que está a acontecer en Santiago coas traballadoras de Serviplus é moi similar ao que está pasando na Coruña cos persoal da mesma empresa, e iso defende o que dixemos sempre, que ese atraso nos pagos das nóminas das traballadoras non era por causa do Concello de Santiago, senón que tiña que ver ca situación da empresa, que ten problemas moito máis alá de Compostela, mesmo nunha cidade como a Coruña, gobernada polo PSOE. E a verdade que a realidade é que na Coruña a situación de Serviplus aínda non está normalizada, a pesar de que o que parece traslucir a súa intervención, e así o indica o peche, por exemplo, das persoas traballadoras que realizaron no Concello hai só 2 días. O proceso de subrogación a unha empresa municipal, ese concepto de municipalización transitoria na que se refire, non está concluído, e o servizo das escolas de Lecer que prestaba Serviplus non está restablecido. E o Goberno da Coruña está falando da primavera, en xeral, para o que falta aínda un mes. E non me interprete mal, digo yo de verdade, eu desexo que os pasos que está a dar o Concello de Coruña cheguen a bo porto, porque entendo ben os danos que esa situación de Serviplus causa ás traballadoras, ás usuarias e á propia administración municipal. Pero tamén estou seguro, porque ten experiencia de goberno neste Concello, que a situación e a estrutura do Concello da Coruña e o de Santiago son totalmente diferentes, que o tipo de contrato e os contratos que as administracións tiñamos con Serviplus tamén son diferentes, e que as empresas municipais ou medios propios dos que dispoñemos tamén son diferentes. Así que, con isto quero dicir que unha fórmula que ao millor está por ver, porque ainda non está implantada, que funciona na Coruña, non necesariamente ten que funcionar en Santiago ou ni siquiera ser xurídicamente posible. Nin siquiera ser xurídicamente posible. Nos, insisto yo outra vez, e xa yo dixe persoalmente, estamos estudiando todas as posibilidades, pero eu non me podo comprometer porque, reitero, estas decisións non son políticas exclusivamente, son decisións xurídicas, técnicas e económicos. Así que, por eso, a razón do noso voto como abstención. E, home, sí, agradezo iso sí que de eleccións de municipalización axustas, porque nun proceso no que precisamente volveron a votar a favor da concesión de auga, sabendo que o seu partido votou no seu momento contra a municipalización da Hora Industria, pois é xusto. E tamén agradezo algo de prudencia sobre os centros educais, porque, como xa teño comentado moitas veces aquí, chegamos aquí grazas fundamentalmente aos tempos do goberno do PSOE e da licitación que deixaron feita deste servicio. En canto a proposición do Partido Popular, non me vou parar demasiado nela. Descónteme da segunda intervención, alcaldesa. Non me vou parar demasiado nela porque creo que
de verdade non é que non é ninguna proposición. Señor Berea, non lle dou eu o contrato á segunda empresa que queda na licitación. Dallo unha mesa de contratación porque así o exixe a legislación vixente, independentemente da puntuación que leva. E sabe tamén que esa empresa, se colle o contrato, responde dos pregos do Concello, non responde da súa proposta, responde dos pregos do Concello. E o Concello, a pesar desa, discúlpeme a expresión, barbaridade que dixo sobre non sei que racia de decapitar o departamento e non sei que máis cosas, ora ten un equipo técnico organizado con A1s e A2s que permite un control estricto de calquera contrato dese departamento. Votaremos en contra do seu texto porque, insisto, nego me a chamalo proposta porque non propoñen absolutamente nada. Eu xa lendo o texto, pois eu xa estou afeito a súa lista de insultos en cada pleno, un texto cheo de adxetivos, de grandilocuencia, que non achega nada, absolutamente nada, para mellorar nin a situación dos centros culturais, nin a situación das persoas usuarias, nin a situación das traballadoras. Porque eu creo, e cada vez resulta máis patente en este pleno, que para vostedes eso de menos. Están o que están, a maniobrar na medida das posibilidades, que son moitas, recoñézolle, para que nada se resolva. Traer a pleno proposicións que teñen como único objetivo darlle esa oportunidade de seguir faltándolle o respeto a este concelleiro, non me importa. Estou acostumbrado, lanzándome descualificacións tanto a min como a señora alcaldesa. Pero esta vez, e agradezolle moito, optaron por non disimulalo, e en certo modo, pois, agradezo que non nos fagan perder máis o tempo. Insisto, teño unha comparecencia longa no momento que chegue e será entón cando dea máis detalles concretos do que fixemos e do que estamos a facer no servicio. Moitas grazas. Grazas, señor Duro. Señora Abal, tempo para a réplica. Moi breve, eu creo que o goberno municipal ten que empezar a interiorizar dunha vez por todas que non lle pode botar a culpa a gobernos anteriores. A responsabilidade recae única e exclusivamente no goberno municipal, que con cada decisión a situación vai a peor. O Concello é o titular do servicio e é o que ten que tomar a decisión. O Partido Socialista, nesta ocasión, como tamén o fixo cos bombeiros, tamén o fixo coas prazas da UMAD, propón solucións. E propón solucións que somos conscientes que hai que estudar e que analizar. Pero tamén somos conscientes que é unha solución que se adoptou no Concello da Coruña con informes favorables da asesoría, con informes favorables da intervención. En canto ao elemento que senalaba a señora Rosón, a concelleira Mercedes Rosón, en canto ao gasto, e que non se vai asumir máis gasto. Precisamente, hasta diríamos que esta situación excepcional que habería que adoptar, insistimos, é unha situación excepcional para o caso de que os Ventos non formalizase o contrato, que nós queremos que os Ventos formalice o contrato, de ter que tomar esta solución excepcional para atender unha situación excepcional, pois financiaríase coa mesma partida, co mesmo crédito orzamentario que financia o contrato. Non teríamos que falar aumento de ingresos, non teríamos que facer ningunha modificación orzamentaria. Evidentemente, señor Duro, nós non estamos a favor da municipalización, non enganamos a ninguén. Como creo, si enganou ou engana tanto Compostela Aberta como o Bloque Nacionalista Galego, porque nos seus programas electorales propoñen unha cousa, pero despois na práctica executan outra. Diría máis, na práctica toman decisións que poñen a rede de centros, neste caso a rede de centros socioculturais, nunha situación límite e as traballadoras e traballadores dos centros socioculturais nunha situación insostible. Tomen decisións sensatas, existen precedentes. Isto que propoñemos non é unha idea que se nos ocorreu antes de onte, é unha idea que se está e que se implantou no Concello da Coruña. Evidentemente non é sinxela, nadie está dicindo que sexa sinxela, pero hai que poñerse a traballar xa nesta alternativa para o caso de que os Ventos non aceptase unos, ou para o caso que non se puidese formalizar o contrato con os Ventos. Nada máis.
Grazas, señora Val. Ten 2 minutos e 5 segundos, señor Berea. Señora alcaldesa, vostede non vai intervir. Non vai intervir neste debate. Volve a esconderse. A proposición non sei clara, reprobar formalmente a alcaldesa. Non vai a intervir. Xa hai unha comparecencia do concelleiro dentro de 2 minutos, que hai unha proposta, e vostede non ten nada que decir. Supoño, ao final, pois o mellor cae algunha esmola, non? Algunha frase que terá por aí escrito. Unha alcaldesa desaparecida que nin ten a dignidade, non ten a dignidade de intervir. Os centros socioculturais da cidade pechados. Calada, tomando nota, non sabemos ben, e non participando no debate que están vendo todos os traballadores dos centros socioculturais e as familias afectadas. Unha alcaldesa escondida ante o colapso dun servizo público comunitario esencial. Di o seu goberno que non achegamos nada, non? Achegan vos, achegan vostedes. Centros socioculturais pechados. Non estaban pechados, cando chegaron ao goberno. Verdad que non estaban pechados cando deixou o goberno o Partido Socialista? Están pechados agora. Veciños autoorganizándose, pedíndolle, por favor, déixeme a sala. E nós non achegamos nada, non? Xa están vostedes para arranxar os problemas. Fixen 2 preguntas, espero que as respondan na súa quenda. 2 preguntas moi claras. É certo que presionaron aos traballadores para que renunciaran aos seus dereitos laborais? Primeira pregunta. E segunda, é certo que o concelleiro dixo que se non había contrato a finais do ano pasado dimitiría? Se isto é certo, por que non dimitiu? Se isto é certo, por que a concelleira non o cesou? 2 preguntas que espero responda, son sinxelas. Grazas. Ten a palabra a señora Rosón cando queira. Aquí hai algunhas cousas que están moi claras. A primeira, na diagnose, está claro que a situación na que nos atopamos é límite porque se chegou o límite, porque a falta de dilixencia na licitación con 2 prórrogas dun contrato que estaba dando problemas provoca que agora nos vexamos atrapadas nunha situación pois de moi difícil solución. No problema, por unha banda, temos a decenas de persoas no paro que precisan dunha alternativa laboral para seguir prestando un servizo fundamental. E, por outra banda, o propio servizo paralizado coa afectación que ten non só en materia de dinamización social e cultural, senón en moitos casos de conciliación e como lugar de encontro e de relación de moitas xente maior da nosa cidade. O complicado aquí é a solución e, por suposto, deben estudarse todas as vías, pero moitas desas vías requiren primeiro que se esgoten as demais. E como é o caso da municipalización transitoria, que serán moitas dúbidas legais que presentan moitas complicacións dada a saúde financiera do Concello. Desto non se plantexou hoxe, falamos en moitas ocasións co Goberno desta opción. Creo que non estou mentindo para nada. E o complicado está claro que pode ser frustrante para o persoal e para as familias que empregan este servizo. Por iso eu o que reclamaría neste punto é xuntar forzas tamén dentro do propio Goberno. Ofrezan solucións e asuman a responsabilidade que neste problema teñen a toda de ofrecer respostas a esta situación provocada única e exclusivamente por unha nefasta xestión dos prazos na licitación do servizo. Se non se tivera retrasado tanto, contarían con certa marxe de actuación. Nos levamos denunciando esta situación dende decembro do ano 2024, aquí, neste pleno, e creo que en media dúcia de ocasións. Sabíamos que as consecuencias da non axilidade de todo ese proceso levaríanos ao punto no que estamos. Solucións e traballo intenso e transparencia, pero tamén corresponsabilidade que o Goberno non pode ser só do BNG e de Goretti San Martín cando se fale de méritos e logros, que tamén escasean. Grazas.
Grazas, señora Rosón. Señor Duro, 1 minuto e 5 segundos, cando queira. Señora Val, eu creo que poucas veces en este tema me escoitaré a min botar balóns fora. Poucas veces me escoitaré a balóns fora. Ora sí que teño memoria histórica. E coñezo este servicio non só de hai 4 anos nin 8 anos, de hai 20, 25 anos. E aí están as someratecas, e aí están informes, e aí están todo. Así que responsabilidade toda para solucionar os problemas que quedaron. Tomamos decisións, dotamos un prego económicamente ben xeneroso, reorganizamos a nivel técnico do departamento, licitamos e adxudicamos. Licitamos e adxudicamos. E unha empresa incomprensiblemente renuncia a asinar ese contrato 6 días antes. Estaría agora mesmo prestando o servicio de a situación normalizada. Así que, efectivamente, a situación é totalmente extraordinaria, e insisto, non descartamos nada, pero todo o que se faga e todo o que se fixo todo agora está respaldado polos informes pertinentes de intervención e de asesoría xurídica, como non pode ser de outro xeito. E, señor... Rematou o seu tempo. Pois, iballe responder a... Logo para a comparecencia. Ben, eu quero, como non pode ser de outra maneira, enviar toda a miña solidaridade e empatía a traballadores e traballadoras dos centros socioculturais. Realmente é lóxico, como o goberno, en nome do goberno, entendemos o seu desacougo, o seu nerviosismo, tamén entendemos a súa reivindicación e a súa loita. Eu, o único é que non é necesario, todas as cuestións son un proceso sempre, e poderíamos mirar moito máis atrás, pero non é necesario ir moito máis atrás, senón simplemente ir a cal foi o traballo deste goberno até chegar aquí. E o traballo que foi tentar incorporar as demandas que fixeron traballadoras e traballadores ao prego do novo contrato. Ese foi o traballo, un traballo en que aquí traballamos conxuntamente. Traballamos conxuntamente o concelleiro Xanduro e desde a alcaldía con reunións e reunións con traballadores, con traballadoras, con persoal de intervención, da asesoría xurídica e, ao final, intentamos incorporar esas demandas e esas cuestións, como xa foron explicadas en máis dunha ocasión, ao final non puideron ir adiante e fixemos outro prego que tamén incorporou cuestións relevantes tendo en conta esas demandas dos traballadores. O certo é que, claro, que pasa? Que todas esas cuestións parece que a vostedes, sobre todo ao Partido Popular, que lle importan ben pouco, non? O único que lles interesa é traer iniciativas para atacar este goberno, non? Así que, claro, é ben doado responder á súa proposición, ou que intenta ser unha proposición, porque, claro, que faría o Partido Popular sin solicitar a reprobación de concelleiros, de concelleiras ou da propia alcaldesa? A súa exaxeración, non? Levámolo vendo é tal que perden totalmente credibilidade, non? Cal podería ser o seu discurso, non? Para alén desas mensaxes difamatorias, insultos, do non polo non, realmente eu creo que é absolutamente inexplicável. Por iso, é certo que na proposición, pero aquí tampouco no debate, até agora que o dixo o concelleiro o señor Duro, non dedican ningunha soa liña a falar de que foi Eulen, estou segura de que lle soa algo, verdade? Foi Eulen a empresa que decidiu non asinar un contrato a que se presentara e que lle foi axudicado. E que ese foi un problema fundamental. Para falar de centros socioculturais e da situación nestes momentos hai que decir houve un proceso de licitación, de adxudicación, adxudicouse unha empresa e houve unha empresa que, a pesar de se presentar e a pesar de poder estar neste momento prestando este servizo, decidiu non collelo. Entón, claro, eu, preocupada por esa situación, despois de diferentes reunións, de diferentes conversas, eu tentei falar coa persoa que na empresa dixo que se decidira non asinar ese contrato. E cal foi o resultado? Pois que non quixera poñerse o teléfono nin dar explicacións. Non fai falta que diga quen foi, non? Eso foi justamente o que aconteceu. Así que o que temos aquí foi un intento de incorporar as demandas dos traballadores e das traballadoras aos pregos, ese intento, e finalmente unha empresa que lle foi adxudicada un contrato que decidiu que non. E, por tanto, o momento actual en que estamos é en que a segunda empresa poida facerse cargo desa adxudicación. Pasamos á votación, señor secretario. Proposición do Grupo Municipal Socialista para o restablecemento do servizo de animación e dinamización aos centros socioculturais do Concello de Santiago de Compostela. Votos a favor. Grupos municipais, Socialista, Partido Popular, concelleiras e concelleiros non adscritos.
Votos en contra? Non hai. Abstencións? Grupos municipais, BNG e Compostela Aberta. Apróbase a proposición. A continuación, proposición do Partido Popular sobre a nefasta xestión realizada pola alcaldesa na rede de centros socioculturais. Votos a favor? Grupos municipais, Partido Popular, Grupo Socialista, concelleiras e concelleiros non escrito. Votos en contra? Grupos municipais, BNG e Compostela Aberta. Abstencións non hai. Apróbase a proposición. Ben, pois suspendemos aquí o pleno até as 4:30. Ben, boa tarde, continuamos a sesión no punto en que estábamos, que era no da última proposición presentada polo Partido Popular para que o Goberno local estableza con urxencia un calendario para mellorar o firme dos viarios municipais da cidade ante o lamentable estado de conservación que presentan co conseguinte perigo para os condutores e para os peóns. Quen defende a proposta, señor Villa, cando queira. Non sei se se escoita ben desde aquí, porque máis non o podo mover. Sí. Sí. Non, é que xa non me dá pa máis a cousa. Tampouco. Non, tampouco. Se queres máis. Pois nada, boa tarde. Vouches lembrar algo, señores e señoras do BNG, que en Santiago chove, que xa falamos nas anteriores sesións plenarias. E digo yo porque parece que é algo novo. Igual é por iso de que moitos de vostedes non son de Santiago e que descoñecían esa información, pero bueno, xa yo confirmo eu. O goberno nacionalista, pois tal e como sabemos todos e todas, pois vive ao día, e claro, como non salen de fochanca en fochanca en cada área de goberno deste concello, pois non son quen de traballar con ningún tipo de previsión. E isto, pois, trae consecuencias, como a desta proposición. Por exemplo, non ter observado ao longo do pasado ano o estado do firme na nosa cidade. Miren, todos os santiagueses, todos, menos vostedes 6, os que están aí sentados, do Bloque Nacionalista Galego, eran conscientes da falta de mantemento absoluta que había nas nosas rúas e entradas da cidade. Polo tanto, o que ocorreu foi que co paso dos meses, mentres vostedes estaban preocupados de todos eses problemas, que se eran vostedes mesmos,
pois non houbo traballos para mellorar as nosas vías de circulación. E agora, claro, chega o inverno, acentúanse as choivas, esas que parecen non existir para vostedes, e a cousa, pois, agravouse. E de que forma? E con este panorama, pois, que podíamos esperar do goberno do Bloque Nacionalista Galego? O lóxico sería que se arranxaran, ou se as choivas non o permitisen, como ben xa anunciaron públicamente, pois colocar algún tipo de chapa ou similar para cubrir esas fochancas e logo actuar. Iso, repito, sería o lóxico. Pero para este goberno, pois, era moito pedir. Entón, puxeron de moda un novo elemento na cidade. O conito. Da noite á mañá, en Santiago, apareceron conitos por todos lados. Fochanca en Fontiñas, conito. Fochanca en Clara Campoamor, conito. Fochanca en San Lázaro, conito. Fochanca na República Argentina, conito tamén. Para que van a arranxalas? Eu, de verdade, para que van a tapar de forma provisional? Colocan o conito no medio do carril de circulación e listo. Entón, o que provocaron foi que autobuses, coches, peóns, que todos invadan carrís contrarios de circulación e, polo tanto, pois que poñan en risco a seguridade na nosa cidade e que andemos, pois, esquivando conitos como se estivésemos facendo ou sacando o carné de conducir. Polo tanto, repito, fantástico que a súa solución sexa pôr en risco a seguridade viaria. E con todo isto, a señora San Martín, pois, anunciou que o goberno actuará en 220 puntos do 23 de febreiro ao 3 de marzo, é dicir, 24 arranxos por día, é dicir, un arranxo por hora. Primer spoiler, dará tempo para colocar conitos, porque para tapar esas fochancas, desde logo, que non. E de tapalas, spoiler 2, aveciñarase pois unha bloque chapuza das súas, polo que en 15 días, cando volva a chover, o estado das fochancas todavía será peor que como estaba antes de actuar. En resumidas contas, este anuncio a desesperada, por ter chegado tarde, mal e a rastras, só provocará unha cousa, que tirar os cartos de todos os santiagueses. Nos hoxe presentamos esta proposición con seriedade e responsabilidade, non sei se estas palabras están no dicionario do benegués, e o que solicitamos é que elaboren e cumpran un estrito calendario de actuacións pois nos viais da cidade, non de 9 días de actuación para facer ñapas, senón actuacións integrais que son as que fan falta e as que non fixeron o pasado ano como tiñan que ter feito. E tamén que neses máis de 200 puntos pois sinalicen de forma axeitada para evitar riscos de seguridade invadindo carrís contrarios. E o conito, pois se queren, o poden sinalizar na porta da súa casa porque estamos convencidos de que teñen máis risco vostedes como gobernantes desta cidade que as propias fochancas que temos en todas as rúas. Grazas. Señor Muiños, cando queira. Sí, boa tarde. Moi breve, porque isto non xa o mes pasado presentamos aquí unha proposición para execución dun programa urxente de reparación da rede viaria, non? Falamos de distintas rúas nas que algunhas delas está intervindo, entonces o noso voto vai a ser favorable. Si que me gustaría aproveitar que hai dúas rúas, como pode ser Rúa Lisboa e Rúa Carretas, que ano tras ano cada vez se afunden máis, aínda que se arreglen pois as distintas fochancas, o mellor ali había que facer outro tipo de actuación, o mellor algún estudo, algunha cata, a ver por que se producen realmente pois eses afundimentos. Non vai a ser que algún día pois levemos algún susto, non? O da Real Lisboa xa é ano si, ano tamén, sabemos que é zona de Fontiñas, o día palabra, e debe haber moitas augas por debaixo, pero non sei se podería realizarse algún estudo para que realmente se poidera canalizar de onde veñen todas esas augas e realmente para que non causen pois eses danos, non? Senón tamén non é algo normal pois que suceda que se repare un ano, que se bote pois asfalto en quente e ao cabo de pouco tempo volva outra vez a fundirse. O mesmo pasa pois na rúa de Carretas, non? Entonces, o noso voto, xa digo, vai ser favorable porque é un pouco pois na mesma liña que nos presentamos ao mes pasado ca nosa proposición. Gracias. Señora Abal, cando queira.
Ola de novo, bueno, moi breve, decir que evidentemente estamos de acordo, como non podía ser de outra maneira, os dous puntos da proposición que se somete á consideración deste pleno. Realmente é o que levamos reclamando durante todos estes meses. De feito, o Grupo Municipal Socialista elevou a consideración do pleno precisamente a elaboración de un plan anual de mantemento de infraestructuras e de espazos urbanos, porque iso realmente é o que se require. E o certo é que non estamos a inventar nada novo. Pedimos que se faga cando menos, ou polo menos algo aproximado a que se facía o que facíamos durante o anterior mandato socialista. Para mostra, pois, a planificación que se facía dende a Concellaría de Obras. Por exemplo, traigolles aquí a planificación que se fixo dende a Concellaría de Obras no ano 20 en materia de mobiliario urbano. Prevían actuar en 97 bancos, en 394 pasamáns, en 31 barandillas, en 13 volardos, e todo isto anunciando con anterioridade, é dicir, sempre había unha absoluta e plena transferencia sobre as actuacións que se estaban a facer no espazo urbano. Pero tamén en materia de pavimentos, traigolles tamén a planificación que se facía en materia de asfaltos, de asfaltados, por exemplo, no ámbito urbano. Esta é a planificación, e dende logo a verdade é que, se queren, se non teñen ningún exemplar, podo yo pasar para que lles sirva como exemplo. Esta é a planificación que se fixo para intervencións no mes de agosto do ano 20 con cargo ao contrato de mantemento. E así, constantemente. Invitámoslle a que o fagan. Precisamente o que acaba de facer agora o Goberno Municipal anunciando os puntos de intervención, 200 puntos de intervención con cargo ao contrato de mantemento, é o que tiña que facer xa no ano 2024 e o que tiña que facer precisamente no ano 2025. Eu non sei se o fixo, dende logo nós non fomos capaces de encontrar información dos puntos de intervención con cargo ao contrato de mantemento. Ollo, estamos falando con cargo ao contrato de mantemento. Non vamos a discutir sobre si o número das fochancas nas que van a intervir é o número real que hai. Realmente, nós creemos que hai máis de 220 puntos nos que hai que intervir. Pero, dende logo, agradecemos que, cando menos, se fixera esa planificación e, sobre todo, se transparentara. Algo que, insistimos, nin fixeron no ano 2024 nin no ano 2025. E, de feito, saben perfectamente que, como ben consideramos que non se fixo esa planificación e moito nos tememos que non se fixo un adecuado uso do contrato de mantemento de pavimentos asfálticos, saben perfectamente que solicitamos información tanto das certificacións con cargo ao ano 2024 como das certificacións do ano 2025 a información sobre os puntos concretos nos que se interviu. De momento, a día de hoxe, pois, supoño que estarán moi atareados con outras cuestións que non nos facilitaron esa información que, por outro lado, debería de estar xa, bueno, non é que disponible, que esa información, dende logo, ten que existir. Nada, vamos a votar a favor, realmente, porque, insistimos, é necesario a planificación, e non só no ámbito do mantemento de pavimentos, sino tamén no ámbito do mantemento de todo o espazo público municipal. Ten a palabra o señor Domínguez, cando queira. Moitas grazas e boa tarde. O Partido Popular adoita tratar asuntos complexos como este, e máis despois dunha sucesión de borrascas que sufreu todo o país, desde unha perspectiva catastrofista, que non nos sorprende, mas tamén dunha forma superficial, demagóxica, incluso diría ridícula. As malas condicións climáticas, sobre todo as chuvias con valores inauditos, que no que vai de ano provocaron importantes deterioros nas vías e no espazo público en xeral. Non é un problema exclusivo de Compostela, nin só das vías municipais, pero é unha realidade que debemos afrontar e por iso se está a traballar desde un punto de vista técnico para organizar os traballos dos próximos meses. No Departamento de Obras fixos un seguimento exhaustivo das incidencias e en moitas delas actuouse inmediatamente con arranxos de emerxencia de carácter provisional. Evidentemente, sinalizáronse os puntos que podían supoñer perigo para o tránsito coa intención de acometer, coa mellora do tempo, as reparacións oportunas.
Existe un calendario para as próximas semanas e está en marcha varias actuacións. A mellor proba da planificación é que, en canto tivemos condicións favoráveis, as máquinas puxéronse en marcha e xa temos resultados visibles en zonas da cidade. A semana pasada anunciáronse os cortes de tráfico para as actuacións en distintas zonas de San Lázaro, Camiño Francés e moitas rúas das Fontiñas. A próxima semana están previstas actuacións nas rúas do Ensanche, República Argentina, Gómez Ulla e outras máis. En outras localizacións, como en Vidán, no Burgo das Nacións, ou Costa do Vedor e Quiroga Palacios. As actuacións sobre asfalto hai que sumar a reparación de beirarrúas en calzadas con pavimentos de chapa plana, chapa cuña. Estáse actuando pois no aparcamento de San Roque, nos vindeiros días na praza de Ramón Domínguez, na Ruela do Pisón, no Pexigo da Riba, nos Concheiros, no Cruceiro de San Pedro, no Campo da Angustia, ou na Costa do Vedor, onde tamén se vai asfaltar o seu cruzamento con Quiroga Palacios. No rural, as semanas pasadas, concentraron os traballos na mellora de drenaxe da auga de Choiva, actuamos en Trasvillestro, na Nacional 634, onde ainda se sigue traballando, está previsto ao remate comezar en San Xoás, en Arís, e ao mesmo tempo rematamos a planificación para os arranxos nunha primeira quenda en máis de 24 localizacións nas parroquias de Laraño, Abarcia, Villestro, Figueiras, Fecha e Busto. E comezarán eses traballos nos próximos días. Estas actuacións complétase coa planificación a medio prazo que implica intervencións de máis calado nos meses de verán e outono, contando que as condicións climáticas sexan máis propicias. En canto a asfaltados integrais, están en marcha a redacción dos proxectos para a campaña de asfaltados que faremos nos meses de mellor tempo, e se antes dicía que non era unha sorpresa o ton demagóxico e superficial da súa intervención, señor Villa, tamén lle vou dicir que é completamente falso que este goberno non fixera asfaltados integrais. Fixéronse, programáronse obras especificamente de rexenación asfáltica e nos últimos anos, no ano 24, asfaltamos case 18.000 metros cadrados, e un listado de rúas, e no Obrando 25 asfaltamos máis de 23.000 metros cadrados. Ademais disto, moitas outras obras que acometemos no espazo público inclúen a renovación integral dos pavimentos. Executouse a Rúa do Pondal e Puente la Reina. Están en marcha a Morro Ibal e García Lorca. Tamén se melloraron os pavimentos en obras de accesibilidade en máis de 20 actuacións. Rematáronse recentemente as obras de ampliación en vías entre a Cañoteira e Outeiro de Marrozos, a rexeneración da que chega ao campo da Festa tamén en Marrozos e a pavimentación do núcleo de Vilamaior. Están aprobadas, ademais, os proxectos para reurbanizar a Rúa de Mallou e para renovar a rede de abastecemento na Rúa da Mira e na Torreira da Riba con unha renovación tamén dos pavimentos. Por tanto, xa se traballa arreo nesta materia e se planifican as actuacións e, por suposto, que cabe mellorar o cuidado dos firmes e que son moitos os kilómetros de vía que necesitan a rexeneración integral duns pavimentos que en moitos casos estiveron desatendidos por longo tempo. Niso traballamos con todos os medios. Lémbroñe que estes días pois falaba o presidente da Xunta que se gastaron 20 millóns de euros nos meses de xaneiro e mediados de febreiro, 20 millóns en ñapas. É así como lle chama ao gasto da Xunta en 20 millóns de euros en ñapas? Tempo en réplica cando queira, señor Villa. Din vostedes que somos demagóxicos, que temos visión catastrofista, ridículos, que difamamos, que insultamos e que somos os do non polo non. Pois miren, voulles facer un traballiño, porque como vexo que andan faltos de ideas, pero ano que ven poden disfrazarse de espellos en Entroido, porque isto é todo o que representan vostedes día a día. Poden aplicarse o conto, porque están un pouco despistados. Señor Domínguez, a min pareceme ben que saque este listaxe de actuacións que teñen agora, bueno, a min que me inclúa o que son actuacións como pode ser o Pombal ou como o Ponte Pedriña, que son actuacións integrais para urbanizar unha rúa, como exemplo de que están vostedes facendo actuacións no firme, home, pois
eu creo que é un pouco unha falta de respeto, sinceramente. O resto de vías, eu repito, é que o momento de facer ese tipo de actuacións non é en pleno inverno no mes de febreiro. Isto tiña que estar feito e programado con meses antes, é dicir, no verán ou no outono se cadra do pasado ano, non en pleno inverno cando estamos en plenas choivas. E as consecuencias, señor Domínguez, desa falta de mantemento é a que estamos sufrindo agora que veñen as choivas e estamos en pleno inverno. E vostedes, que son cómplices do goberno central tamén, que o sosteñen co seu voto en Madrid, pois ven sendo a mesma falta de mantemento que tamén tivo ese goberno central durante tanto tempo. Con eses datos de que o 59% da rede estatal está en estado grave ou moi grave, ou que hai 4.410 kilómetros que necesitan actuacións inmediatas, e que habería que invertir máis de 1.000 millóns de euros para mellorar a red. Polo tanto, mire, a Xunta de Galicia creo que leva feito un bo mantemento das estradas que lle competen. Se agora fai unha inversión de 20 millóns de euros, non creo que sexan para facer ñapa. Se invisten 20 millóns de euros, repito, dígame canto vai investir vostede en estas actuacións que vai facer, pois xa lle digo, a 1 por hora, que é o que toca nesta franxa do 28 de febreiro ao 3 de marzo. A ver que ten pensado facer, como van a mellorar eses firmes, se van a actuar nun lugar por hora. Eu non o entendo, sinceramente. Xa veremos as consecuencias o mes que ven e teño a sensación que haberá que volver a traer este asunto ao pleno porque a cidade nunca tan mal estivo. Señor Muiños, tempo para vostede. Sí, faltoulle dicir, señor Domínguez, que exceto Puente la Reina, todos eran proxectos cerrados, o 80% non é. Faltoulle esa coletillo, o resto sí, efectivamente. Entonces, tamén aquí se fai mención á señalización, non? Na señalización é importante que incluso haxe esa sensibilidade, porque vou poñer un exemplo dunha rúa, que ademais parece ser que actuaron provisionalmente, me agradou escoitar que realmente van a intervir aí, como é na rúa de San Martiño en Arins, non? Aí, durante 2 días, me parece que hubo 3-4 coches, deben estar aos partes na policía, algún deles que incluso non solamente reventou a roda, sino tamén o tema da dirección, chamaron a policía, e a contestación que tiveron foi que é unha rúa que sí que depende que é de municipal, pero que ten que poñer a señalización pois que é a Garda Civil, que é quen ten competencias. Nestos casos así de urxencia, emerxencia, coido que deberíamos ser máis sensibles e se realmente están acontecendo 2, 3, 4 accidentes como realmente aconteceron, da igual quen sinale, non? Pero realmente hai que sinalizalos, porque é unha rúa, unha reta grande, que se vai a bastante velocidade. Por sorte, xa digo, eu encargueime persoalmente pois de intentar avisar para que estuviera solucionado, sí que quedou solucionado provisionalmente, por eso estou contento que nomeara pois aí pois esa rúa para poderse reparar, non? Reiterar o de antes, non? Estou totalmente de acordo, xa se presentou aquí os distintos grupos, pois presentamos distintas proposicións, mocións, rogos, preguntas para que realmente se elabore ese calendario, e o único que queda, igual que o amosou aquí, numerou toda esa serie de rúas nas que vai intervir, o pode colgar na páxina web, así todos sabemos realmente cando, donde se vai intervir e canto vai a costar. Nada máis e moitas gracias. Tempo para a señora Val, cando queira. Voume quedar cunha frase do concelleiro do Partido Popular, Adrián Villa: nunca a cidade tan mal estivo. E iso é verdade. Nunca a cidade tan mal estivo en materia de mantemento. Por qué? Porque falta planificación. Planifiquen. Agora, para esta intervención, que evidentemente é urxente e era urxente acometer, só faltaría que non planificaran. Pero nós dicimoslle, solicitamoslle, insistimoslle en que planifiquen e transparenten esa planificación, porque non o fixeron nin no ano 2023, nin no ano 2024, nin no ano 2025. E é máis. Ademais, invitámoslle a que para o ano 2024 e para o ano 2025, se tanto fixeron, poden elaborar pois unha memoria de actividades similar a esta, como se elaborou na Concellaría de Obras no ano 2021.
Esa Concellaría de Obras, querida alcaldesa, que tan mala era e que tantas veces tanto reprobou vostede neste pleno. Nesta memoria do ano 2021, pandemia, pequeno detalle, sin importancia, pois recóllense as actuacións que se fixeron en materia de urbanización, de edificación, as actuacións que se fixeron en calzadas, sendas, beirarrúas, accesibilidade, actuacións sobre o patrimonio catalogado, espacios deportivos, muros, instalacións e outras instalacións. Sinceramente, planifiquen, transparenten a planificación, porque vostedes pretenderon dar moitas leccións nesa materia e, dende logo, están pinchando, pero de largo. E, sobre todo, tamén, de verdade, transparenten o que fixeron vostedes, tanto en obras como en mantemento no ano 2024 e no ano 2025. E poderemos comparar. Moitas gracias. Vamos a votar a favor da proposición do Partido Popular. Tempo para o señor Domínguez, cando queira. Xañes decía, no 24, máis de 18.000 euros, 18.000 metros cadrados, no 25, 23.000 metros cadrados. Hubo actuacións, hubo planificación, hubo, evidentemente, toda esa programación e valoración de todos eses actuacións. Cando falamos puntos, falamos de zonas amplas de actuacións. Existen tamén rúas, estradas que son competencia do Estado, existen rúas tamén que son competencia da Xunta, que tamén precisan mantemento. Non sei desas 1.150 intervencións da Xunta cantas tocaron no Concello de Compostela. Todas esas programacións, todas esas cortes de tráfico que son necesarios, anúncianse según se van programando e se van coordinando coa policía na páxina web de Pazo de Raxoi, están subidas, existe esa programación, existen eses criterios e os servicios técnicos municipais están sendo dilixentes no seu traballo, non cabe poñelo en dúbida. Lembrar que a EMET falou de choivas nos meses de xaneiro mediados de febreiro por enriba da media, dun xeito inusual, non é algo que acontecera solamente en Compostela, pasou en todas as estradas, saben ben a cantidade de kilómetros que ten o Concello de Compostela, 220 kilómetros cadrados e moitísimas estradas. Evidentemente, todos os esforzos serán poucos, pero hai unha planificación e estáse traballando nos contratos para executar nos próximos meses. Moitas grazas. Ben, pasamos ao punto... Perdón, queda a votación. Perdón, señor secretario, pasamos á votación. Proposición presentada polo Partido Popular para que o Goberno local estableza con urxencia un calendario para mellorar o firme dos viarios municipais da cidade ante o lamentable estado de conservación que presentan co conseguinte perigo para os condutores e peóns. Votos a favor, grupos municipais, Partido Popular, Socialista, concelleiras e concelleiros non escritos, votos en contra, non hai abstencións, grupos municipais, BNG e Compostela Aberta, apróbase a proposición. Pasamos ao punto 14, que é tomar coñecemento do informe sobre o cumprimento dos acordos plenarios, e o punto 15, tomar coñecemento de resolucións da alcaldía, das concellarías delegadas e acordos da Xunta do Goberno local. E o punto 16, que é a comparecencia, a petición propia do concelleiro delegado de Mobilidade, Convivencia e Centros Socioculturais, que ten até 10 minutos como máximo de intervención inicial. Grazas, alcaldesa. Eu pregolle que me vaya descontando se me paso da hora. Ben, boa tarde. Solicitei a miña comparecencia neste pleno para dar conta da situación actual da rede de centros socioculturais, do procedemento de licitación do servicio que está en marcha e, máis en concreto, do relativo ao lote 3 deste contrato, que é o que ten que ver cas actividades de dinamización sociocultural contratadas desde o Concello. E quero dar explicacións no pleno porque é a miña obriga e porque entendo que a cidadanía en xeral e as persoas e as familias usuarias da rede dos centros así o merecen. E tampouco é a primeira vez que dou explicacións no pleno, en rodas de prensa, intervencións nos medios de comunicación, en xuntanzas abertas á veciñanza como a que mantiven este pasado martes no Centro Sociocultural de Conxo,
é a miña vontade facer un exercicio de transparencia e dar contas de por que estamos na situación actual e por que tivemos que suspender as actividades que viñan sendo prestadas pola empresa Serviplus nos centros socioculturais. O relato do que acontece nos centros socioculturais teríame que remontar moito tempo atrás. Cando digo moito, moitos anos atrás. E todas as persoas que estamos sentadas neste salón de pleno somos moi conscientes diso. A situación actual é o resultado de moitas decisións previas, aí está a hemeroteca para quen quera consultar, non houbo mandato municipal sen problemas neste servicio e, insisto, que a anterior licitación tampouco mellorou as cousas, senón todo o contrato. Teño dito moitas veces, ese contrato non estaba ben dimensionado, sobre todo no que ten que ver cos custos de persoal. E a iso, engádeselle unha variable da que non somos responsables nin o actual goberno, nin o anterior. A situación da empresa adxudicataria do servizo, que, como dicía na miña anterior intervención, ten problemas en Santiago, ten problemas na Coruña e ten problemas en todos os sitios onde tiña contratos en marcha. Non tería, a pesar de ser unha intervención longa, non tería tempo abondo en esta comparecencia para explicar todos os antecedentes deste contrato. E por iso vou comenzar a miña exposición no punto de inflexión que supuxo a renuncia de Eulen a asumir o contrato do que fora adxudicataria. Como saben, isto aconteceu a unha semana de que a empresa tuvera que asumir o servicio, despois de que entregara toda a documentación, despois de que ingresara a fianza, despois de visitar todos os centros, despois de manter múltiples reunións técnicas comigo e co personal técnico municipal, coas persoas traballadoras para organizar a transición do servicio. E por iso, e non oculto, para nós foi unha verdadeira e moi desagradable sorpresa a súa renuncia. Os argumentos que deu a empresa para esta renuncia son públicos. O das explicacións reais é outra cousa. E probablemente teño persoas sentadas en fronte miña neste salón de plenos que teñan máis información da que teño eu. Evidentemente, desde o Concello non admitimos como ben motivada esta renuncia e estamos a estudar todas as medidas legais posibles ao respecto, dando os pasos oportunos para sancionar a empresa co máximo legal que nos permita a lei. Tamén son consciente que unha sanción de arredor de 60.000 euros non lle fai ningún dano a unha empresa que factura unha media de 1.800 millóns de euros anuais, mas esa é a marxen que, como ben saben, nos dá a lei de contratos. Un concepto de penalidade do 3% do orzamento base de licitación sen IBE do contrato ao que renunciou. E se falamos desta sanción é porque as primeiras análises técnicas sinalan que a renuncia de Eulen a formalizar o contrato non é imputable ao Concello. Como explicamos xa, pero volvo a explicar, esta multinacional baseou a súa decisión en dúas cuestións: a débeda que a anterior empresa adxudicataria mantén con persoal de centros culturais e o procedemento xudicial iniciado por a representación sindical das traballadoras para reclamar que lle sexa aplicado un convenio colectivo diferente do que tiñan recoñecido na súa subrogación. Con respecto ao primeiro, as nóminas atrasadas do persoal, quero salientar dúas cuestións. A primeira é que no momento da licitación e durante o prazo de presentación de ofertas non existía débeda salarial certa, vencida e exixible por parte da empresa contratista saínte que pudiera ser comunicada aos novos licitadores. Non existía. E a segunda é que cando o Concello temos constancia oficial dos salarios impagados, actuamos conforme a dereito, activamos os mecanismos previstos na Lei de Contratos, retivemos as facturas pendentes á empresa como garantía de pago destes salarios. De feito, as cantidades retidas polo Concello superan os 180.000 euros, cando a empresa Eulen refírese no seu escrito de renuncia a unha débeda de algo máis de 130.000. Polo tanto, creo que queda en evidencia que non se lle está trasladando risco económico ningún ao novo contratista, nin se están alterando as condicións económicas do contrato. A segunda cuestión a que aludía Eulen no seu escrito de renuncia é ao procedimento xudicial iniciado pola representación sindical das traballadoras para reclamar que lles fora aplicado o cuarto convenio colectivo de eventos, servicios e producións culturais de Galicia no canto do terceiro convenio colectivo do sector de ocio e animación sociocultural que, polo que se lle recoñece o dereito á subrogación e polo que estivemos obligados, evidentemente, a elaborar o estudo económico que acompaña esta licitación. Esta demanda foi interposta con data do 22 de setembro do 25. É importante esta data porque 9 días despois aprobamos en Xunta de Goberno o inicio da licitación deste procedimento. Coñecen a Administración Pública
e saben que con esa en 9 días estaba prácticamente pechado o proceso de elaboración do expediente. Así que, evidentemente, non hai marxen de modificación, pero que, ademais, é unha demanda xudicial pendente de resolución e, polo tanto, non é un pacto en vigor nin é unha condición laboral aplicable para determinar os custos do persoal nos pregos. Isto é, non podíamos ter en conta esa demanda porque, basicamente, iso, unha demanda, non é unha sentenza. Entón, non era posible ter elaborado un estudio económico en base a ese convenio. Pero Eulen, da que o meu compañeiro de la Fuente fixo unha defensa importante no pasado pleno, ampárase nesa demanda para renunciar ao contrato e, ademais, fainos sen cuantificar cal sería o impacto económico. O suposto sobrecusto no caso que finalmente unha resolución judicial estimara a demanda das traballadoras. Así que eu creo que é bastante evidente que este argumento é insuficiente para falar tamén dunha alteración económica da licitación e para usar iso como argumento para non formalizar o contrato. Mais insisto, e xa o comentei antes, pois tal vez xa outras persoas neste pleno que teñan máis coñecemento para explicar esta renuncia de Eulen. Pero ben, unha vez tomada en consideración a renuncia de Eulen e seguindo o que indica a Lei de Contratos, abrimos o procedimento para adxudicarlle o contrato á seguinte empresa licitadora. Como saben, neste caso, hai outra empresa que presentou a súa oferta, Os Ventos, e como tamén saben, ahora mismo está en prazo para tomar a decisión se asume ou non o contrato. Nos últimos días tamén se falou longo e tendido sobre a oferta desta empresa e eu quero ser moi claro nisto. É evidente que a súa oferta foi peor puntuada que a de Eulen. Se non fora así, tería sido adxudicataria de inicio. Pero tamén é certo que a mesa de contratación da que fai parte persoal técnico, incluída intervención e asesoría xurídica, como ben saben todos vostedes, considerou que cumpría o prego de condicións desta licitación. E este prego é o que esta empresa, de asumir o contrato, tería que cumplir estritamente, e para iso existen mecanismos de vigilancias. Non ten que cumplir a súa oferta, ten que cumplir o prego ao que se presentou en licitación. Nós todo este tempo mantivemos un contacto permanente coa empresa para aclarar todas as súas dúbidas e cóstanos que a empresa estivo tamén en diálogo permanente cos que serían ou serán as súas futuras traballadores e traballadores con fin de chegar a algún acordo, algún consenso sobre as demandas laborais deste persoal con dereito a subrogación. E tamén dixen, máis dunha vez, que unha demora nun procedimento de adxudicación non tería maiores consecuencias en circunstancias normais. Mas todos sabemos que non estamos en circunstancias normais, senón que temos un grupo importante de traballadores e traballadoras que arrastran un atraso no cobro das súas nóminas por parte da empresa Serviplus, que, insisto, é unha empresa que está nunha situación ahora mismo de prácticamente quebra total por razóns alleas ao Concello de Santiago. Dixen tamén antes, temos retido os importes correspondentes con estas facturas como garantía de pago deses salarios. E estamos pendentes da cesión do cobro, da cesión do dereito de cobro, desas facturas ao Concello para poder abonar as cantidades que se lle debedan ao persoal. Temos xa acordo ca empresa saínte, con Serviplus, e ora faltanos que cada un dos traballadores valide nun documento asinado que acepta esta fórmula para saldar esas débedas. No momento que teñamos recopilado todas esas aceptacións, continuaremos co procedimento. E esta situación de impago foi tamén a que nos motivou a suspender a orden de continuidade do contrato Serviplus. É unha decisión tremendamente difícil, a que ninguén quería chegar, pero eu creo que non era responsable permitir que o persoal seguira acumulando nóminas impagadas na situación na que estaban. E aquí, e díxeno públicamente centos de veces, persoalmente os traballadores, persoalmente as persoas iniciales, pido desculpas e reiteroas a todas as persoas afectadas por este problema, que insisto que é unha situación en que nunca quixemos chegar. E estamos procurando todas as vías para que este servicio acaba saindo adiante. E antes de falar do futuro tamén gustaríame, porque aquí se escoita de todo, non digo exactamente aquí no pleno, que tamén, senón en múltiples espazos comunicativos, respecto ás
cuestións relativas ao criterio e as garantías técnicos xurídicas ao redor deste contrato. E insisto nisto porque é importante salientar que todas as nosas decisións, como por exemplo o incremento dos lotes, o importe dos lotes, como neste lote 3, a unificación de distintos lotes de indemnización para dar un servicio máis integral, todo isto está motivado e amparado en informes técnicos, non son ocorrencias. Están respaldados, teñen acceso aos expedientes e teñen todos os informes así. E así continuará sendo o futuro, porque é un servicio suficientemente serio e importante para ter todo este tipo de garantías. E saben tamén que nun procedimento de contratación pública hai regras, hai informes, hai control técnico e xurídico, hai cousas que se poden anunciar e cousas que non, porque poden perxudicar a concorrencia e incluso poñer en risco o propio expediente. Digo isto por las reiteradas acusacións que levo aguantado estes meses de opacidade, de agachar as cousas, de non ser transparentes. Hai moitos límites de confidencialidade no que se refire á información das ofertas e a documentación sensible dentro dun procedimento de contratación, e vostedes sábenno. E isto obriga a medir moito o que se di e como se di. E nós preferimos ter sido moi prudentes e rigorosos en todo momento, a pesar da presión e de todo o que tuvemos que escoitar. E a nosa prioridade sempre foi manter o servicio e a súa continuidade e saldar as débedas cas persoas traballadoras. E sigue sendo esa prioridade. E tamén quero dicilo, porque forma parte da verdade destes meses. Neste camiño houve moitas pedras e moitos contratempos. Houve momentos de bloqueo, momentos de ruído, de presións cruzadas, e mesmo, e digo-llo desde un punto de vista persoal e sinceiro, a sensación de que parecía que ás veces éramos os únicos realmente interesados en que a rede non caera e en que o servizo seguira adiante do xeito máis beneficioso para todas as partes. E non digo isto para queixarme, senón para transparentar o grau de degradación co que recibimos estes contratos e este servicio municipal. Ten feito moi complicado tentar resolver todas as problemáticas. Nun contexto así, pois sempre se requiren decisións difíciles, moitas veces pouco agradables, pero temos que tomalas. E insisto, principal preocupación, as débedas cos traballadores e o funcionamento do servicio. Como dixen antes, vimos de acordar con Serviplus a cesión dos dereitos de cobro das facturas retidas para dedicalas a saldar as débedas co persoal do servicio. Hoxe mesmo remitiuse a representación sindical un formulario para outorgar o consentimento individual de cada traballadora a este procedimento. En canto estean recompilados, continuaremos coa tramitación hasta chegar a saldar esa débeda. E eu sei que queda unha última pregunta. Que pasa se os ventos renuncia? Ou non colle o contrato? Pois temos que facer unha nova licitación, reformular a proposta e recomenzando todos os trámites propios destes procesos. E que pasa co servizo mentras tanto? Eu dixenllo xa na miña intervención anterior. Estamos estudando todas as posibilidades, pero non as estamos estudando desde o punto de vista político. Estamos estudando desde o punto de vista técnico e xurídico. Por iso, ata que teña todos os informes precisos que garanten a solución que podamos buscar, non vou anunciar ningunha decisión firme. E tamén porque creo de verdade, que hai que desmontar unha idea falsa que son vostedes moito de lanzar continuamente nos medios, que aquí non hai inacción. Aquí hai un goberno tomando decisións dentro das ferramentas legais dispoñibles e con moito traballo que non se ve desde fora. E xa para rematar esta primeira intervención, quero facer unha mención expresa e tremendamente agradecida ao traballo do equipo técnico de centros socioculturais que estivo mantendo o tipo e aguantando todos estes meses unha presión que non é ni medio normal e que eles son o verdadeiro motor da rede de centros. Así que, equipo técnico de centros socioculturais, moitísimas gracias polo traballo. Grazas, señor Duro. Señora Rosón, os 5 minutos cando queira. Grazas, señor Ron.
A situación na que se atopan as persoas traballadoras dos centros socioculturais é extremadamente delicada, xa acaba de decir Xan, como tal debe ser tratada. O relato fixerono perfectamente ao comenzo do pleno esta mañá elas mesmas. Non creo que ningún ou ningunha de nós poida facer un análise da situación máis precisa que as propias persoas afectadas e, desde logo, todo o meu respecto e agradecemento a esas persoas, porque é demostrar unha grande vocación de servizo público e un gran compromiso co servizo o exercicio de resistencia que fixeron durante este longo ano todas as traballadoras e traballadores intentando sacar adiante toda a programación nunha situación de precariedade absoluta. Precariedade laboral, porque non cobraban ou facíano a destempo, e precariedade do propio servizo, sin materiais, cunha organización moi deficiente, en moitos casos poñendo do seu peto para mercar os recursos precisos para determinadas actividades. Esa xenerosidade do persoal traballador volveu a amosarse nas últimas semanas cando daquela anunciaron a intención de retirar a denuncia presentada por non aplicarse o convenio de eventos en lugar do de ocio estatal a cambio de que se negocie un propio. E a pregunta que debemos facernos aquí é se o goberno local soubo corresponder esa responsabilidade, se o goberno local estivo á altura. Pensamos que non o estivo. A primeira vez que falamos desta cuestión no pleno municipal trouxeno eu mesma en decembro do ano 24. Pasou máis dun ano para que houbera unha nova licitación, incumprindo todos os prazos dados e ocultando algunhas das actas das reunións de contratación durante varias semanas nas que os traballadores e traballadoras levaban tempo sen cobrar. Faltou dilixencia e faltou transparencia tamén, e iso temos que denuncialo públicamente. Que as cousas non se fixeron ben ata agora está claro, prorrogando 2 veces a unha empresa que acumulaba incumprimentos, como é o caso de Serviplus, a responsable ata agora do lote de animación sociocultural. Evidentemente, foi un erro froito da nefasta xestión que fixo este goberno coa licitación do servizo, un desastre sen paliativos, que trae como resultado o que hoxe nos atopamos. Está claro que se o servizo se licitara e adjudicara antes, non arrastraríamos todos os condicionantes que agora agravan a situación tras a renuncia da nova adxudicataria. En calquera caso, temos que ser conscientes do que estamos falando. Uns 30 centros socioculturais pechados, aulas de xogo, servicio fundamental para a conciliación de moitas familias, tamén paralizadas, salvo aquelas iniciativas que se manteñan co esforzo polas familias, como é o caso de Fontiñas. E a xente maior, que sempre atopou pois nos centros socioculturais un lugar de encontro e relación. Polo tanto, creo que neste momento, e díxeno antes, o que compre ter altura de miras e responsabilidade tanto o goberno local como a oposición. Non solucionamos nada agora pedindo dimisión, senón que o que debemos procurar é ofrecer alternativas. En ese sentido, deberamos inspirarnos na xenerosidade do persoal e comentaba o antes, a min pareceme admirable que se ofreceran a retirar esa denuncia presentada polos traballadores por non aplicarse o convenio de eventos en lugar de ocio estatal a cambio de que se negocie un propio. Eu creo que iso é un paso xigante que deberá inspirarnos o resto. De verdade, creo que o camiño polo que ten optado o concelleiro Xanduro, ao parecer el mesmo ao comparecer el mesmo para dar explicación sobre un asunto sobre o que pedimos sempre transparencia e un claro avance nesa liña de traballo e agradecémolo. Por iso tampouco, pero isto tampouco exime de ningunha responsabilidade. Eu agardaba escoitar hoxe que houbera xa avances para facilitar o pagamento das nóminas pendentes aos traballadores e que nos poidera dar un horizonte temporal claro e curto para que esas persoas poidan cobrar, pero, bueno, resulta un pouco decepcionante. Sobre a decisión de pechar o servizo, efectivamente, eu creo que é unha decisión moi complicada, pero moitas veces en xestión pública e en política a decisión de que se pode tomar, e repito, que se pode tomar, non é a mellor, senón a menos mala. E creo que a solución... Rematou o seu tempo, señora Rosón.
E non hai máis tempo? Non, aquí non hai segunda volta, desculpe. Señora Val, cando queira. Bueno, a ver, desde o Grupo Municipal Socialista agradecemos, como non podía ser de outra maneira, a comparecencia do concelleiro. Dende logo, creemos que ao concelleiro lle importa moito esta situación e realmente estamos convencidos de que está preocupado. Xamais dixemos o contrario. Sabemos que lle afecta e sabemos, evidentemente, que o concelleiro e o goberno municipal queren solucionar esta situación, pero, ademais de querer, hai que actuar e hai que actuar con sentidiño. E, dende logo, dende o noso punto de vista en esta materia, é que faltou sentidiño. Nos avisemos en algunha ronda de prensa que dimos ao respecto que sí, que a nós tamén nos colleu por sorpresa a renuncia de Eulen, é verdade. E tamén yo dixen eu personalmente a vostede, non comprendemos os motivos que se esgrimen, que se puxeron en riba da mesa para renunciar ao contrato. A verdade é que non nos comprendemos, non nos entendemos. Pero o certo, e desto non se pode esquecer o goberno municipal, é que non se tiña que ter chegado hasta aquí. É dicir, se facemos un análise, se revisamos un pouco os principais fitos desta situación, vemos que no ano 2024 o contrato empeza a presentar problemas a consecuencia dunha sentencia de xullo de 2023. Temos, a pesar desto, unha primeira prórroga en xullo de 2024 ata o 30 de xuño de 2025. En decembro de 2024, creemos por aí, a empresa solicita a rescisión do contrato. Aínda así, o 1 de xullo de 2025, segunda prórroga. E para nós, o que é peor, e xo dixemos nalgúnha intervención neste pleno, é que o 31 de outubro de 2025 se vira orden de continuidade a unha empresa incumpridora con risco claro de impagamento de salarios. Suspéndese a actividade. Segundo o concelleiro, para que os traballadores cobren. Nós estábamos de acordo, evidentemente, pero está claro que o goberno municipal e o concelleiro non aseguraron que os traballadores iban a cobrar e que os deixaron nunha situación de verdade, de abandono total e absoluto. Claro que teñen que ser prudentes e rigurosos, claro que sí, nadie les está pedindo o contrario, pero así non se poden facer as cousas. Exiximos solucións xa, e o Partido Socialista, o Grupo Municipal Socialista, está poñendo solucións en riba da mesa, porque realmente nos importa, e porque entendemos que é a nosa obriga. Poñer solucións en riba da mesa e non solo criticar, non solo reprobar ao goberno, poñer solucións, porque realmente está en risco o funcionamento do servicio de centros socioculturais. Celebramos, de verdade, que celebramos os avances en materia de aboamento dos atrasos dos salarios ás traballadoras e traballadores. Celebramos o anuncio que acaba de facer o goberno municipal, que se afirmou unha cesión de cobro coa anterior empresa prestataria e que está á espera de que todos os traballadores mostren a conformidade con esa cesión. Dende logo que celebramos ese acordo. Pero tamén solicitamos que, para o caso, que esperemos que non sexa así, pero danos mala espina, a verdade, para o caso de que os ventos non acepte a formalización do contrato, exiximos un plan B. Sabemos que o teñen que analizar desde o punto de vista xurídico, desde o punto de vista económico, desde o punto de vista técnico. O sabemos perfectamente. Nunca vamos a facer demagoxia con eso. Pero, dende logo, nós políticamente temos que exixir responsabilidades. E políticamente estamos poñendo en riba da mesa unha solución que se está e que se acaba de implantar en outro concello que está nesta mesma provincia, no concello de A Coruña. Sabemos que non é sencillo, pero, dende logo, o que tamén sabemos é que a situación pois non se pode deixar sen máis, no caso de que, insistimos, non acepte os ventos a formalización do contrato. Sabemos que non podemos deixar pechados os centros socioculturales e que temos que reanudar a prestación do servicio polas veciñas e veciños que fan uso
do servizo, que sabemos que son moitos, e tamén polas traballadoras e traballadores do Servicio de Centros Socioculturais. Nada máis. Polo Partido Popular, señor de la Fuente, cando queira. Boas tardes a todos. Hai dúas cuestións que nos suscita a petición de comparecencia do concelleiro. A primeira é que a comparecencia chega tarde, chega con 2 anos de retraso, porque hai 2 anos que son evidentes, públicos e coñecidos, os problemas que están a padecer a rede de centros socioculturais, e son evidentes, públicos e coñecidos, os problemas que estaban e están a sufrir os traballadores. 2 anos dando excusas sin facer un diagnóstico obxectivo do que estaba ocorrendo. 2 anos cos centros socioculturais coa programación de actividades para maiores, mozos, nenos e grupos en risco, reducida ou directamente suspendida, ou 2 anos con programas de conciliación insuficiente. 2 anos vendo os traballadores seriamente comprometidos aos seus dereitos laborais. Traballadores que a día de hoxe non saben cando van a cobrar as 5 nóminas que a día de hoxe lles deben. Non saben se as súas cotizacións están sendo abonadas. Non saben se están dados de alta na Seguridade Social. Non saben se están despedidos. Non saben se poden tramitar o paro. Nin siquiera teñen a documentación necesaria para facer ese trámite ou para demandar a empresa para facer valer os seus dereitos. Sempre escudaron a tardanza da licitación destos contratos na defensa dos dereitos dos traballadores. O dixo aquí varias veces. Si esa non era unha excusa e era unha razón real, é evidente que a súa xestión é un auténtico fracaso. Si era unha excusa, estuveron engañando os traballadores. Nunca antes os traballadores tiveran 5 nóminas pendentes de cobro. Nunca antes tiveron que ir a traballar coa incerteza de estar ou non despedidos. Non o saben a día de hoxe. Nunca antes o servicio estuvo sin ningún tipo de sustento contractual. Nin hai contrato, nin hai prórroga, nin hai continuidade do servicio. Pero os traballadores siguen indo a traballar igual porque non saben en que situación están. 2 anos padecendo a xestión indolente do goberno e a súa incapacidade para atopar solucións aos problemas que padecían tanto usuarios como traballadores. E a segunda cuestión que nos suscita esta comparecencia, ademais de que chega tarde, é que non comparece quen debería facelo. A parte do patético e insidioso intento do concelleiro de tirar a pedra e esconder a man, lle dou o valor que me merece o concelleiro, non lle vou a dar balón ningún. A única interés que tiña a súa comparecencia de hoxe é que nos respondera a si é certo que lle prometeu aos traballadores que dimitiría se a finales do ano 25 non estaban os contratos formalizados, a ver se é certo, porque iso é importante. Estaríamos de acordo con vostede, porque alguén tería que asumir esa responsabilidade. E se é certo ou non que presionou os traballadores para que retiraran unha demanda laboral. Hoxe debería de estar dando explicacións a alcaldesa. Anunciaba na súa investidura unha das primeiras accións do goberno será traballar pola eficacia da administración, activando os protocolos e medidas necesarias para que o Concello sexa unha axuda, para que contribúa a facilitar a vida das persoas e o desenvolvemento dos distintos sectores económicos. Como valora a alcaldesa como está acadando ese obxectivo? Cree que a xestión dos centros socioculturais está reflectindo esa forma de traballar? Cree que a súa xestión para os traballadores é mellor que a anterior? Eles creen que non ten nada que dicirlles. Cree que a xestión dos centros socioculturais está contribuindo a facilitar a vida das persoas? Cree que é normal que teñan que ser os propios pais e nais usuarios dos centros socioculturais os que se estén autoorganizando para poder conciliar? Os traballadores dos centros merecían unha resposta da alcaldesa. Creo que merecían e merecen unha explicación. Cando a interpelamos para que o fixera aquí no pleno, non quixo facelo. Tan participativa cando lle convén, non quixo, eu creo que por cobardía, dar a cara. Son tan responsables desta situación o concelleiro como a alcaldesa. O primeiro pola súa neglixente xestión.
A segunda, polo seu evidente falta de liderazgo. Non foi capaz de supervisar esta xestión, a pesar dos indicios que apuntaban a que algo había que facer aquí. Non foi quen de dar a cara cando tuvo oportunidade de facelo e, polo que se ve, non ten solucións aos problemas por ela mesma xerados. Rematou a súa intervención. Non hai un segundo... Non hai. Corresponde ao señor Duro pechar a súa intervención, ten 5 minutos porque consumiu 5 do anterior. Grazas, alcaldesa. Señora Rosón, eu expliquei en dous distintos momentos da miña intervención anterior as solucións que estábamos achegando para resolver as débedas que se mantiñan con... que estábamos achegando, efectivamente, expliqueille o que estábamos facendo, expliqueille exactamente no punto no que están e hacia onde van. A cesión dos dereitos de cobro está en marcha. Eu, si quere, volvo a repetir toda a intervención, pero creo que me quedou, que o dixen bastante claramente. Señora Val, este goberno probou todas as medidas. Cando digo todas as medidas é ampliación de contrato, reequilibrio económico e cesión de contrato a outra empresa, mentre se resolvía esta licitación. Ninguna delas foi viable por cuestións xurídicas e contractuais e porque as empresas que se contactou para asumir este contrato como período de transición non se quixeron facer cargo. Señor de la Fuente, a súa nivel mantén o nivel demostrado durante todo este pleno e nos anteriores e lamentablemente estou seguro que nos futuros. Realmente non me deixa moito que responderlle porque tampouco me interpela nada. Este concelleiro non presiona, este concelleiro fala e leva falando meses con todas as partes implicadas. E o meu compromiso era licitar antes de rematar o ano e así se fixo. Logo hai empresas que cumplen máis e empresas que cumplen menos. Porque eu sei que en política, que xa levo un tempo nisto, é cada vez máis difícil manter a honestidade e sei que o sinxelo é dicirlle a cada quen o que quere oír en cada momento, pero iso non é o responsable. E digo isto porque nas últimas semanas, moi duras, dixémolo antes, e siguen sendo duras, veño escoitado de todo. E tendo que explicar cuestións que entendo que para o común dos veciños e veciñas sexan complicadas de entender, pero para os que estamos neste salón de pleno deberíamos coñecer. Vostedes saben que o Concello non paga nóminas dos traballadores dos centros socioculturais, non despide, non tramita documentación laboral, son traballadores dunha empresa privada. As usuarias dos centros poden pensar que é fácil que o Concello non lle paga as facturas, que é fácil que o Concello non lle paga as facturas á empresa e lle paga directamente ás traballadoras. Pero vostedes saben que iso non funciona así, porque os procedementos administrativos son complexos e moi garantistas. Saben que eu, aínda querendo o gallá, non podo ordenar hoxe que se lle paga ás traballadoras e que ese pago se faga mañán a primeira hora. De ser así de fácil, vostedes pensan que non o tería feito. Pero saben de sobra que non o é. E da mesma maneira que hoxe nos propoñen aquí determinadas solucións, dando a entender que son cuestión de vontade política, e saben de sobra que non o son. Da mesma maneira que se fala da municipalización dos servicios de culturais ou se fala da municipalización temporal ou transitoria como se fora algo que tamén pode decidir Xanduro. Vimos de ter un debate sobre a xestión da agua. De ser unha municipalización posible só ca miña vontade, asegúrolle que a auga estaba municipalizada no 2015. Eu de verdade pídolles a todos os concellos e concelleiras dos diferentes grupos que o digan con claridade. Están todos a favor da municipalización deste servicio? Se o están, díganlo. Pero non enreden. Non enreden. Xa non lles pido que axuden. Pídolles que non enreden. Porque están xogando cas persoas. E iso creo que é unha liña que non se debe cruzar. E xa que estamos, tamén, por que non lles explican as traballadoras como realizarían esa municipalización, como lles afectaría? Teñen certeza que todas as persoas con dereito a subrogación da actual adxudicataria poden acollerse a esa municipalización? Porque non sei se saben que das 57 persoas traballadoras de Serviplus, só 5 traballan a xornada completa. Mais da metade traballan menos de 15 horas semanais. Incluso temos 14 persoas que traballan menos de 7 horas semanais. Eu creo que hai que ser moi claros que as persoas e máis en situacións difíciles. E hai que recoñecer que un proceso de municipalización, sen dúbida, é imposible a curto prazo, porque nin sequera sabemos con certeza se sería posible. Por iso insiste, unha cousa son a vontade política, outra os criterios técnicos, económicos e xurídicos, e outro este tipo de política de decir ya todo que sí, porque vamos a fastidiar a quen está no goberno, que para mí non é política nin é nada. Moitísimas gracias.
Grazas, señor Duro. Eu creo que o concelleiro de Servizos Socioculturais deixou ben claro na súa comparecencia, transparentado todo o que aconteceu até de aquí e cales son, sobre todo, as liñas de futuro que se nos abren a curto prazo. Seguiremos avaliando en reunións continuas, tanto cos traballadores e traballadoras, coas empresas, coa asesoría xurídica, con intervención, con todo o mundo, para intentar ver cal é a mellor solución para abordar un problema que é importante e polo que xa pedimos desculpas tamén, eu volvo a facelo agora tamén en sesión de tarde, primeiro a traballadores e traballadoras afectadas por esta cuestión, pero tamén as persoas usuarias que o están sufrindo, e unha cuestión a que, como xa dixen tamén, a que chegamos por tentar recoller as demandas do colectivo nos pregos que se fixeron, e tamén a que chegamos, infelizmente, porque houve unha empresa que decidiu renunciar a unha adxudicación. Unha empresa, a empresa Eulen, que nun momento determinado dixo que non, unha vez que a adxudicación foi feita. Algo absolutamente inexplicável e injustificável. En todo caso, eu creo que hai que agradecerlle a todas as persoas que están no día a día intentando traballar e remar para diante, e, desde logo, agradecense todas as voces e todas as propostas que vayan nesa liña, porque é evidente que é un tema que nos ocupa e que nos preocupa, e é un tema que nos pon nunha situación moi complexa nestes momentos. Pero creo que as explicacións están dadas, está transparentada cal é a situación e cal é a folla de ruta do Goberno. E con isto pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o de rogos. O primeiro deles, presentado polo concelleiro non adscrito Gonzalo Muiños Sánchez, relativo á limpeza e mantemento dos murallóns históricos. Cando queira, o seu tempo. Sí, xa non vou ler a exposición de motivos, porque todos a temos aí e todos andamos polas rúas e observamos, non? Isto ven un pouco porque distintos praceiros nos falaron de como está o murallón da Praza de Abastos, pero dando distintas voltas pola cidade, distintos murallóns, vemos como está, non? Entonces, de aí que solicitamos que se cometa a limpeza integral, consolidación e mantenimiento periódico do murallón da Praza de Abastos, que da Rúa de Vise e a Cercas, e tamén como situados na Costa do Vedor, aí incluso hai nunha parte onde está xa crecendo un pino, así o digo, aí asuntamos distintas fotos, Costa do Cristo aquí ao lado, o estado en que se encontra a Rúa do Pombal, etc. Sí que rogaría que o concelleiro me contestara, pois a mí me gusta que este así, prefiro que salgan as ervas, ou que me diga que non temos tempo, pero non me fale de polinización, eso sí que non. Sí que prefiro que me diga, pois a min gustame que este realmente así, porque é bo, pero non me fale de polinización. Gracias. Señor Domínguez, cando queira. Boa tarde. Non se trata de gustos, non? As labores de limpeza e eliminación de especies que poidan presentar algún problema nos muros históricos terán lugar, como cada ano, nos meses de bo tempo, antes de que agrome a vegetación coa subida das temperaturas, coa chegada da primavera. Executaránse, por tanto, o mantemento dos muros para eliminar as especies vegetais que poidan causar algún dano na estrutura deses muros, ou ter algún prexuízo a medio ou a longo prazo. Grazas. O seguinte rogo é presentado polo PSDG-PSOE para a habilitación dun paso de peóns na Rúa Concepción Arenal. Señor Guinarte, cando queira. Sí, moi brevemente. O Consello Escolar do Colexio da Inmaculada, a Salle de Abaixo, pideunos que plantexásemos a posibilidade de que se habilite un paso de peóns na Rúa Concepción Arenal. Hai un paso de peóns que atravesa a Rúa de García Blanco subindo pola acera de onde está o Colexio da Inmaculada, que é por onde normalmente van os rapaces e rapazas cando saen, porque efectivamente a porta do colexio está enfrente da parte da rúa que xa non ten saída, pero normalmente saen hacia arriba por aí, e logo, se ten que cruzar para utilizar o paso subterráneo, ou non subterráneo, o paso que hai
hai para acceder á Praza de Galicia, as galerías que hai para acceder á Praza de Galicia, ali non hai paso de peóns, non? Entón, probablemente, pois, en frente da Sala Numax ou por ali, que por outra parte é un ámbito onde se concentra habitualmente moita xente, sexa polo Capitol, pola Sala Numax e polo propio colexo, pois a posibilidade de que se habilite un paso de peóns que complete, digamos, esa esquina de Concepción Arenal coa rúa de García Blanco. Simplemente eso que, repito, é unha petición do propio Consello Escolar do Colexo. Contesta o señor Duro cando queira. Sí, en canto mo digan os servicios do departamento, faremos. Ben, pasamos daquela ao apartado de preguntas. A primeira presentada pola concellera non escrita Marta Álvarez Vázquez sobre a inclusión de Santiago na Alianza de Cidades contra a Obesidade. Ten vostede o seu tempo cando queira. Moitas grazas, alcaldesa. Boa tarde a todos. Bien, recordar que en el pasado mes de mayo en esta corporación municipal se aprueba por unanimidad una moción donde se instaba al gobierno local a realizar los trámites necesarios para la inclusión en Santiago de Santiago de Compostela en la Alianza de Ciudades contra la Obesidad, que está liderada por la Sociedad Española de Endocrinología y Nutrición. La moción pues parte del reconocimiento de la obesidad como un problema de salud pública de primer orden por su elevada prevalencia y también por su impacto tanto en la calidad de vida como un impacto socioeconómico en el sistema sanitario. También se argumentaba como fortaleza para la entrada en esta alianza que es la ayuda que esta misma ofrece a los municipios a través de apoyo técnico, intercambio de experiencias con otras localidades que ya forman parte de ella y herramientas para impulsar políticas de prevención, promoción de la actividad física y hábitos de la vida saludable. Además, la adhesión a esta iniciativa pues, encaja perfectamente con las líneas estratégicas del Plan Municipal de Salud de este concello, reforzando el compromiso del mismo en la promoción de estilos de vida saludable y activos. Transcurridos ya varios meses desde la aprobación unánime, pues nos gustaría conocer cuál es el grado de cumplimiento de este acuerdo que había sido adoptado por el Pleno Municipal, teniendo en cuenta además la celebración del próximo Congreso Nacional de la Sociedad Española de Endocrinología y Nutrición que va a tener luego el lugar en octubre y creemos que sería el marco perfecto para anunciar nuestra ciudad como una ciudad que forma parte de esta alianza. Muchas gracias. Responde a señora Lueiro cando queira. Ben, pois boa tarde a todos e a todas. O trámite quedou parado, iniciámoslo, pero quedou parado as poucas semanas da aprobación do Pleno por varias razóns. A persoa que tiña que levar adiante estivo moi implicada no traspaso da Umazo Sergas e mentres recibimos algunhas queixas de sectores de loita contra a gordofobia, polo que entendemos que queremos ter en conta a todos os colectivos e ao noso propósito, ainda que levar adiante o acordo plenario, non queremos que haxa disonancias, por tanto, estamos á espera de ter unha xuntanza con estes colectivos para iniciar o trámite. Se quere usar o minuto, cando queira. Bueno, me sorprende el motivo del atraso y creo que no debemos perder el norte, que esto se trata de un tema puramente sanitario, que somos una institución pública que además dentro de las estrategias del Consejo de Salud de este Ayuntamiento pues está precisamente llevar a cabo campañas de estilo de vida saludable, recordar que es un problema sanitario que afecta tanto al sistema cardiovascular, metabólico, motor, respiratorio, etcétera, es que me sorprende muchísimo. Y recordar también pues, que el coste anual de la obesidad, aparte de un coste de calidad de vida para el que la padece, estamos hablando de 130.000 millones de euros al año para el sistema sanitario de este país. Y que si las personas afectadas con obesidad consiguiesen reducir un peso de un 5 o 10% y a cabo, el sistema pues, ahorraría 20.000 millones de euros al año. Aparte de la calidad de vida, que eso sí que no tiene cuantía económica ni precio. Gracias. Señora Lueiro, si quere.
acabas de descolocarme porque o argumento que usas do coste do que costamos a xente con obesidade a sanidade pública, bueno, isto daría para, xa falamos cando foi o debate. De todos os xeitos, insisto en que a noso propósito sí que levar adiante o acordo plenario, o que pasa é que non queremos crear ningún tipo de malestar a ninguna das partes. Farémoslo en canto sexa posible. A seguinte pregunta é presentada pola concelleira escrita dona Milagros Castro Sánchez sobre a elaboración dos pregos para o servizo de mantemento dos espazos verdes. Cando queira. Grazas, señora alcaldesa, e boa tarde, concelleiras e concelleiros. O servizo de mantemento, conservación e mellora dos espazos verdes e arboredos renovouse en setembro de 2021. Ten unha duración ou tiña unha duración de 3 anos e a posibilidade de 2 anos máis de prórroga. Esgotados todos os prazos o vindeiro 31 de agosto deste ano e vistos os atrancos da tramitación doutros pregos para a renovación dos servizos, queremos preguntar hoxe neste pleno polo estado no que se atopan estes pregos para garantir a continuidade deste servizo. Queremos que se asegure o mantemento dos espazos verdes e ao mesmo tempo que se eviten situacións de precariedade laboral. É imprescindible coñecer o calendario previsto para a súa licitación. A falta de planificación e información podería derivar dunha situación de urxencia que prexudique tanto a cidadanía como ao persoal adscrito ao servizo. E non vou lembrar do que levamos falado neste pleno no día de hoxe, con outro contrato. Unha preocupación que se intensifica pola situación actual que ten a negociación do convenio colectivo de xardinería para o persoal que presta este servizo e que leva bloqueada desde hai meses. Por estes motivos, hoxe, o grupo das non adscritas preguntamos neste pleno en que punto se atopa a elaboración deses novos pregos para o servizo de mantemento, de conservación e de mellora dos espacios verdes municipais. Se ten previsto incluir algún tipo de mellora nestes pregos técnicos e que medidas ten pensado impulsar o goberno local para acompañar na medida do posible no desbloqueo do convenio colectivo destes traballadores. Mais nada, grazas. Contesta o señor Domínguez, cando queira. Grazas de novo. Pois o expediente atópase nunha fase avanzada. O estudo económico-financeiro da próxima licitación está prácticamente concluído. Resulta esencial para fixar con rigor técnico o valor estimado do contrato, a estrutura de custos e a adecuación do orzamento base de licitación á realidade do mercado, minimizando riscos de desequilibrios na fase de execución. En paralelo a ese traballo, está a piques de rematar a redacción do prego técnico. Neste momento, como deberían saber, pois non procede facer público o seu contido concreto ao tratarse dun expediente en elaboración. En todo caso, pois podemos adiantar que estamos traballando para adaptar o servizo ás necesidades actuais dos espazos verdes municipais que medraron pois nos últimos anos en extensión e que tamén se incorporaron novos criterios ao seu mantemento. No que atinxe aos custos do persoal adscrito ao servicio, este Goberno actuará co pleno respeto aos disposto na Lei 9/2017 de contratos do sector público nos seus artigos 100, 101, 102 e 130, así como a normativa laboral e ao convenio colectivo de aplicación. En consecuencia, os custos salariais derivados dos convenios colectivos non constitúen simplemente unha referencia orientativa para determinar o prezo de mercado do contrato, senón que teñen carácter vinculante e o seu respecto debe quedar plenamente garantido tanto na fase de preparación, mediante a correcta elaboración dos pregos e da estrutura de custos, como na fase de execución. Por tanto, existindo persoal a subrogar por determinación convencional ou legal en caso de sucesión de empresa, deberá considerarse o seu custo a hora de fixar orzamento, incorporando esa realidade económica de maneira expresa e rigorosa na configuración do contrato. En definitiva, o procedemento avanza con responsabilidade técnica, prudencia orzamentaria e respecto estricto ao marco legal co obxectivo de garantir a continuidade, estabilidade e a calidade do servizo. Grazas. Se quere utilizar o minuto, sí, cando queira. Moi brevemente, quédome ca primeira frase de que o expediente está en fase avanzada
Entón, eu comento aquí que había moitas cousas que estaban avanzadas e ao final non viron a luz. E quedome tamén ca última frase que dice que avanza con responsabilidade técnica, algo que este grupo non vai a poñer nunca en dúbida, a responsabilidade técnica dos servizos deste Concello. Eu pediría que este patrimonio verde que temos no noso Concello e que tamén teño que engadir que últimamente pois está un pouco estragado, ou máis estragado do que debera, que efectivamente ese prego técnico se axuste ás necesidades actuais que as nosas zonas verdes, que xa digo son un dos nosos patrimonios máis importantes, que se cuiden, que se protexan e que se melloren. Grazas. Non sei se queren engadir algo, señor Domínguez. Nada, repetir unha vez máis que estamos traballando para adaptar o servizo ás necesidades actuais, que as zonas verdes medraron, que se sigue traballando e coidando todo ese patrimonio de zonas verdes que temos, ampliando, e que estamos, despois de un inverno moi duro, pois prácticamente ás portas da primavera e que xa se empezan a ver as flores e o seu colorido. Gracias. Pasamos á seguinte pregunta presentada pola concelleira non escrita Mercedes Rosón Ferreiro relativa aos atrasos na concesión e diminución de solicitudes de licenzas de obra. Cando queira. Sí, boa tarde de novo. Resulta bastante curioso que ante unha pregunta que estaba prevista para agora, para este pleno, pois o concelleiro responsable de urbanismo o conteste onte nunha rolda de prensa non me estaba contestando únicamente a nós, os que estamos aquí, sino tamén a todas as noticias que saíron estes días na prensa como resultado dos informes anuais do ano pasado, tanto do Colexio de Arquitectos de Galicia como de Arquitectos Técnicos da provincia da Coruña. En todo caso, eu non sei, pedireille por escrito todos os datos que presentou onte en rolda de prensa. Eu sigo detidamente as xuntas de goberno, as comisiones asesoras, leo os decretos e a min non me saen as contas que presentou onte o señor Lestegás. En todo caso, que un servicio esencial como é a concesión de licencias é incuestionable, afecta a moitas persoas, empresas, moitos interesados, e o clamor que nos chega, e seguro que nos chega a todos os que estamos aquí, é que ese proceso se estén ralentizado dunha forma bastante claro nos últimos tempos. Nada, a pregunta non vou a relatar todo o que escribín nesta pregunta. Creo que é obvio que fundamentalmente, na vivenda nova tamén, pero en materia de rehabilitación integral son escasas as comisións asesoras onde se levan proxectos para a rehabilitación integral de edificios da cidade histórica. Eso é incuestionable e, dende logo, en cuestións da reducción de plazos para a concesión de licencias, para mellorar a coordinación entre departamentos e impulsar a iniciativa privada na construción e rehabilitación de vivendas, gustaríanos saber, aparte do que contou onte e da organización nova do servizo de licencias, que nos conte aquí en que consiste. Repito que pedirei formalmente por escrito toda a información que onte deu conta na rolda de prensa. Contesta o señor Lestegás cando queira. Si, eu suxírolle a señora Rosón que lle pregunte á anterior concelleira de urbanismo, que igual a coñece, canto tardaban en concederse as licenzas no anterior mandato e, sobre todo, que fixo para melloralo. Estar aí traballando todos os días. Por favor, non interrompa. Traballando todo o día seguro que estaba, pero aseguro que tamén estou eu. Vostede agora non o dixo, pero sí que o pon na pregunta que reforzamos a estrutura directiva, pero non sei de que estrutura directiva fala, porque a estrutura directiva de urbanismo é exactamente a mesma que nos mandatos anteriores. Hai unha dirección de área e hai 3 xefaturas de servizo. A directora de área, a
ademais é a mesma que tiña vostede, a mesma persoa. O único que fixemos en decembro de 2025 foi cambiar as persoas que ocupan as 3 xefaturas de servizo. Hai unha nova xefa de servizo de planeamento e xestión urbanística, estivemos moito tempo sin xefe de servizo despois da xubilación de Enrique Seoane, que para min foi un gran disgusto. Temos unha nova xefa de servizo de licenzas e disciplina urbanística e temos un novo xefe de servizo de rehabilitación e vivenda. E confío en que estes cambios, que son moi recentes, van contribuir, xa están de feito contribuindo a mellorar o funcionamento do urbanismo, porque, sí, hai moita marxa de mellora, non teño ningún problema en recoñecelo, estamos todos os días traballando para mellorar. Precisamente co obxectivo de optimizar o funcionamento da administración, reorganizamos as funcións que desempeñan os 3 servicios que integran urbanismo. E dende hai 2 semanas, o Servizo de Rehabilitación e Vivenda, ademais das funcións que viña desenvolvendo en materia de arqueoloxía e de xestión de axudas á rehabilitación, tramita unha parte dos expedientes que antes tramitaba licenzas e disciplina. Concretamente, por resumir, Rehabilitación e Vivenda tramita agora as solicitudes para uso de vivenda de equipamento na cidade histórica, no ámbito do Plan Especial 1, e no perímetro azul, e tamén asume a emisión dos informes sectoriais que están expresamente delegados na Comisión Asesora do Patrimonio Histórico. Por outra banda, este Concello non impediu, nin impide, nin ten intención de impedir a utilización das entidades certificadoras de conformidade municipal, a SECOM, reguladas no decreto 60/2025 do 21 de xullo, pero ata agora só se presentaron 2 solicitudes de licenza, só houve 2 solicitudes de licenza que se concederon con esta figura, co cal, si a situación fose tan catastrófica como vostede e outras partes ilustran, entendemos que habría moitas máis solicitudes que se acollerían a esta fórmula da SECOM. Cuestiona vostede o pulso da rehabilitación, pero en 2022, que foi o último ano que vostede foi concellera todo o ano, a Xunta de Goberno Local concedeu 47 licenzas de obra maior para a rehabilitación, ampliación e reforma de edificios de uso residencial. En 2025 foron 85, case o dobre. Foron menos que en 2024, 2024 foi un ano que destacou polo número de licenzas, pero bastantes máis, moitas máis que en 2022. Entre o 23 e o 25, o Concello concedeu 283 licenzas de obra maior para a rehabilitación, ampliación e reforma de edificios existentes de uso residencial. 222 para edificios de vivenda colectiva e 61 para vivendas unifamiliares. Isto no relativo á rehabilitación. Estes son os datos que me pasou o Servizo de Licenzas e Disciplina, a área de urbanismo. Queremos e debemos seguir mellorando, por suposto, con ese objetivo traballamos cada día. Para eso estamos aquí. Gracias. Espere que o minuto, agora cando queira, señora Rosón. E cando quere fala de vivendas, de licenzas, pero claro, vostede... Se interrompan, por favor. Vostede onte falou de número de vivendas, Favor. E a contabilidade que fixo foi en termos de número de vivendas, que, repito, gustaríame acceder ao expediente con toda esa información ben descrita. Grazas. Quedanlle 35 segundos, así que ao chegar ao 25 debe parar, señor. Os datos que eu teño e que contei onte son tanto o número de licenzas como o número de vivendas, porque unha licenza pode dar lugar a unha vivenda ou a 39 vivendas. Entón, eu onte os datos que contei, os datos que teño, e que por aí, non sei, o coñecimento se os pide, contei nos onte, fixen os gráficos, teños aquí, incluso. Aquí, gráficos. Estes son datos tanto de número de licenzas como de número de vivendas que derivan desas licenzas. Por tanto, eso está todo contado. Pregunta número 4 retírase. Pasamos á pregunta número 5, presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular sobre a elaboración dun rexistro municipal de familias acolledoras. Quen a defende, señor Rubio, cando queira. Grazas, alcaldesa. Bombilla. Encender unha bombilla. Eso precisamente é do que vai esta pregunta, non? Ano 2023, xaneiro, aprobouse unha moción neste pleno municipal para crear un rexistro de familias acolledoras, un rexistro municipal de familias acolledoras, que foi refrendado en novembro por unha declaración institucional dese mesmo ano do 23 e seguimos esperando a que se anuncie, non que se anuncie solo, sino que se faga efectiva a creación deste rexistro de familias acolledoras, entendendo que sería unha ferramenta moi boa para encender esa bombilla coa que comezaba a miña intervención.
falamos de crianzas en situacións de vulnerabilidade, sexan temporais, nun espacio corto de tempo, un pouco máis alongado, e familias de distinto tipo, de distinta clase, que queren acoller, convivir e crear lazos e vínculos con esas crianzas. Coidamos que é fundamental e importante, que daría un pulo moi grande, ter dunha vez por todas este rexistro de familias acolledoras. A pregunta é moi sinxela, en que fase se atopa? Grazas. Contéstalle a señora Rozas cando queira. Moi boa tarde a todos e a todos. Tal e como explicaba na súa pregunta, o Pleno aprobou unha declaración institucional no ano 2023 na que se facía referencia á creación dun rexistro municipal de familias acolledoras, entre outras cuestións. Cando me puxen co Departamento de Servizos Sociais para implementar esa serie de medidas que beneficiaran as familias acolledoras, desde o Departamento Técnico trasladaron que non vían viable a posibilidade de facer un censo, un rexistro municipal de familias acolledoras. Por qué? Porque son os equipos técnicos de menores da Xunta de Galicia os que realizan a valoración de idoneidade das familias acolledoras. Mesmo nos casos nos que tramitamos eses acollementos familiares desde os servizos sociais municipais, que son os casos das familias extensas, mesmo neses casos, é dicir, os casos cando se trata, por exemplo, duns avós que acollen os seus netos ou netas, son os equipos técnicos da Xunta sempre que teñen que realizar igualmente a valoración de idoneidade. Por tanto, os servizos técnicos municipais consideraban que esta proposta que efectivamente acordamos neste pleno e que había vontade de poñer en marcha non era viable. De todas formas, teño pendente unha reunión con a Cougo, cos servizos técnicos, para ver se temos algunha posibilidade de encaixar de algunha forma, non sei se esta proposta, pero algún tipo de proposta similar que permita que Santiago teña máis familias acolledoras. De todas formas, vostede fai mención a esta cuestión concreta que efectivamente está pendente polo que acabo de responder, pero a min sí que me gustaría recordar que aquela declaración institucional que acordamos entre todos, tiña varios puntos vinculados ás familias acolledoras e gustaríame poñer tamén en valor os pasos que si querimos importantes desde servizos sociais de algún deses compromisos. Por un lado, aquel texto adquiría o compromiso de actualizar a normativa municipal para equiparar os menores en acollida a condición de fillo ou filla durante o tempo que dure ese acollemento, e así o fixemos. Así incorporamos esa referencia nas convocatorias que sacamos desde servizos sociais, como poden ser as bolsas de comedor escolar ou os servizos terapéuticos, e tamén se declaraba naquela declaración institucional a necesidade de aplicar medidas de discriminación positivas a estas familias, algo que tamén comezamos a facer nos servizos sociais municipais, tamén na convocatoria de bolsas de comedor escolar, material e actividades extraescolares, onde duplicamos os puntos que supón ser familia acolledora nos baremos de puntuación restema da segunda quenda, señora alcaldesa, onde, como decía, duplicamos os puntos que supón ser familia acolledora nos baremos de puntuación en comparación coa convocatoria que había no mandato anterior. E, por último, tamén fixemos outro dos acordos que estaba vinculado a unha formación específica para o persoal do Concello en materia de medidas de protección de menores, especialmente sobre acollecemento familiar, que se realizou durante o ano 2024. Quédanos pendente o tema do rexistro municipal, que, insisto, desde o Departamento Técnico valoran que non sería viable, pero que teño pendente marcar unha reunión con a Cougo para tratar este asunto en concreto. Tempo para o seu minuto, se quere, señor Rubio. Moi rápido, coido que sí que hai fórmulas e a Cougo estou convencido de que botarán a man para que se poida dar forma a esa visibilidade de familias acolledoras en Santiago de Compostela. Moitas grazas. Ten 20 segundos, ao chegar a 40 debe parar, cando queira. Sóbranme.
Nós non as atopamos e, de feito, fixemos unha búsqueda e falamos con outros concellos que aprobaran a mesma declaración institucional e estaban no mesmo punto que o noso. Pero, dito, se con a Couga atopamos esas fórmulas, hai vontade de facer este acordo. Pasamos á seguinte pregunta presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular sobre que procedimento de escoita e transparencia realizou o Goberno Nacionalista durante os 2 anos e medio que leva de mandato. Señor Villa, cando queira. Comezaba Goretti San Martín o debate do Estado do municipio cunha cita ao Otero Pedrallo que dicía: cando queremos voar, temos que facelo ben alto para non tropezar coas gárgolas. A verdade é que a frase tiña moito de acertada, señora San Martín. Este goberno do Bloque Nacionalista Galego voa tan alto que non tropezan con nada, pero cando digo con nada é con ningunha realidade do que está a pasar na nosa cidade. Dirán que exageramos. Bueno, pois podemos facer outro repaso. Como tería que ter 4 intervencións para facer ese repaso, pois vou simplemente aos grandes hits desta semana, que son, pois, seguimos, suciedade, colectores que non funcionan ou mesmo arden, marquesiñas de autobús que levan meses en arranxar, seguimos coas consignas dos seus chiringuitos e dos seus sindicatos por toda a cidade, pintadas, cartéis, máis cartéis, ou beirarrúas nas que parece que cae un misil. Estas son as principais demandas que creo que, se vostedes non voaran tan alto, non lles faría falta abrir as portas para recibir a ninguén. Pero bueno, con todo isto, como medo é libre e quedan 450 días para votalos con B deste Concello, pois chegou a súa medida estelar: recibir aos santiagueses 2 días ao mes, tirando a casa pola ventana, 2 días ao mes. Entón pregúntolle, señora San Martín, con quen falou ou a quen recibiu durante os 985 días que leva vostede gobernando, porque teño a sensación, reitero, que de voar ben alto para non tropezar coas gárgolas, nin escoitou nin recibiu a ninguén. E esa é a razón de que Santiago estea bloqueada e de que en Santiago e con vostedes no goberno nada funcione. Contesta a señora Louzao cando queira. Moitas grazas e moi boa tarde de novo. Eu creo que o señor Villa máis eu non estamos na mesma corporación municipal. Vou contestar á pregunta que fai, que é o que temos que facer neste pleno. Durante estes 2 anos e medio, este goberno reactivou prácticamente todos os consellos municipais de participación e mesmo creou algún novo tan relevante como pode ser o de igualdade ou o de medio rural. Dos que xa había algún case como se fose novo, porque do Educación levaba 12 anos sen xuntarse, o de Mocidade 15. Se sumamos todas as convocatorias destes consellos municipais, falando só de consellos municipais, estamos cerca de 30 xuntanzas. Estou segura de que estas 30 xuntanzas, case 30 xuntanzas formais, coas súas correspondentes convocatorias, actas, fotos, notas de prensa, publicacións en redes sociais, non pasan desapercibidas nin sequera para o Partido Popular, máis que nada porque vostedes tamén participan nestes consellos, ata con vostedes practicamos a escoita. Ademais, estáse traballando en novos órganos, como pode ser o de Infancia ou o de Turismo, do que xa falamos. E a maiores, tamén con luz e taquígrafos, retomáronse órganos de interlocución administrativa, como a Mesa Local de Coordinación Interinstitucional contra a Violencia de Xénero, que, se non me equivoco, neste mandato leva xa 3 convocatorias. E este goberno, evidentemente, tanto a alcaldesa como as concelleiras e os concelleiros, mantivemos centos de encontros con entidades e representantes do tecido social de todos os sectores. Reunións nas que se transmitiron e trataron asuntos moi diversos desde unha perspectiva colectiva. Tamén houbo reunións con persoas que solicitaron entrevistas ou quixeron expoñer propostas ou inquedanzas a título particular. Pode vostede comprobalo, ademais de falando coa xente, que é unha práctica moi enriquecedora, mirando as nosas axendas, que nun exercicio de transparencia, que pregunta vostede tamén pola transparencia, son públicas. Por exemplo, poderá comprobar que nesta mesma semana, nos 3 primeiros días desta semana, eu tiven 8 xuntanzas con entidades tan variadas, vou citar só 3, por exemplo, pero pode vostede velas todas aí, a Asociación de Persoas Xordas, a Federación Galega de Bandas de Música ou a Comisión da Festa da Uña. E así todas as semanas, señor Villa, semana tras semana. Evidentemente non eu soa, todos os compañeiros e compañeiras do goberno e, por suposto, a alcaldesa, desde o día 1 do noso mandato. Isto non é unha novidade.
entendo que é o que debe facer un representante público municipal. Mas o que sí é novo é que exista unha canle fácil e un tempo especificamente dedicado a que calquera sen necesidade de representar unha entidade ou de formar parte dun órgano de participación poida chegar a tratar o que considere en persoa coa alcaldesa. É unha vía para ampliar a escoita e a participación, ampliar, que xa era ampla. Vexo a vostede moi preocupado, especialmente por estes encontros. Parece que pensa ou quere que se pense que é unha medida desesperada. Indícolle, résteme se é necesario, que a alcaldesa é unha persoa que anda a diario a pé pola rúa e todas estas persoas demandábanlle esta posibilidade de sentarse a falar con ela. E iso foi o que puxemos en marcha e asegúrolle que a xente que está vindo pois está moi agradecida de poder ter ese momento coa alcaldesa. Nada máis e moitas grazas. Tempo para réplicas, señor Villa. Sabe cal é a novidade, señora Louzao? Ter 30 xuntanzas dos consellos, por certo non o de deportes, ter centos de encontros con veciños e veciñas, pero a novidade é non facerlle nin puñetero caso a nada do que lles piden a vostedes, que é o que nos trasladan no procedimento de escoita que si facemos desde o Partido Popular a diario con todas as entidades e todos os veciños que nos paran pola rúa. O problema é cando veñen aquí e cando vostedes non teñen capacidade para resolver absolutamente nada. Por suposto, que reciban 2 días ao mes. Bueno, sí, claro que é a desesperada, porque senón non se entende por que o fan agora. Conviten a un café, a unhas pastas a esas persoas, por suposto, pero polo menos que se vayan con esa sensación de tomar que lles invitan algo doce ou un café, porque despois van a ver que realmente non van a cumprir nada do que lles pidan, nin nada do que lles prometan. Ten 5 segundos menos, señora Louzao, cando queira. Xa expliquei, xa contestei a súa pregunta, pero falando de transparencia, por exemplo, voulle poñer un exemplo de moitos, e falolle, por exemplo, da relación anual de gastos dos grupos municipais. Teñen a vostedes sen actualizar desde o 2022. Mírense o espello e comecen pola transparencia practicada na casa propia. Nada máis e moitas grazas. Pasamos á seguinte pregunta, presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular, sobre como pensa o Goberno Municipal e en que prazo garantir a seguridade dos veciños, asegurando que estas instalacións se atopan en bo estado de conservación e que non son un perigo. Señor Constenla, cando queira. Muchas gracias. Tras la caída de un muro en el Parque de Bonaval, allá por 2019, en la Rúa Costiña do Monte, que provocó el desafortunado fallecimiento de un vecino, el Concello puso en marcha una revisión del estado y conservación de los muros de la ciudad, tanto si eran de titularidad pública como si lo eran privada, ¿no? Aquí el estudio reveló patologías, obligó a muchos propietarios a intervenir. El pasado mes de octubre se trajo a este pleno una solicitud de información con relación a este tema ante la creciente preocupación ciudadana, porque claro, cuando los muros se caen, pues la gente tiende a inquietarse, claro, qué cosas, ¿no? Tras las intensas lluvias de los últimos meses es muy probable que se hayan podido ver afectadas pues la estructura e integridad de alguno de esos elementos, y tras un nuevo derrumbe de parte del muro del antiguo cementerio de Bonaval, pues claro, la preocupación vecinal ya no solo es razonable, es evidente, porque comprueban que efectivamente los muros siguen teniendo la mala costumbre de caerse sin pedir permiso al gobierno municipal. Pero estamos tranquilos porque suponemos que este gobierno tan extraordinariamente previsor y eficiente pues ya habrá actualizado los informes, revisado puntos críticos, establecido prioridades y fijado plazos, y que no estará esperando a que el siguiente desprendimiento marque su agenda de trabajo. Por eso, y desde la absoluta confianza en esa capacidad de anticipación y previsión, pues estoy verdaderamente convencido de que no solo estarán en situación de dar una respuesta clara a la pregunta que les planteábamos, sino también pues el calendario, el presupuesto, y si no es mucho pedir, don Jesús, pues también las actuaciones ya puestas en marcha, porque no me cabe ninguna duda que estoy absolutamente, como digo, persuadido de que a usted no le coge el toro y ya se habrán puesto en marcha pues con las debidas diligencias y prevenciones, bueno, pues un nuevo estudio del estado de los muros, etcétera, ¿no? Porque mire usted, en materia de seguridad no caben improvisaciones ni sorpresas, y nuestros vecinos merecen vivir en una ciudad donde los muros se mantengan en pie por la planificación y no por una cuestión meramente estadística. Muchas gracias. Contesta yo, señor Domínguez, cando queira. Grazas de novo. Os muros que se atopan no espazo público pois son revisados periódicamente. Os públicos e tamén algúns dos privados que poden afectar a seguridade de espazos comuns. Como saben, o Concello conta desde o 2023 cun plan de mantemento de muros tradicionais que cataloga
os muros e define no nivel de estudos previos as actuacións máis urxentes. Establece tamén un programa de inspección, conservación e mantemento que vimos cumprindo segundo o previsto. Como conclusión dese traballo contrastado e actualizado polas inspeccións realizadas recentemente polo persoal técnico municipal, despréndese que os muros en peor estado están en dous parques de grande importancia para a nosa vida, un Belvís e outro Bonaval. No ano 2024 xa se acometeron no Parque de Belvís as actuacións máis urxentes nos muros cualificados como non aptos. Fixéronse as actuacións de reposición de pezas, reconstrución das partes danadas ou que presentaban fendas ou abombamentos e a mellora da drenaxe para minimizar os efectos da choiva. No ano 25, ademais de revisar o estado das estructuras, redactamos un proxecto para continuar coas intervencións que faltan en Belvís e coas definidas para o Parque de Bonaval. Para iso, o Concello de Santiago contratou a empresa Iprenor, Enxeñería, Medio Ambiente e Prevención do Noreste, a definición das actuacións oportunas. Temos xa o proxecto que define as actuacións e que aprobaremos nas próximas semanas, unha vez incorporada toda a documentación e modificacións que o persoal técnico municipal lle requiriu ao equipo redactor. Como medidas preventivas está previsto eliminar especies vexetais próximas á cimentación das estruturas, limpar as que poden ser dañinas ou mellorar a drenaxe dos muros se así está definido. No caso das actuacións correctivas previstas, corrixiránse deformacións ou gretas, recolocaránse cachotes que desapareceron, aseguraránse pezas inestables e procederáse ao recheo de ocos. Unha vez que contemos co documento definitivo, licitaremos a obra por un importe de máis de 120.000 euros para as intervencións nos dous parques. Tamén estamos redactando o proxecto para consolidar o muro da Rúa dos Carabeis, despois de recibir toda a documentación xeotécnica necesaria. Aprobaremos e licitaremos esa actuación o antes posible. Por tanto, concordamos coa necesidade de revisar e de manter todas as estructuras do espazo público e dedicamos a este fin máis de 400.000 euros de investimento que se executará próximamente. En todo caso, intensificaremos as tarefas de inspección tras o carrusel de borrascas que sufrimos nas últimas semanas e seguiremos traballando, por tanto, no mantemento dos muros situados no espazo público e actuamos desde o Servizo de Disciplina Urbanística tamén ante calquera ameaza á seguridade das persoas que proveñan dunha propiedade privada. Grazas. Ten un minuto, se quere, para a réplica, señor Constenla. Muy rápido y no haré uso del tiempo total. Bueno, pues me deja usted más tranquilo, don Jesús, sobre todo porque toda su intervención es a futuro y a mí me preocupa mucho el presente. Habla usted de Belvís y Bonaval, pero yo querría de manera concreta hablarle también de Fontiñas y la avenida de Coimbra. En la de Coimbra ha habido un pequeño derrumbe del muro de contención al lado del Colegio San Jorge hace una semana. Hay una valla de la policía, hay una finta de la policía municipal que, bueno, pues no sé si desaconseja que haya un banco, se sienta allí alguien, pero en una semana pues no ha pasado nada más que colocar esa finta, ¿no? Y en el barrio de Fontiñas pues son también recurrentes los desprendimientos, pequeños o grandes, bueno, de pequeños muros de protección. Por tanto, usted me ha hablado de Belvís y yo puedo concordar, y me habla de Bonaval y desde luego concuerdo también, porque cualquiera que sea, yo soy ávido visitante de Bonaval, es absolutamente consciente, yo no soy ingeniero, de que el estado de los muros es bastante calamitoso. No es la primera vez, no es la segunda vez, es la tercera vez que se produce un derrumbe en ese entorno. Y por tanto, sí, déjeme solo acabar la frase si le parece. Y entonces yo lo que le pediría es que extremasen ustedes las cautelas, porque muy desafortunadamente hemos tenido que vivir situaciones que no querría yo que se volviesen a repetir. Muchas gracias. Señor Domínguez, se quere acrescentar algo. O que ocorreu no muro de Bonaval, conforme a diagnose técnica vixente, non estaba calificado como de risco inmediato, nin era unha actuación prioritaria. O que sí, tivemos un mes de xaneiro, según a Axencia Estatal de Meteoroloxía, a EMET, con unhas precipitacións por enriba da media histórica. E o que hubo foi unha saturación significativa do terreo, acumulación de agua no trasdós, con unha presión hidrostática sobre ese muro que non estaba contemplada. Evidentemente, non podemos prever o que pase a futuro. Grazas.
A seguinte pregunta é presentada polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE relativa á aprobación dos estatutos e constitución da entidade de conservación do Parque Empresarial da Sionlla. Señor Guinarte, cando queira. Bueno, calquera persoa que se achegue ao Parque Empresarial da Sionlla pois dase inmediatamente conta da falta de mantemento xeral dese espazo. Eu teño aquí algunhas fotos que son, en fin, ilustrativas, podían ser moitas máis. Como sei que a resposta por parte do Goberno me vai a dar o señor Restegas, vou a deixarllas de recordo para que as coloque así no despacho. Unha farola que debe levar tanto tempo así que xa se convirtiu en papelera, xa, o sea, é un exemplo de, en fin, de reutilización. Un sinal que xa non ten sinal, ten o poste simplemente, aquí hai varias cousas, unha parcela absolutamente abandonada, cousas tiradas en riba da acera, un burato, outra farola a punto de caer. Bueno, son imaxes impropias dun espazo que, dende logo, non está á altura das empresas que aí están instaladas nin á altura do que debe ser un parque empresarial de Santiago. Cando finalmente se produza a constitución da entidade urbanística de conservación do Parque Empresarial da Sionlla, esta será a entidade responsable da conservación e do mantemento das dotacións públicas, infraestructuras e instalacións dos servizos públicos da área empresarial. Este órgano permitirá, sen dúbida, revertir a situación actual de abandono no que está sumido o Parque Empresarial da Sionlla. Polo que sabemos, no transcurso do procedimento para a aprobación dos estatutos desta entidade, Xestur presentou unha alegación relativa á avaliación económica dos gastos de conservación e mantemento da urbanización e, como consecuencia deso, o Concello solicitou un informe complementario á área municipal de servizos e suspendeu o procedimento, pero por un prazo, se a información que teño é correcta, por un prazo de 3 meses. Bueno, o que queremos saber é, claro, isto foi en agosto do ano 25, o que queremos saber é cal é a situación actual da tramitación dos estatutos desta entidade e cal é o calendario que manexa o Goberno Municipal para a aprobación dos mesmos para que poida asumir esa tarefa de mantemento e conservación do Parque Empresarial da Sionlla. Non apagues porque queda todo aquí na casa. Tempo para o señor Lestegas, cando queira. Ben, eu explico un pouco cal foi o proceso, ainda que xa se falou disto en varias ocasións, pero o proceso de creación da entidade urbanística de conservación do Parque Empresarial da Sionlla arrincou por iniciativa deste goberno. En decembro de 2024 eu personalmente asinei unha providencia requirindo a Xestur que cumprise a súa obriga de conservar a urbanización e requiríndolle tamén a Xestur e as demais propietarias de terreos que presentasen no prazo dun mes un proxecto de estatutos da entidade. Non o fixeron e, por tanto, asumimos nós ese traballo, pero creo que isto é importante aclaralo. Neste asunto facemos o que outros non fixeron, inda que debían facelo ou non fan. Xestur comunicou ao Concello en maio de 2022 que deixaba de manter as luminarias, as zonas verdes e o mobiliario urbano. A partir desa data, a partir de xuño, o sea, notificaron en maio dicindo que a partir de xuño deixaban de facer iso. Por tanto, a partir de xuño, nin Xestur, nin os demais propietarios se fixeron cargo da conservación, a pesar de que o proxecto de distribución que se aprobou en 2012, hai anos xa, gravaba todas as parcelas resultado como aproveitamento lucrativo co deber de conservar durante 25 anos dende a recepción das obras polo Concello, que foi en 2015. E a pesar de que a acta de recepción indicaba con claridade, dixémolo aquí no pleno en outras ocasións, que sería responsable Xestur de conservar a urbanización ata que se constituíse a entidade. Dende que Xestur lle comunicou ao Concello en maio de 2022 que deixaba de asumir o mantemento do parque empresarial, o seu goberno tivo un ano para facer algo. Non fixo nada. En 2024 iniciamos o procedimento para constituir a entidade porque os propietarios non exerceron a súa iniciativa en tempo de forma. Isto é importante tamén. Fixemos un proxecto de estatutos, notificámoslos a todos os interesados, outorgámoslles un trámite de audiencia e indicámoslles que podían presentar un proxecto alternativo de estatutos. Non o fixeron, pero sí compareceron ao procedimento para, ou ben, para se opoñeren á súa obriga de constituir a entidade ou
para solicitar a ampliación do prazo de alegacións. Coñecían o seu deber de constituir a entidade de conservación, porque, como dixen, constaba na inscripción registral das súas parcelas, ni máis ni menos, e pretenden que o Concello se faiga cargo non só dos seus deberes de conservación, tamén dos deterioros derivados da falta de mantemento todos estes anos pasados. O Concello outorgou un novo trámite de audiencia sobre o proxecto reformado de estatutos que se elaborou en xullo de 2025. En este segundo trámite formuláronse novas solicitudes de ampliación de prazo. Urbanismo emiteu xa a proposta de resolución das alegacións que se presentaron e de aprobación dos estatutos, pero para poder levar a proposta á Xunta de Goberno, para que esa proposta poida chegar á Xunta de Goberno, é preceptivo un informe de sostibilidade orzamentaria dos gastos que vai asumir o Concello, porque o Concello vai asumir unha serie de gastos, inda que non tería obriga de facelo, porque o Concello ten parcelas no parque empresarial, desconteme a segunda quenda, por favor, se me paso, que me vou pasar un pouco, o Concello ten parcelas no parque empresarial, pero son parcelas sen aproveitamento lucrativo. Por tanto, non ten a obriga de participar nos gastos de conservación da entidade. E ainda así, non obstante, a pesar disto, pretende colaborar e por iso no proxecto de estatutos asume certas obrigas que ten que informar o organismo correspondente da sustentabilidade orzamentaria. O órgano que ten que elaborar o informe solicitou diversa documentación, foi remitida en xaneiro, por tanto, está aínda en prazo para emitilo. Grazas. Señor Guinarte, cando queira. Perdón. Bueno, eu non teño ningún problema en recoñecerlle, en fin, os méritos e o traballo para a iniciativa desa posta en marcha da entidade de conservación. Bueno, dime que o goberno anterior tivo un ano, claro, volvemos ao goberno anterior que gobernou fai 3 anos, alo menos, ou vai para 3 anos, non? E vostede di que en 2024 empezou os trámites, ou sea, tamén se tomou un ano desde o inicio do seu goberno para poñer en marcha esas actuacións. Bueno, nós o que queremos é que se resolva o problema, non é unha cuestión de se o fixo o goberno anterior ou o fixo este goberno. A situación, esas fotos son recientes, a situación, e calquera que vaya por ali, ve a situación. As persoas que traballan no parque empresarial da Seoña non lles preocupa se foi o goberno anterior ou este, preocupalle que eso se resolva. Ten 35 segundos, ao chegar a 25 debe parar, señor. Pero o certo é que aquí houve unhas partes, Xestur e os demais propietarios que tiñan que asumir unha serie de obrigas que non asumiron, e aí chega o Concello, aparece o Concello para tentar resolvelo con bastante dificultade, porque este está sendo un procedimento de gran complexidade. Nos, insisto, chegamos aí para resolver unha desfeita que non foi ocasionada polo Concello de Santiago. Creo que isto é importante que quede claro. Pasamos á seguinte pregunta, formulada polo PSDG-PSOE sobre as consecuencias da falta de rendición da Conta Xeral 2024. Señora Val, cando queira. Gracias. O pasado 26 de xaneiro, desde o Grupo Municipal Socialista, solicitamos a seguinte información en relación coa Conta Xeral correspondente ao 2024, tras verificar na páxina web do Consello de Contas que o Concello non tiña remitida a Conta Xeral ao Consello en prazo, ou non a tiña remitida, estaba sen rendir. Fixemos as seguintes preguntas: cales son os motivos polos que aínda non fora remitida a Conta Xeral ao Concello, cando estaba prevista a súa remisión, e cales son as consecuencias económicas ou cales eran as consecuencias económicas para o Concello por non tela rendido en prazo. Na resposta do Goberno Municipal, con data do 3 de xaneiro, indícase, entre outras cuestións, que a Conta Xeral foi remitida o 21 de xaneiro e que as consecuencias da falta de presentación da Conta Xeral son as previstas na normativa vixente. Bueno, o certo é que esta resposta non nos satisface, porque xa sabemos que, de acordo coa normativa vixente en materia de subvencións aplicable a entidades locais, é requisito para a concesión e xustificación tamén de subvencións que as entidades locais teñan cumprido o deber de remisión ao Consello de Contas das contas xerais correspondentes a cada exercicio. Por estes motivos, e tendo en conta que para nada a resposta que nos deu o Goberno Municipal foi de todo menos clara, formulamos a seguinte pregunta: perdeu o Goberno Municipal algunha axuda ou subvención pública por non ter rendida en prazo e en forma a Conta Xeral
do 2024 ante o Consello de Contas e, en caso afirmativo, cales foron esas axudas e por que importe total e desagregado. Contesta o señor César cando queira. Boa tarde a todos e a todas. Ben, antes de responder á pergunta que acaba de formular agora, vou facer tamén un breve preámbulo. Entón, o artigo 212.2 da Lei Reguladora de Facendas Locais establece quen debe formular a conta xeral do Concello. No caso do Concello de Santiago, esta responsabilidade recae no responsável da Oficina de Xestión Orzamentaria e Contabilidade. O Pleno do Concello de Santiago, na sesión ordinaria celebrada o 27 de novembro de 2025, aprobou a conta xeral do ano 2024. Unha vez exposta públicamente e non habendo alegacións á mesma, esta é aprobada definitivamente o 11 de decembro de 2025, tomando o acordo ese mesmo día de render a mesma e os estados consolidados ao Consello de Contas de Galiza e ao Tribunal de Contas. O día 22 de decembro, a alcaldesa asina o documento polo que se remite a conta xeral de 2024 ao Consello de Contas e ao Tribunal de Contas. Esta remisión realízase tamén por parte da Oficina de Xestión Orzamentaria e de Contabilidade mediante medios telemáticos e é feita por esa mesma oficina. E con todo, e debido a algún fallo de comunicación, non é até o día 21 de xaneiro de 2026 que se fai efectivo o acuse de recibo enviado polo Consello de Contas de Galiza. Inquirido o propio titular do órgano de contabilidade, abro aspas, comenta: por motivos que aínda descoñecemos, non foi debidamente rexistrada dita documentación en dita data. Pecho aspas. Pasándose a responder a súa pergunta, de maneira máis concreta, este concelleiro non ten coñecemento de que se teña perdido ningunha axuda ou subvención pública por non ter remitido en prazo e forma a conta xeral de 2024 perante o Consello de Contas. Obrigado. Tempo para réplica, se quere, señora Sí, Abal. moi breve, como sempre, o Goberno Municipal bota falóns fora neste asunto que é importante, é de xestión ordinaria, pero é importante, somos conscientes que a conta xeral ten que ser remitida por un habilitado nacional, eso é así. Pero tamén é verdade que no ano 2019 a conta xeral se remitiu en prazo, no ano 2020 se remitiu en prazo, no ano 2021 se remitiu en prazo, no ano 2022 se remitiu en prazo, no ano 2023, no ano 2024, no ano 2025 se remitiu fora de prazo. Claro, de verdade que entendemos que lles poida pasar unha vez, pero que lles poida pasar 2 e 3 veces, pois realmente é bastante preocupante. Alegrámonos, entendemos que se o Goberno Municipal afirma, se o Concelleiro de Facenda afirma taxativamente que é o que debe ter coñecemento na materia de que non se perdeu ningunha subvención, pois desde logo, pois alegrámonos, porque, insisto, o Concelleiro de Facenda o que ten que ter esa información, en calquera caso, solicitaríamos que adoptasen as medidas para que non volvese a suceder, porque unha vez entendémola, pero 3... Rematou o tempo, señor César. A ver, eu non sei se no 2019 o prazo estaba ampliado. No 2019, a conta xeral de 2019 aprobouse no pleno de 20 de xaneiro de 2021, na mesma data en que nos a deixamos registrada a de 2024. Teño o expediente diante, señora Abal. Esa é a realidade. Se vostede quere decir que a presentou en prazo, pois digo. Moito obrigado. Por favor, non se interrompan. Temos a seguinte pregunta presentada polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE sobre as medidas correctivas nos muros tradicionais de titularidade municipal. Señora Abal, cando queira. Vou a respetar eso de que non se pode facer uso dos minutos para contestar a anterior mentira que acaba de decir, pero bueno, vamos a deixalo así. Como recoñeceu o Concelleiro de Obras, pois no pleno ordinario do pasado mes de outubro, desde finais do ano 2023, pois o Concello dispón dun inventario documental e dunha diagnose do estado dos muros de contención existentes no término municipal.
estruturado en 3 ámbitos: catalogación e diagnose, planificación e deseño das actuacións cualificadas como urxentes e un plan de inspección, conservación e mantemento. No marco deste traballo inventariáronse 75 muros. O documento técnico advirten que existe un número relevante de muros con risco de colapso parcial ou total de titularidade municipal e propón o propio documento que hai que concertar as medidas correctivas nos tramos en peor estado cualificados como non aptos e aplicar as medidas preventivas no resto co obxecto de reducir o risco de colapso. No citando pleno do mes de outubro, o concelleiro de Obras afirmou que no ano 2024 se executou no Parque de Belvís as actuacións máis urxentes para garantir a estabilidade, entendemos que de un muro. Pero máis alá de Belvís e Bonaval, o certo é que o estudo do ano 2022 pois identifica outra serie de medidas correctivas en muros non aptos de titularidade municipal. De feito, no Parque de Bonaval identifícanse medidas correctivas en 5 muros do Parque de Bonaval de titularidade municipal. No Parque de Belvís identifícanse ou sinálanse medidas correctivas en 5 muros non aptos de titularidade municipal. Na finca do Espiño identifícanse medidas correctivas nun muro de titularidade municipal cualificado como non apto. No muro do Parque de José C. Afonso tamén, 3/4 do mismo, identifícanse medidas correctivas nun muro de titularidade municipal e no muro lateral da estación de ferrocarril de Clara Campoamor de titularidade municipal tamén se identifican medidas correctivas a actuar en muros de titularidade municipal cualificados como non aptos. Por todo o exposto, e tendo en conta as inclemencias meteorolóxicas e as borrascas constantes que estamos a vivir, é polo que formulamos a pregunta que teñen a súa disposición. Si ten previsto o Goberno municipal actualizar o estudo que se fixo, o estudo do ano 2023 de diagnose, reparacións e plans urxentes de muros de carácter tradicional no Concello de Santiago. Sí, moi ben. Si que actuación se executou das previstas neste estudo no ano 2023, 2024 e 2025, cales ten previstas executar indicando calendario e dotación prevista. Contestalle o señor Domínguez cando queira. Como decía, pois fai uns minutos, en contestación a unha pregunta semellante, pois decía que os muros, tanto públicos como algúns privados, son revisados sempre que poidan afectar a seguridade. Que temos ese plan de mantemento de muros tradicionais desde o 2023 que cataloga e define pois as actuacións máis urxentes que deben facerse con ese programa de inspeccións, de conservación e de mantemento. Que os muros en peor estado estaban nos 2 parques, como decía antes, nos de Belvís, no Parque de Belvís e no Parque de Bonaval, que se acometeron no Parque de Belvís as actuacións durante o ano 94, as máis urxentes, nos muros cualificados como non aptos. Non lle podo decir exactamente a numeración que teñen cada un deles. Se fixeron esas actuacións de reposición, de reconstrucción, de eliminación de fendas e abombamentos, de mellora da drenaxe para minimizar os efectos da choiva, e que, ademais, no 25 se fixo a revisión do estado das estructuras e se redactou un novo proxecto para continuar con esas intervencións en Belvís e tamén nos muros de Bonaval. Dixen antes tamén que xustamente o muro de Bonaval que sufreu a caída fai unhas semanas estaba catalogado como apto, non chegaba a ter o índice de risco para poñelo como non apto. Ese informe está pendente de rematar a súa actualización, de que presente a empresa Enxeñería, Medio Ambiente e Prevención do Noroeste, que presente a documentación e as modificacións que o persoal técnico municipal lle requireu ao equipo redactor, e
Esas medidas preventivas, como dixen antes, pois é eliminación de especies vegetais, próximas a cimentación das estructuras, limpar as que poden ser dañinas, mellorar o drenaxe e repoñer os muros. As actuacións correctivas, pois, correxiránse as deformacións, as gretas, recolocaránse os cachotes que poideran ter desaparecido, aseguraránse as pezas inestables e procederáse ao recheo dos ocos. O documento, en canto teñamos o documento definitivo, licitaremos a obra por un importe de máis de 120.000 euros para esas intervencións nos dous parques. E estamos tamén redactando o proxecto, como decía, para ese outro muro que foi derivado dunha actuación de un particular na Rúa dos Carabeis e despois de recibir toda a documentación xeotécnica necesaria aprobaremos e licitaremos as actuacións o antes posibles. Seguimos actualizando e revisando os muros, sabemos que son moitos e traballando precisamente para mantelos na mellor situación posible. Ten 15 segundos menos cando queira, señora Abal. Sí, bueno, pois realmente non me respondeu a pregunta que lle acabo de facer. Muros 23, 24 e 25. Realmente eu creo que vostedes interviron en dous muros. Dos 13 muros que se identifican como non aptos de titularidade municipal no estudo. E ademais, creemos que só interviron en dous muros porque vostedes teñen un proxecto de gasto, que é o proxecto 2020 muros 16, que cando incorporaron no ano 2024 pois ascendía a 334.664 euros e agora en febreiro de 2025 326.908,85 euros. Conclusión, teñen crédito e non fixeron absolutamente nada. Novamente, me encanta este libriño, porque neste libriño, no ano 2021, que poden ver o que é actuar en materia de muros. No ano 2021, reconstrucción do muro Costilla do Monte, muro Luxemburgo As Fontiñas e muro Pombal. E máis cousas. Señor Domínguez, cando queira. Repito que concordamos na necesidade de revisar e manter todas as estructuras do espazo público, que dedicaremos a este fin máis de 400.000 euros en investimentos que se executarán próximamente. Temos un documento exhaustivo, elaborado, que evidentemente non traio aquí, pero contempla e define todos os muros, a súa situación, e se fan esas análises periódicas e traballamos, pois, por tanto, no mantemento dos muros situados no espazo público, tamén desde disciplina urbanística nos privados e para minimizar pois calquera ameaza á seguridade das persoas que poidan supoñer. Grazas. Pasamos á toma en consideración das mocións, neste caso a primeira presentada polo Partido Popular para que o Concello de Santiago de Compostela ceda o uso dun espazo nun local municipal axeitado á Asociación Compostelá de Diabetes. Señora Otero, cando queira. Boa tarde a todas e a todas. Hoxe traemos a este pleno unha reivindicación e unha necesidade dunha entidade do tecido asociativo da nosa cidade, a Asociación Compostelana de Diabetes. Unha reivindicación xa tratada neste pleno fai moitos meses pero que aparentemente segue na inercia da axenda municipal. Referímonos a unha entidade que presta apoio e atención á veciñanza de Compostela e da súa contorna, que é un punto de referencia e encontro para as persoas con diabetes, tamén así doutras asociacións, e que tamén presta apoio aos visitantes que durante a súa estancia na capital de Galicia precisan asesoramento ou asistencia no manexo da súa diabetes. Neste senso, non esquezamos que o Xacobeo 2027 está aí ás portas cun presumible aumento considerable das persoas que chegarán a Compostela. Creada no ano 1986, a Asociación Compostelana de Diabetes é a asociación de diabetes máis antiga de Galicia, ostentando actualmente a presidencia e secretaría da Federación Galega de Pacientes con Diabetes. Mais outras asociacións galegas de diabetes de cidades galegas como Ourense, Coruña ou Ferrol contan con sede. No caso da Asociación Compostelana, a asociación presta a súa actividade nun espazo compartido, reitero, compartido, no Centro Sociocultural de Vite, 2 días a semana, concretamente luns e xoves de 6 a 8 da tarde. En definitiva, 4 horas a semana. Por tanto, falamos de limitacións tanto de espazo como en horarios e agardemos que a súa actividade non se vexa afectada nestes días por a problemática actual na que está inmersa a rede de centros socioculturais da cidade.
Entre as actividades que leva a cabo esta asociación temos a formación, atención personalizada, fundamentalmente ás persoas maiores, organización de obradoiros de nutrición, asesoramento sobre o uso de sensores e bombas de insulina e revisión de PES ou acompañamento de fármacos. Céntrase a súa actividade principal nun colectivo da poboación con problemas de saúde. En España, conviven máis de 5 millóns de persoas diagnosticadas de diabetes entre 20 e 79 anos de idade, sendo o quinto país de Europa con máis prevalencia de diabetes, por detrás de Turquía, Rusia, Alemanha e Italia. Segundo o INE, en España, cada ano prodúcense máis de 10.000 falecementos por diabetes. Galicia, con máis de 250.000 persoas diagnosticadas de diabetes, é unha das comunidades autónomas con maior con maior número de persoas afectadas por esta patoloxía. E Santiago de Compostela tampouco é allea a esta enfermidade crónica. Na nosa cidade hai veciños e veciñas que conviven cada día con esta enfermidade. Os 365 días ao ano, non só o 14 de novembro, Día Mundial da Diabetes. Así, por tanto, é innegable a importantísima actividade que desenvolve a Asociación Compostelana de Diabetes, o colectivo o que atende. É tamén innegable que o espacio no que desenvolve a súa actividade é insuficiente. Non responde ás necesidades reais e actuais da asociación e, sobre todo, do colectivo ao que presta a súa atención. Non resulta axeitado para que a entidade poida ofrecer e prestar os seus servizos en condicións dignas nin con horarios amplos e flexibles. O tecido asociativo é un dos alicertes da nosa cidade. Cada entidade, no seu ámbito, aporta o seu grau de area á nosa comunidade. Partindo do respeto e agradecemento a todas e cada unha delas, hoxe neste pleno, somos os altofalantes dunha entidade, a Asociación Compostelana de Diabetes, unha entidade que desenvolve unha destacada e importantísima labor social que merece un local axeitado para seguir prestando un apoio tanto social como asistencial. Por favor, pídolles que estean en silencio mentre falan outras compañeiras. E que merece apoio do Concello de Santiago, non só o 14 de novembro, senón os 365 días do ano. Por tanto, pola relevancia social e o servicio e atención que presta á comunidade esta Asociación Compostelana de Diabetes e polo que hoxe traemos aquí esta moción. Moitas gracias. Pasamos, grazas, señor Otero. Señora Álvarez, cando queira. Moitas grazas, alcaldesa. Pues para non repetirme en lo que ha versado la compañera Otero, sí me gustaría incidir en que efectivamente la labor que realizan las asociaciones y en concreto la asociación que nos ocupa es una labor muy importante. El 37% aproximadamente de los problemas derivados de un mal tratamiento o una mala gestión sobre tu propia enfermedad, que es la diabetes, podrían ahorrarse con una buena información. Es muy importante que el paciente diabético se haga amigo de la enfermedad, conozca muy bien su enfermedad y eso se consigue a través de la educación sanitaria, que es una labor encomiable por parte de las asociaciones. Estamos hablando, como decía ella, de una asociación que atiende un número importante de pacientes, de compostelanos con la enfermedad de la diabetes, y que es muy importante dedicarle atención. Enseñarles el manejo de nuevos dispositivos. El servicio de innovación de la Consellería está continuamente, de manera muy acertada, avanzando en esos dispositivos de control tanto de la glucemia como de las bombas de insulina. Y es muy importante que estén formados para tener una mejor gestión sobre su enfermedad. Nada más, que apoyamos la moción. Habíamos presentado una enmienda. Bueno, luego comentamos. Ten a palabra a señora Rozas, cando queira. Moi boa tarde a todos e a todas de novo. Se Santiago ten unha riqueza é o seu tecido asociativo. Contamos con moitas máis, de entidades sociais, deportivas, culturais, veciñais, que desenvolven todas unha labor fundamental no noso municipio e coas que o Concello de Santiago mantén unha estreita colaboración. Unha delas é, efectivamente, a Asociación Compostelá de Diabete. Eu
Teño falado en diferentes ocasións ca súa directora sobre as necesidades de espazo que teñen. Unha desas ocasións aínda de forma moi recente. Somos conscientes das súas necesidades de espazo, como somos conscientes das necesidades de espazo, das demandas de espazo que teñen moitas outras entidades. Non é unha cuestión de inercia, señora Yolanda Otero. Non é unha cuestión de inercia. A Asociación Compostelá de Diabete ten un local en Vite. O que precisa e o que trasladan é un espazo máis céntrico. De feito, nalgúnha ocasión trasladaron pois a necesidade de ter un espazo na zona do Ensanche. Eu creo que todas e todos somos conscientes dos espazos municipais que ten o Concello de Santiago nese ámbito, nesa zona máis céntrica. Non é a única entidade que ten este tipo de demandas e solicitudes. Non é a única, xa o digo aquí por se alguén máis lle trasladan algún tipo de petición. Non, o Centro Sociocultural do Ensanche pois ten enormes limitacións espaciais. Dende Servizos Sociais Municipais ofrecemos espazos, de feito, ofrecemos espazos en Salgueriños, na Casa de Asociacións Benestar Social que temos, onde máis de 30 entidades sociais teñen espazo de forma gratuita, pero ofrecer un espazo no centro de Santiago, pois creo que é comprensible que non é sinxelo cos que temos municipais. A min encantaríame, pero non é sinxelo. E así, pois, o teño comentado que a Asociación de Diabete, que non nos fechamos, a seguir explorando opcións de despachos que, bueno, que sexan utilizados polo menos en momentos puntuais de necesidade da asociación, pero de forma estable, pois é bastante máis complicado. Polo demais, por suposto, concordo de forma absoluta co recoñecemento ao traballo da Asociación Compostelá de Diabete, que se fai na exposición de motivos, tanto en materia de prevención como en materia de apoio e información nas persoas doentes e as súas familias. Un traballo que vimos apoiando e ao que lle vimos dando visibilidade. Estou de acordo coa emenda proposta pola concelleira Marta Álvarez. Supoño que presenta tamén esta emenda porque sabe a colaboración que xa temos no Concello de Santiago coa Asociación de Diabete, no marco do Día Internacional da Diabete, na que facemos unha colaboración económica, pero, por suposto, podense explorar pois outro tipo de iniciativas e actividades. Estudaremos esas opcións. Nada máis e moitas grazas. Por parte do Partido Socialista, señora Val. Gracias. A Asociación Compostela de Diabéticos desenvolve unha labor fundamental na nosa cidade, tanto no asesoramento sobre a doencia da diabetes como na atención directa ás persoas que a padecen. Na actualidade, como acaba de recordarse aquí, pois dispoñen dun espazo no Centro Sociocultural de Vítico que, segundo nos trasladaron os membros da asociación, están satisfeitos, pero sí sería interesante que se poder trasladarse a outro local máis céntrico, como acaba de decir a concelleira María Rozas, por razóns prácticas. Atenden con frecuencia a peregrinos que chegan a Santiago tras realizar o camiño e que precisan asistencia por falta de insulina ou por outros motivos, e estas situacións orden de maneira imprevista e non sempre encaixan cos horarios de apertura do Centro Sociocultural. Ademais, non resulta sinxelo dar indicacións para chegar ata Vite a persoas que acaban de chegar á cidade, polo que contar cun espazo máis céntrico pois facilitaría moito esta atención. Doutra banda, tamén prestan servicio a numerosas persoas maiores con problema de mobilidade que dependen dun medio de transporte para desplazarse ata o actual emprezamento. Unha iniciativa semellante a esta proposta pois foi presentada neste pleno pola concelleira Marta Álvarez e María Rozas, no seu momento a concelleira María Rozas, manifestou que estudaría a proposta, pero que a escasez de locais municipais facía prácticamente inviable a demanda. A asociación é consciente desta carestía de locais municipais para todas as asociacións de Santiago e incluso, neste sentido, pois nos trasladaron que non terían inconvinte en compartir espazo con outras entidades, aínda que non fora de grandes dimensións. Por todos estes motivos e con todas as reservas que sabemos que hai e as dificultades que hai pois para poñer a disposición das asociacións demandantes de locais, pois vamos a votar a favor, pero, bueno, sendo conscientes que non é sencillo e, bueno, instando o Goberno Municipal, sobre todo, a que se non é un local en exclusiva, pois a ver se un lugar compartido lle puidera resolver o problema. Nada máis, gracias.
Ten a palabra a señora Otero, gastou 10 segundos máis. Simplemente dar as gracias ao apoio a esta iniciativa e vexo que todos coincidimos na importancia da actividade social que desenvolve a Asociación Compostelana de Diabetes. Por parte do noso grupo, seguiremos dando voz ás demandas e ás necesidades do tecido asociativo da cidade, trasladar o noso agradecemento a todas as persoas voluntarias que forman parte da familia desta asociación e o apoio ás persoas que conviven día a día con esta enfermidade. Woody Allen afirmou que o 80% do éxito baséase simplemente en insistir, pois dentro do Partido Popular seguiremos insistindo para que as entidades da nosa cidade teñan éxito e reciban o trato que merecen. Moitas gracias. En canto a emenda, aceptámola. Señora Álvarez, algo que... Nada, para rematar, seguir insistiendo y seguiremos dando la matraca con esta reivindicación que creo que es una reivindicación con mucha solidez porque la ampliación en horario me parece importantísima para esta asociación por la atención que realiza. Se trata de una enfermedad crónica, no son enfermedades puntuales y la atención y la red de coordinación de enfermos diabéticos que realizan el Camino de Santiago, pues también creo que sería un orgullo para la ciudad dar cobertura a esta red de asociaciones. Nada, gracias. Señora Rozas, non queira, se quere facer uso. Estamos todos e todas de acordo, pero creo que tamén estamos todos e todas de acordo que os recursos de espazo no centro de Santiago municipais e con horarios flexibles non é algo sinxelo. Eu fálgome unha pregunta. Estamos a falar de saúde. E non quero con esta pregunta trasladar que non nos importa ao goberno municipal todas as persoas que teñen diabetes en Santiago ou os visitantes que nos visitan na cidade, pero estamos a falar de saúde, dunha cuestión claramente de saúde, que necesita pois un horario flexible a calquera hora, calquer fin de semana, tal vez aí pois unha colaboración nalgún centro sanitario da cidade non estaría de máis. Moitas gracias. Señora Val, cando queira. Sí, nada máis decir que evidentemente vamos a votar a favor e que realmente tamén tendo en conta e sendo consciente das dificultades que a administración local, que o Concello de Santiago ten para poñer a disposición locais a todas as asociacións. A verdade é que me parece bastante razoable a proposta da tenente da alcaldesa María Rozas en relación a ver se fora posible que o Sergas puidera habilitar algún espazo ao respecto. Perdón, tamén o Ministerio. Desde logo que sí, porque realmente non son experta ni moito menos. Eu creo que Marta Álvarez acaba de darnos aquí unha lección magistral do importante que dar esta atención. Entonces sí, a administración local, o Sergas e Ministerio, desde logo que sí, sería unha boa solución. Ben, imos pasar a votación aceptando a emenda. Tamén imos decir neste caso en que as transferencias, as competencias de sanidade están todas transferidas á comunidade autónoma. Digo por si alguén non o sabe. Non. Pasamos a votación incluindo a emenda que foi aceptada. Cando queira, señor secretario. Moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para que o Concello de Santiago Por favor, que estamos votando. Ceda uso dun espazo nun local municipal axeitado á Asociación Compostelana de Diabetes. Votos a favor. Grupos municipais, Partido Popular, Socialista, concelleiros non adscritos, votos en contra. Non hai abstencións. Grupos municipais, BNG e Compostela Aberta. Apróbase a moción. Pasamos á seguinte moción presentada polo Partido Popular para impulsar campamentos e talleres de oficios tradicionais para a mocidade en Santiago de Compostela e incentivar a remuda xeracional e o emprendimento xuvenil. Señora Otero, cando queira. Sí, boa tarde. Ben, a artesanía foi durante séculos non só unha peza fundamental da economía, senón que tamén semente da alma artístico-productiva da nosa cidade.
Organizados en gremios ou en irmandades, os artesáns composteláns construíron con cada unha das súas pezas parte da nosa historia e memoria colectiva. Desde Ricardo Martínez Costolla, prateiro oficial da Catedral, a José Losada, ou a figuras máis actuais como Ferreiro Santiago Martínez ou a Asociación Ouribes de Compostela, todos eles transmitiron e transmiten xeración tras xeración o coñecemento de oficios que fixeron de Santiago un lugar construído sobre séculos de historia viva. O acibeche, a prata, a madeira e o coiro, xunto coa chegada de peregrinos a través do camiño, foron o gromo para o desenvolvemento dunha parte moi importante da economía compostelá. Non se pode entender a nosa cidade sen o traballo das artesás e dos artesáns, nin sen os seus talleres. Pero pese a que non hai dúbida de que continúa sendo un referente patrimonial e un activo económico, o sector artesanal non é alleo ás transformacións que se veñen producindo no comercio, os novos hábitos de consumo, nin os cambios no mercado de traballo. A meirande parte dos negocios artesanais estaban e están aínda situados no casco antigo, un espazo especialmente afectado polo progresivo peche de comercios que está a padecer a nosa cidade. Recordemos que no último ano pecharon en Santiago máis de 100 establecementos comerciais. Esta preocupante tendencia prodúcese nun contexto socioeconómico que conxuga a carencia de man de obra e falla de remuda xeracional, no que a artesanía ten que enfrontarse tamén, ao igual que outros sectores productivos, o que poderíamos denominar unha crise dos oficios. Dita escaseza de man de obra no mercado laboral é un dos principais freos ao crecemento das empresas. O que antes era un problema puntual duns poucos sectores, hoxe é algo estendido e case a metade das empresas españolas admiten xa que a súa actividade se ve condicionada pola escaseza de man de obra. Algo que, como é lóxico, afecta a súa produción, o seu crecemento e a súa capacidade para atender clientes. Así, a tradición ve tamén como cada vez son menos as mozas e mozos que acoden a ela en busca dunha alternativa profesional. Segundo o estudo titulado Radiografía da alta artesanía en España, o sector perdeu a nivel nacional case 4.700 empregos en 2 anos, debido precisamente a esa falla de remuda xeracional e a reducción do tamaño das empresas artesanais. Moitos talleres e obradoiros que aínda persisten están rexentados non en poucos casos por persoas próximas á xubilación que prolongan a súa vida laboral por evitar o peche definitivo ou non dispor de profesionais que os poidan suceder. Hai que facer fincapé en que cando un establecemento artesán pecha non só se perde un negocio, perdemos coñecemento, técnicas ancestrais e actividade económica ligada ao territorio. Perdemos, por tanto, cultura, comercio e identidade. Ante esta situación, faise necesario que desde as diferentes administracións se traballe para loitar contra os baixos índices de emprendemento, especialmente os baixos índices de emprendemento juvenil, para promover a remuda xeracional e para unha promoción efectiva do comercio local. Que o Concello impulse no ámbito das súas competencias actuacións que acheguen a mocidade os oficios tradicionais a través da creación de espacios de aprendizaxe práctica nos que manter contacto con mestres artesáns e fomentar competencias emprendedoras podería axudar a que a mocidade identifique os oficios e, máis concretamente, a artesanía como unha alternativa profesional viable e de futuro. É por isto que desde o Partido Popular propoñemos ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Instar o Goberno local a pôr en marcha campamentos e talleres de oficios tradicionais dirixidos á mocidade que lles permitan coñecer os traballos artesáns, especialmente daqueles que sexan máis representativos da nosa cidade, a través da colaboración con asociacións do sector, de persoas artesás composteláns, centros educativos e, de ser preciso, doutras administracións. Pasamos xa señora Álvarez, cando que... Gracias, alcaldesa. Pues efectivamente Santiago vemos que es una ciudad con una identidad artesanal profundamente arraigada. Oficios tradicionales como son la cantería, la orfebrería, la restauración, entre otros, forman parte de la historia de esta ciudad, pero también de nuestro pasado y presente económico y social. Es un conocimiento que ha contribuido a construir el prestigio patrimonial de nuestra ciudad y que sigue siendo fundamental para su conservación y para una proyección futura. Es evidente, sin embargo, lo que comentaba la compañera, que muchos de estos oficios se encuentran ante un problema de relevo generacional. No siempre se encuentran jóvenes que quieran continuar esta labor, por tanto, corriendo el riesgo de perder un conocimiento tan valioso como es este y que está tan arraigado a nuestro patrimonio.
Creemos que vamos a apoyar esta moción porque vemos muy acertado el proponer campamentos y talleres como espacios de aprendizaje práctico, como acercamiento vocacional y un descubrimiento profesional. No solamente se habla de preservar tradiciones, aquí estamos también hablando de generar oportunidades reales de empleo, de fomentar el emprendimiento juvenil y también de diversificar salidas profesionales. Por tanto, diremos que sí a esta moción. Muchas gracias. Ten a palabra a señora Rozas, cando queira. Vale, pois moi boa tarde de novo a todas e a todos. O Partido Popular pídenos nesta moción que impulsemos campamentos e talleres de oficios tradicionais para a mocidade, unha demanda que a min recórdame moitísimo a un dos compromisos adquiridos pola Xunta de Galicia no seu Plan Estratégico de Comercio de Galicia 2025-2030. En concreto, a acción 1.6.2 que di textualmente: poñer en marcha nos campamentos xuvenís actividades e cursos impartidos por profesionais da artesanía para a divulgación dos oficios tradicionais entre a mocidade. En a explicación desta acción sinálase nese plan, volvo a ler, para espertar novas vocacións entre a mocidade galega integraránse nos campamentos de verán actividades e cursos impartidos por profesionais da artesanía nos que se lle presentarán ás persoas participantes a través da divulgación as posibilidades de desenvolvemento profesional que ofrece o sector. Isto está recollido, repito, no Plan Estratégico de Comercio que sinala que a responsabilidade de executar esta acción recae na Dirección Xeral de Comercio e Consumo a través da Fundación Pública Artesanía de Galicia e tamén na Dirección Xeral de Xuventude da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude. Eu creo certamente que é unha liña de traballo moi interesante e agardo que a Xunta de Galicia sexa moi efectiva na súa execución, sobre todo que sexa máis efectiva do que foi no primeiro ano da aplicación deste Plan Estratégico de Comercio, o ano 2025, porque coido, o que eu sei, coido que só se desenvolveu un único campamento deste tipo en todo Galicia. Espero, nese sentido, que estes campamentos cheguen a Santiago no vindeiro verán e ofrezo toda a colaboración do Concello de Santiago, tanto a Artesanía de Galicia como a Dirección Xeral de Xuventude, para que así sexa. Da mesma maneira, espero tamén que nos anos que nos quedan por diante de vixencia deste plan, se desenvolva este documento, que de verdade que creo que ten cuestións moi interesantes, como a acción 1.6.3, que fala de impulsar bolsas de aprendices que garantan a remuda nos oficios artesanais e atraian a novos talentos para o sector artesanal. E dice tamén no documento que esta será unha estrategia pioneira, única en España. E estamos desexando de verdade coñecer como se vai aplicar, porque ese plan estratégico aprobouse hai case un ano, en marzo de 2025, en outubro de 2025 anunciouse a inminencia dunha convocatoria de bolsas para aprendices con orzamento de 1 millón de euros, pero a convocatoria aínda non foi publicada. E, por último, tamén me quero referir a outra das accións dese Plan Estratégico de Comercio, na que entendo que tamén o Partido Popular se inspira a presentar esta moción ao Concello de Santiago, porque fala precisamente a acción 1.64, tamén moi parecida, está claro que teñen a mesma inspiración, fala de fomentar a actividade comercial como emprego de calidade ben sellado o emprendemento da xuventude e das persoas retornadas. E tamén fala de que o responsable desta liña de traballo é a Dirección Xeral de Comercio e Consumo e polo de agora tamén descoñecemos esas actividades concretas. O plan estratégico está vixente ata 2030. Eu estou segura de que veremos todas estas accións executadas, porque a Xunta de Galicia presumiu de destinar 320 millóns de euros a este plan, máis de 4 millóns de euros a estas liñas que eu acabo de mencionar, e estou segura que se tanto presumiu do seu orzamento, tamén presumirá da súa execución. Résteme o que me pase da segunda quenda, señora alcaldesa. Tendo en conta todo isto, teño a sensación de que o Partido Popular ven ao Pleno a pedirnos ao Goberno local que executemos accións que a Xunta de Galicia ten comprometidas e ten orzamentadas no seu plan estratégico. E mesmo
que atende, como é lóxico, porque son da súa competencia. E non sei, non me parece moi lóxico solicitar noutra administración que faga exactamente o mesmo, que duplique recursos e que duplique actividades que xa comprometeu e que xa orzamentou pois outra administración. A min, desde logo, creo que por unha cuestión de cooperación e por un principio de eficacia non é o mellor método. Pero, por suposto, insisto, toda a nosa colaboración para que se poñan en marcha estas accións. Estamos a disposición da Artesanía de Galicia e da Dirección Xeral de Comercio. Moitas gracias. Ben, e ten a palabra a señora Abal, entendo, cando queira. Gracias. Bueno, os oficios tradicionais son parte esencial da nosa identidade cultural e do patrimonio inmaterial que vai moito máis alá do puramente mercantil. Representan a conservación de saberes e técnicas transmitidas ao longo de xeracións. A súa supervivencia nun mundo en constante transformación e cada vez máis tecnoloxizado, disculpade, pois non está sendo doada. O despoboamento do rural, a falta de recoñecemento social e profesional destes oficios ou a falta de relevo xeracional son as súas principais amenazas. Un campamento ou taller que achegue a mocidade ás técnicas dos oficios tradicionais pode ser unha boa ferramenta de sensibilización e posta en valor. Mesmo pode despertar vocacións, pero sendo realistas, como estrategia formativa para garantir a remuda xeracional resulta claramente insuficiente. Un primeiro paso, sí, mas non unha solución estrutural. Para que un artesán poida vivir do seu oficio non abonda cun obradoiro puntual, precisa formación práctica, continuada e, finalmente, apoio real para emprender e consolidar o seu negocio. Nesta moción ponse como exemplo de oficio tradicional propio de Compostela o dos Ouribes. Compre sinalar precisamente que na nosa cidade está a Escola de Arte Superior de Deseño Mestre Matreo, que imparte un ciclo superior en sollaría artística e un grado en deseño de produto cun itinerario específico e experimental en sollaría que nos seus 2 últimos cursos pois funciona a xeito dunha FP dual. E decimos que é experimental porque, maila tratarse dun grau, adota un modelo semellante á FP dual e porque é a primeira experiencia destas características en Galiza. Mentres noutras comunidades é habitual combinar formación e traballo en outros oficios tradicionais como a alfarería, o esmaltado ou o vidro, aquí en Galicia aínda estamos a explorar esta vía é solo nun oficio tradicional, o oficio dos Ouribes. Realmente creemos que se queremos garantir a continuidade dos oficios tradicionais, precisamos dunha planificación formativa de calidade e sostida no tempo. O demais son aproximacións parciais que, aínda sendo positivas, non resolven o problema de fondo. Neste sentido, pois, o Grupo Municipal Socialista vaise abster, porque, insistimos, creemos que para garantir a continuidade dos oficios tradicionais precisamos unha planificación formativa de calidade e sostida no tempo. Isto é, precisamos que a FP dual realmente sexa unha realidade en todos os oficios tradicionais e non só de xeito experimental, como está a acontecer no caso do oficio tradicional dos Ouribes na Escola de Arte e Superior de Deseño Mestre Mateo. Tempo para a segunda intervención, señora Otero. Sí, a ver, señora Rozas, di vostede que parece que vimos os concelleiros do Partido Popular aquí a solicitar que faga o Concello de Santiago o que a Xunta non fai. E inmediatamente antes, sí, eso me parece que dixo, e inmediatamente antes vimos como é ao revés. O que acontece habitualmente aquí é como vostedes culpan a outros, non é extraño que sexa a Xunta de Galicia, de non dar resposta ás necesidades de Santiago ou pretenden que fagan eles esta administración ou outras o que vostedes non son capaces de facer. E vímolo na moción anterior en donde a miña compañeira falaba de un local para a Asociación de Diabetes e
moi habilmente, hai que recoñecelo, deslizaron que igual tiña que facelo a Xunta de Galicia. Criticou o plan estratégico de comercio da Xunta de Galicia, o que sí, o que non, sí, dunha forma moi sutil, pero bueno, sí. Habería que ver, ou eu sendo vostede, preocuparíame máis dos 100 establecementos comerciais pechados no último ano ou das 700 empresas que perdeu Santiago nos últimos 8 anos. Igual hai que prestar máis atención ao resultado das súas políticas económicas, señora Rozas. Nada máis e moitas gracias. Señora Álvarez. Decir, bueno, reiterar el apoyo de esta moción y creo que este apoyo lo hemos hecho en el ámbito entendiendo que por un lado aquí lo que se pedía es una colaboración entre administraciones para poder llevar esto a cabo y por otro lado no se está pidiendo una formación reglada, que ya la hay, sino lo que se está pidiendo es un acercamiento de la gente joven a este tipo de oficios, de tradiciones cultural, pues que pueda despertar el interés por parte de ello. Entonces, desde esa premisa es desde donde mostramos nuestro apoyo a esta moción. Gracias. 1 minuto e 5 segundos, señora Rozas, cando queira. Debeme de explicar moi mal, así que me repito. A min pareceme que o Plan Estratégico de Comercio é un bo plan. Estou desexando ver os seus resultados e as súas accións. O que sí que non me parece lóxico é que o Partido Popular quite cuestións que están no Plan Estratégico de Comercio, as pegue na súa moción e solicite ao Concello de Santiago que faga o que a Xunta de Galicia se comprometeu a facer fai un ano e que, ademais, di que ten orzamento para facelo, porque non creo que sexa moi eficiente que as administracións públicas fagamos todas o mesmo. Eu voulle trasladar aquí, señora Otero, o que xa fixo o Concello de Santiago e o fixo durante estes 2 anos e medio de mandato por primeira vez. A Maker Fair dos oficios, que se centrou fundamentalmente no público juvenil. A Feira Artesanamente, que impulsamos coa colaboración precisamente tamén da Xunta. Diferentes actividades en colaboración cos Ouribes de Compostela. O evento Creafogar, a Feira das Emprendedoras, que tamén se centrou na artesanía. Cursos, acabo xa, que ofrecemos no Centro Xove da Almáciga por primeira vez con achegamentos oficios de cestería, bordado ou cerámica. Toda a nosa disposición ca Xunta de Galicia, pero non pidamos repetir exactamente o que non está feito pola parte da Xunta. Moitas gracias. Quedan 1 minuto máis 5 segundos, non menos. Señora Val, cando queira. Sí, moi breve. A ver, a postura do Grupo Municipal Socialista é que temos que optimizar os recursos. Iso é verdade e entendemos que detrás da moción do Partido Popular hai unha preocupación pola supervivencia e hipervivencia dos oficios tradicionais. E de aí a nosa postura. Nos creemos que a supervivencia dos oficios tradicionais non pasa por facer campamentos e talleres, pasa por implantar unha verdadeira, temos que optimizar recursos, volvo a dicilo, é a nosa postura, e eu digo de verdade, pasa por facer e implantar unha verdadeira formación profesional dual en todos os oficios tradicionais. E despois, complementariamente, unha vez que esa formación profesional dual este ampliada a todos os oficios tradicionais, valoraremos se o Concello pode facer ou non talleres ou campamentos complementarios, pero o primeiro é o esencial, que é estender, desde o noso punto de vista, a FP dual o resto dos oficios tradicionais para garantir a súa supervivencia. Ben, pois pasamos á votación, señor secretario, cando queira. Moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para impulsar campamentos e talleres de oficios tradicionais para a mocidade en Santiago de Compostela e incentivar a remuda xeracional e o emprendemento xuvenil. Votos a favor. Grupo Municipal, Partido Popular, concelleiras e concelleiro non adscritos. Votos en contra. Non hai abstencións. Grupos municipais, Partido Socialista, BNG e Compostela Aberta. Apróbase a moción. A seguinte moción presentada polo Grupo Popular para que o Goberno local mellore o sistema de xestión e simplifique os trámites das axudas para a organización das festas populares en Santiago de Compostela. Señora Barcia, cando queira. Boa tarde a todos e a todas. Históricamente, o Concello de Santiago non conta cunha liña específica de axudas para as comisións de festas. Os prazos de solicitude son curtos, as publicacións tardías e a tramitación pouco accesible e non se publican os importes das axudas. Non hai transparencia.
Se comparamos con concellos limítrofes como Ames ou no caso de Oroso, por exemplo, a diferenza é totalmente evidente. Alí as axudas chegan a 1.500 euros. Hai flexibilidade, facilidade na solicitude e liñas específicas para as festas patronais. Están dispoñibles públicamente e pagadas no mesmo exercicio. En Santiago, non. O último ano con datos oficiais específicos para as festas patronais en Santiago foi no ano 2018, cun total de 24.000 euros. En 2025 publicaronse axudas para asociacións culturais cun valor de 38.000 euros, pero estas non son exclusivas para as comisións de festas. Dende o Partido Popular seguimos loitando desde o ano 2023 para que todas as comisións reciban apoio administrativo e económico, pero sempre recibimos un non por resposta. A concelleira argumenta que as comisións non solicitan as axudas. Claro que non, para que? Para cobralas tarde ou mesmo non cobralas. Se as axudas fosen inmediatas e fáciles de solicitar, as comisións poderían optimizar recursos e organizar as mellores festas patronais. As mellores festas fanse tanto nas aldeas como nos barrios. Pola contra, as grandes festas como a Ascensión e o Apóstolo perderon calidade, menos concertos, menor ambiente e rúas menos cheas. Co goberno de Goretti e San Martín, as festas van a pique. Non é unha risa, a mí non me produce risa isto, non sei de que se rí, Pilar. Sí, entonces estás rindo de todas as comisións de festas. Sí, pois diga yo despois, estou me rindo de todas as comisións de festas, porque a mí sí que non me produce ningunha gracia, verdade. Ademais, hai un grave problema co material, moito está inutilizable, sen renovación e sen dotación suficiente, o que limita o seu uso responsable. Un exemplo de incumprimento recente vivímolo en Fecha, co Entroido. Prometeron determinados apoios como un DJ e un filloeiro, e días antes da festa, nin DJ, nin filloeiro estaban ali, non unha risa, verdade, e é contado pola Asociación de Veciños de Fecha. É a realidade, señora Pilar. Ademais, que víronse na obriga de ter que comprar o xabón e o papel para poñer no baño, porque tampouco había. Pero a veciñanza é moi resolutiva, menos mal, porque todos os veciños sacaron adiante esta festa. As comisións traballan sen descanso, as verbenas e festas non poden faltar, mas o Concello, en vez de apoiar, mete barreiras sen avisar. Recorde ben que é fácil xa de memorizar. Promete cartos e logo quítanos sen pensar. Se isto continúa, o que se perderá non son somente días de festa, senón parte da nosa cultura, da ilusión veciñal e da identidade das nosas aldeas. As festas populares non son simple eventos, son tradición, encontro e alegría. Non podemos permitir que o desgoberno leve por diante todo isto. Hai que protexer o traballo das comisións, que agora mesmo acabase de rir delas e acaba a sentar ca cabeza cando lle preguntei se estaba rindo das comisións e dixo que sí, e sigue asentando a cabeza. Moi ben, apláudolle. En todos os plenos, nos últimos anos, cando se pregunta polo apoio ás comisións de festas, a resposta sigue sendo non. É imprescindible que se garanta unha liña clara de axudas, prazos coherentes e material renovado. Que temos ata agora? Retrasos no pagamento de axudas, burocracia asfixiante, incumprimento de compromisos logísticos, impacto na participación e na sustentabilidade e consecuencias económicas e sociais. Unha festa non implica só unha orquesta, unha charanga, supón dedicación, tempo, cartos, veciños, feirantes e moita xente involucrada. E o goberno de San Martín, o que lle produce todo isto, é unha risa. Nada máis que decir por agora. Imos continuar, por favor, xa sei que levamos moitas horas de pleno, pero pídolles a todo o mundo que, por favor, garden silencio mentre outras persoas falan. Por parte de concelleras e concelleros, señor Muiños, cando queira. Sí, moi breve. Estando de acordo pois ca moción, que imos votar favorablemente, voto en falta aquí pois dúas cousas, non? Unha que é instar ao goberno local, sí, para que esos cambios, xestión administrativa, burocracia, que se modifique, pero tamén podíamos poñer instar a Xunta de Galicia, que é quen realmente foi quen fixo esta lei, a lei de espectáculos públicos, non? Entón, obviamente, é quen a fixo e quen, ademais, obriga en certas competencias que ten que ter o control e as distintas administracións locais, non? Entón, non solamente toca a responsabilidade do Concello, sino tamén, se estamos a falar de eliminar burocracia. E logo, aquí voto en falta, que sí que estou de acordo, que ten que haber esa coordinación, eses retrasos nos pagos, pero hai unha palabra que é moi importante, é seguridade. É importante que realmente as comisións de festas que se dedican, que teñen un gran valor,
pois se teñen que involucrar e ten que primar a seguridade, porque sempre estamos, nunca pasa nada, e sí que pasa. Un exemplo temos que hai neste intre unha compañeira en Vigo, concelleira de festas, que está imputada porque ocorreu unha desgracia. Todo é importante pois que realmente haxa pois o mellor, pois todos estes trámites que hai que realizar, sí que son costosos burocráticamente, pero son totalmente necesarios para que se podan desenvolver con toda a seguridade das festas, tanto para a veciñanza como tamén para que haxa esa seguridade tamén xurídica e tamén esa seguridade para os propios responsables políticos. Pero, bueno, despois no trasfondo do relato que ven aquí nesta moción, estamos de acordo que sí que hai que intentar axudar as distintas comisións para que non se perdan esas distintas tradicións, e sí que é importante se chega a unos compromisos que as distintas comisións que se cumplan, non con estes exemplos que acaba de dar a compañeira Nerea. De aí que o noso voto vai ser favorable. Señor Guinarte, cando queira. Bueno, é unha obviedade decir que as persoas que asumen o traballo de organizar as festas, sexan persoas de asociacións de veciños ou de comisións de festas, pois merecen todo o noso respeto e todo o noso apoio, porque evidentemente é un labor a veces ingrato, que supón horas, días, meses de traballo, xestións complexas, asumir responsabilidades, porque a veces hai que asumilas, como agora se decía, e, ademais, pois hai que buscar recursos, hai que, en fin, chamar a porta dos veciños, hai que buscar colaboracións de patrocinadores, etc. Evidentemente, neste contexto, pois o apoio institucional que poida haber pois é máis necesario que nunca, non? Se queremos manter vivas esas tradicións e contribuir de alguna maneira tamén a convivencia nos barrios e nas parroquias, pois debemos facilitar eses labores, non? Unha preocupación, desde logo, que a nos transmiten ten que ver, efectivamente, como dixo a propoñente, que ás veces o material que se facilita pois é un material en mal estado ou se facilita prácticamente o día da propia festa. En outros casos, pois ten que anticipar os cartos para, en fin, para garantir que as actuacións se leven a cabo, etc. Pero, dende logo, hai unha queixa que é prácticamente unánime, e a que ten que ver coa enorme complexidade administrativa. E non tanto respecto a petición de cuestións, en fin, de hinchables ou do que sexa, sino os permisos, os trámites necesarios para que todo estea en regra. E moitas comisións vense obrigadas a traballar con xestores e con asesoramento xurídico, porque os requisitos non son os mesmos en función do número de persoas que se prevé que participen ou que non participen, e a aportación documental é distinta, non? Por iso, nós creemos que unha cousa que sería de moita utilidade e que, de algún xeito, pois entendemos que encaixa dentro da petición que aquí se formula, é que por parte do Concello se elaborase unha especie de guía, unha guía moi sinxela, clara, básica, accesible, dirixida especificamente ás comisións de festas, e nese documento se recolla paso a paso os procedementos, os requisitos, a documentación necesaria, onde requerila, os prazos e os modelos normalizados. Hai concellos que teñen estas guías e son moi útiles para as comisións de festas, facilitan moito o seu labor nesa parte que é a que
consideran máis ingrata porque en moitos casos son persoas que fan isto sen coñecementos específicos de organización de eventos, non? E, por tanto, esa aportación creemos que sería de utilidade. Nos imos apoiar esta moción porque entendemos que o que nela se plantea na parte resolutiva é razonable. Ten a palabra a señora Lueiro, cando queira. Ben, boa tarde de novo. A ver por onde empezo, porque de verdade que eu non sei se están enterados do que pasa neste Concello, porque eu sí que estou enterada. Comezo pola exposición da moción. Eu non me ría das comisións de festas, Nerea, porque eu, xo dixen aquí máis veces, incluso cando o Partido Popular presentou aquí iniciativas alrededor do que son as comisións de festas. Eu fui presidenta 2 anos da Comisión de Festas, era unha asociación cultural, pero a fin de contas organizábamos as festas no barrio de Sar, eu de Sar de toda a vida. Sei o que é estar nunha comisión de festas, sei o que é poñer en risco o patrimonio propio, e sei o que é subir e baixar escaleiras a pedir a cota, sei o que é tratar ca xente das orquestas. Entón, todo o meu respeto para as asociacións de festas e comisións de festas. Empezando por aí. Por que río? Porque a defensa que teño contra a mentira reiterada. Todo o que dixeches é mentira. E vou empezar xa polo texto. Mira, retrasos no pagamento das axudas. Non hai tal retraso. O PP denunciou en abril do 25, aquí, en pleno, que o goberno local acumulaba retrasos significativos. Mentira. Pois no 2024 xa non tivemos que aboar nada ás comisións porque contratábamos nós desde o Concello de Santiago o solicitado polas comisións. Mentiron daquela e menten agora. Burocracia asfixiante. Poñer un xe nunha solicitude, de verdade, iso é burocracia. Mirade, a solicitude que teñen que, isto digo para todos, a solicitude que teñen que cubrir as comisións de festas ou as asociacións de veciños, porque efectivamente as axudas sí son tamén para as comisións de asociacións de veciños, porque hai asociacións que organizan festas. É este formulario, e hai que poñer un xe. E o xe consiste en actividade que solicita xogos populares, festa da escuma, xogos hinchables, cars e pedais, grupo de música, grupo de baile, coral, charanga ou banda de música. Esa é toda a burocracia que ten que facer unha comisión de festa. Os orzamentos son públicos, nós destinamos 44.000 euros ás festas de Santiago, ás festas dos barrios e das parroquias. A cada unha corresponde alrededor de 1.250 euros. E ás veces, se non chega desa partida, completamos desde relacións veciñais, como pasou este ano, por exemplo, nas festas de Arins. Pero sigo coa súa exposición de motivos. Incumprimento dos compromisos logísticos. Outra mentira. Cando non hai carpa porque está solicitada por outra asociación ou comisións, comunícase inmediatamente. Filloeiros. É que no fondo de recursos non temos filloeiros. Eu non sei, perdón un momentiño, que estou falando. A Comisión de Festas de Fecho ou a Asociación de Veciños ou o que fose, a mí non me consta que pedise, non sei puedo dicir que o tiñamos porque non o temos, non temos filloeiro, como vamos a dicir que estou falando eu? Como vamos a dicir que lle prestamos? Non, por favor, temos que estar calada agora que está falando a señora Lueiro. O que sí que me consta é que pideu a Asociación de Veciños de Figueiras. Que pasa? Pediron que fixéramos a xestión cos filloeiros da Baña, pero coincidía a festa ca festa da fillo da Baña, que depois tuveron que parar por culpa do mal tempo, que celebran agora o 7 de marzo. Eso sí que me consta, e esa xestión sí que a estou facendo. Non sei se ao final pode ser, pero... Dificultade para acceder ás axudas. Xa lle contestei no punto 2. As axudas saen no mes de abril, publicanse, é público, mándase un correo a todas as comisións e asociacións de veciños de que temos axudas abertas. Están abertas hasta que se acaba o crédito. É que, de verdade, consecuencias económicas e sociais. O Concello non deixou de apoiar ningunha festa patronal nin tradicional. Mas o que todos e todas debemos ter claro é que os recursos son limitados e hai prioridades. O Departamento de Festas non ten un orzamento infinito nin traballa a demandas en límite. Por último, suspensión de festas que fala vostede aí. Cada ano que pasa temos máis solicitudes e organizanse máis festas. Non dubido que o que apoio parece escaso, non o dubido, porque, xa digo, eu estuve nunha comisión de festas e todo o que me dan me parece pouco.
a min e ao resto das asociacións. Iso é certo. Porque as festas cada vez son máis caras. Estou descontando, Ai, pois, se cada chamalle burocracia, digo eu, ao que dependendo de que tipo de festa, ten que acreditar a seguridade de instalacións portátiles ou desmontables que teñen que cumprir coas normas UNE, ter un plan de autoprotección, certificación da montaxe técnica, documentación das atraccións, ter o día seguro de responsabilidade civil, pero iso, señora Barcia, aparece nunha lei que está firmada polo señor Núñez Feijóo, o que lle decía é Gonzalo Muiños, vale? Non o firma este Concello. Nada máis que decir. Señora Barcia, quenda proseguiu a súa segunda quenda. Por máis que me grite non vai ter máis razón, dona Pilar. Estamos... Tamén formo parte dunha comisión de festas, e o que é subir e baixar escaleiras, e o que é pedir, non me ten que dar leccións de nada. Está moi acostumado ao Bloque Nacionalista Galego a darme a mí leccións por ser unha persona xoven ou verme cara de parva, xo dixen outro día, pero non é así, estades moi equivocados, moi equivocados. As mentiras son as que din vostedes. Eu doulle voz a todas as comisións de festas e o que me trasladan. Aquí é o que solicitan. Non sei con quen se reúne vostedes. Que pasa, que o Concello de Oroso non pertence á Xunta de Galicia e eles sí que poden e administran ben os cartos e dan axudas a todas as parroquias, e que pasa? Que en Santiago é outra parte, non se goberna da mesma forma, o que teñen é desinterese polas festas e por axudar as comisións de festas. O do Filloeiro quedou dun ano para outro, e doulle voz á Asociación de Veciños de San Xoán de Fecha. Si, se foran ali a visitalos, entenderíano e escoitaríano. É o que nos trasladan, senón falen con eles e dalle as explicacións oportunas que lle teñan que explicar. Eu non veño aquí a facerlles o voso traballo, veño a dar voz aos veciños. Cando estemos gobernando no 2027, si, darei as explicacións que lle teña que dar e axudarei as comisións de festas, porque eu si estou comprometida con elas. O que deixen de facer, por favor, son mentiras. Se non dan xestionado, xa saben o que teñen que facer. Traten ben as comisións de festas, implíquense con elas, porque están acabando con todo. Non lles importa absolutamente nada. Señor Muiños, a súa quenda. Bueno, vamos a ver, realmente non é solamente cubrir un papel, Pirueiro. Vostede mesmo acaba de dicir na súa intervención que si realmente hai hinchables, os palcos teñen que tener os seus certificados da UNE, hai as solicitudes de ocupación de vía pública, pode haber solicitudes incluso de cortes de rúas, onde están implicados distintos departamentos. A burocracia que hai realmente é importante, non sei cal podería ser pois o modelo realmente para rebaixala, e si que é unha realidade. Tamén aí o dixen antes na miña intervención, a lei está asinada por... me están comentando aquí si realmente no 27 a concesión de auga é da Filloeira. Claro, efectivamente, pero bueno, claro, o que temos que facer é relativizar pois este debate. Temos que axudar as todas as comisións de festas, que hai que poñelas realmente en valor. O mérito que teñen xa por perder ese tempo e realmente tamén algúns deles os seus cartos. Temos que, por parte da administración local, axudalos o que se poidan para que sigan pervivindo e nada máis, non? E sobre todo tamén axilizar os pagos, que é outra das queixas que hai. E volvo a dicir, que o dixen na intervención, ten que primar a seguridade. Eso é totalmente fundamental. Ten que primar a seguridade. Gracias. Señor Guinarte. Moi breve. Efectivamente, sabemos que a contratación fai no Concello e que efectivamente as comisións de festas o que ten é que poñer un xe donde solicitan determinado hinchable ou que sea. Pero non é verdad decir que con ese papel abonda, porque según a situación hai que facer unha declaración responsable, hai que facer unha solicitude de ocupación de vía pública, hai que facer un seguro de responsabilidade civil ou un plan de autoprotección, segundo donde sexa. A eso é o que eu me refería, porque quen ten que facer eso son veciños de Santiago. E se dentro do Concello se lle pode facilitar a forma en que eso poden facer, onde ten que solicitalo, en fin, e como ten que facelo, algo moi sinxelo, porque
insisto, hai concellos que o fan, estamos falando dun folleto de 5 ou 10 páxinas, pois eu creo que é unha axuda para facer frente a esa burocracia que non ten que coñecer as persoas que se dedican a iso. Señora Lueiro, ten 45 segundos menos. Cando me refiro a cubrir con un formulario, refiro-me ás axudas económicas que se dan ás comisións de festas. As comisións de festas nos agora non lle debemos nada, porque xa digo, reitero, desde o 2024, eles cubren o que queren, o Concello contrata e envía o día da festa. Por iso non se lle debe nada ás comisións de festas nin aos asociacións de veciños que organizan festas. É o que me refiro con iso. O da burocracia, efectivamente, pero pide unha lei. Entón, eu si estou de acordo en facer un folleto que sí que falamos en algún momento con algunha asociación de veciños de dirixilos. Pero iso hai que facelo porque ten razón Gonzalo, a seguridade é o primeiro. Mañán está a París de Noyansar. Bastante preocupación teño con iso. Por certo, Nerea, si xa sei que formas parte dunha comisión de festas, pero mira, non só hai que ser boa persoa, nin legal, nada polo estilo. Pareceme que outro día tivemos unha conversa no corredor e parecesme moi falsa, sí, moi falsa. Non teño nada máis que decir. Pasamos á votación, señor secretario, cando queira. Moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para que o Goberno local mellore o sistema de xestión e simplifique os trámites das axudas para a organización das festas populares en Santiago de Compostela. Votos a favor. Grupo Municipal, Partido Popular, Grupo Socialista, concelleiras e concelleiro non adscrito. Votos en contra. Non hai abstencións. En contra, sí. En contra, sí. Votos, a ver. Votos en contra. No, xa dixo en contra, non había abstencións. Abstención. Grupo Municipais, BNG, Compostela Aberta. Apróbase a moción. Dixo votos en contra e non falou abstencións. Claro, que queríamos votar en contra. Xa estaban nas abstencións que os votos en contra xa pasaran. Pasamos á última derradeira moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para que se realicen melloras no lugar da Cruxeira. Quen a defende? Quen defende esta moción? Señora Barcia, cando queira. Si, en primeiro lugar, pídolle, por favor, unha vez máis, que deixen de insultarme. Xa estou cansa, van de feministas e o que din é todo o contrario. Non lle vou decir nada máis, nin trasladar ninguna máis queixa das comisións, porque aínda por riba que lle estamos axudando, chámanme falsa, sí. Non teño máis nada que dirixirme a vostede, dona Pilar. Aquí acabouse. Sempre nos poñamos onde nos poñamos, os concellos limítrofes están mellor que o de Santiago. Dame agua a pasar polo rural de Santiago de Compostela a ver que está tan abandonado. Hai compromisos co rural sen cumprir. O saneamento e o abastecemento no rural son fundamentais. Hai axudas europeas que se deben aproveitar para mellorar estas infraestructuras. Dame agua a ver como noutra parte do concello está todo máis limpo, con mantemento, refirindose a Teo. E todo o que pertence a Santiago está calamitoso. Con silvas, sen limpar, con fochancas, algo que raya o esperpento. Dona Goretti San Martín, sonalle estas declaracións? Son as que deu vostede tal cuales estando na oposición. A que Goretti San Martín lle facemos caso? A da oposición ou como alcaldesa? A quen, dona Goretti San Martín? Isto son as palabras de defensa que daba nunha moción no mes de abril do ano 2021 por parte da alcaldesa, pero na oposición, tratando de Santiago Compostela calamitoso. Estaba na oposición. Por que non di agora mesmo estas palabras vostedes, señora alcaldesa? Porque están a gobernar, verdade? Entonces non queren ver a realidade. Na oposición vía todo diferente, pero agora non ve a realidade. Sónalle isto? Sónalle isto? Isto non é calamitoso? Sónalle isto? Isto é calamitoso, dona Goretti San Martín. Vostede na oposición, vostede na realidade. Quédome pendente desa resposta. Vai a resultar moi coñecida, porque os motivos de exposición son moi parecidos aos que exponía vostede. Esta zona é da Cruxeira, por si non recorda, porque no 2021 visitou unha, pero mellor agora non. Pero aseguro que está verdadeiramente peor.
No ano 2021 recollía estas queixas relativas á mellora do saneamento, accesos e roza de maleza, cuestións que siguen pendentes. A actual alcaldesa coñece perfectamente esta realidade no 2021, agora dubido, cando exercía labores na oposición. Porén, desde que asumiu vostede as responsabilidades de goberno, a veciñanza percibe que a Cruxeira deixou de estar nas prioridades municipais. A diferenza é que agora teñen a responsabilidade directa e a capacidade de executar actuacións necesarias, sen que ata o momento se teñan producido avances significativos. Por que non actuaron agora que están no goberno e poden actuar e darlle solucións aos veciños, cando na oposición era todo calamitoso? Denunciaban que nos antedían as peticións veciñais, preguntábase polo pacto polo rural, pregúntome eu se agora a día de hoxe se están tomando medidas, porque xa lle digo eu que non. 5 anos despois, a día de hoxe, non se produciu ningunha solución efectiva e estas oportunidades continúan perdéndose. Son vostedes os que agora perden fondos e perden axudas, pero pola súa vagancia e polo seu desleixo. Naquel momento criticaban o estado e mantemento da cidade comparando, como dicía, con concellos limítrofes. Por que non o fan agora? Ahora sí que temos unha cidade calamitosa por culpa do desleixo do goberno de San Martín. Nunca a cidade estuvo peor hasta que vostede entrou a gobernar. Voulle expoñer, a veciñanza sigue reclamando mellora integral dos firmes, ampliación de anchos de puntos críticos, limpieza periódica de mantementos, mellora de conexións, especialmente pola entrada de Torrente en Conxo e a conexión co Milladoiro, execución de mellor saneamento e eliminación definitiva dunha entulleira incontrolada. A maiores e moi importante, non é Curuxeira, é Cruxeira, C-R-U-X-E-I-R-A, Cruxeira, así como se coñece tradicionalmente. Non ten ningún sentido que no rueiro municipal sega aparecendo Curuxeira porque provoca confusións administrativas, problemas en envíos postais e esquecendo a memoria histórica da veciñanza. Pedimos, por favor, coherencia política. En 2021, repito, a alcaldesa decía que todo isto que dixe neste parágrafo ao principio denunciaba o abandono da Cruxeira. 5 anos despois vostede está gobernando e non está actuando. A que Goretti lle facemos caso? A Goretti da oposición ou a Goretti da actualidade? Ten dúas versións, 3, 4, síganos sorprendendo. Así que, por favor, pedimos que vostede nos dé unha resposta a todo isto. Por parte do señor Muiños, cando queira. Perdón. Vale. Nada, moi breve. Todo o que sexa mellorar pois a veciñanza e, ademais, as distintas solicitudes que veñen expostas pois na moción débense, pódense realizar, pois o noso voto é favorable. Gracias. Señor Guinarte. Sí, esta non é a primeira vez nin a segunda, que os problemas do lugar da Curuxeira ou da Cruxeira, como eles prefiren ser chamados, ven a este pleno municipal en fin, o entonces voceiro do Partido Popular trouxo unha iniciativa no mandato pasado e nós trouxemos no mes de outubro outra iniciativa para que o goberno local nese caso instase ao Concello de Teo a adoptar medidas para garantir o correcto funcionamento da súa rede de saneamento e poñer fin aos desbordamentos de augas fecais que se producen exactamente no límite entre na carretera que vai da Pobo a Cruxeira, no límite entre o Concello de Teo e o Concello de Santiago. E tamén pedíamos que se estudiasen distintas alternativas para dotar de saneamento os veciños e veciñas, xa sexa cunha infraestructura propia ou aproveitando, facendo unha solución compartida co Concello de Teo. Bueno, eso fixémolo despois dunha visita
o lugar da Cruxeira, onde tamén nos expuñeron outras necesidades que tiñan que ver coa recollida selectiva de lixo, a ausencia de transporte público, en fin, algúns abandonos como o da fotografía que é xusto diante dunha marquesiña que aínda empregan os rapaces do transporte escolar. En fin, é evidente que hai unha falta de actuación nun ámbito que está necesitado de solucións para algúns problemas moi concretos, e o do saneamento, dende logo, é un problema especificamente grave ou especialmente grave aí, e outros, pero bueno, ese especialmente, en fin, entendendo que as necesidades do rural en Santiago son case infinitas, o que é evidente é que hai que ir dando pasos na dirección correcta e hai que ir resolvendo problemas. En fin, neste caso, nos entendemos que aí hai actuacións que son urxentes e que deben levarse a cabo sen demora. Por eso, imos votar a favor desta moción. Tempo para a señora Lueiro, cando queira. Ben, pois parece mentira que alguén que repite con tanta insistencia iso de póñanse a traballar nos demostre pleno tras pleno como se poden presentar mocións que combinan tan ben a lei do mínimo esforzo e o botalle de todo a granel. Pero vou ir por partes. En outubro do ano pasado explicamos aquí que o abastecemento para a Cruxeira non foi recollido polo goberno anterior no plan de necesidades de investimentos do ciclo integral da auga e, por tanto, non contaba con estudo ningún. Este goberno si se puxo a traballar para estudar as solucións para unha zona que se desenvolveu de costas a calquera criterio de racionalidade urbanística, cun modelo no que o reparto de cargas sempre vai en detrimento da comunidade. Entendemos que a opción viable para o saneamento é a conexión á rede de Teo, condicionada á capacidade hidráulica do saneamento da zona e á vontade do concello veciño de colaborar. O acceso desde Torrente é máis dificultoso, con complicacións polo escaso espazo entre as vivendas e polo paso sobre o río. Non é doado e requiere dun estudo e dun investimento que non parece viable neste momento. No tocante á atención á rede viaria, a Cruxeira está incluída no ámbito de traballo das empresas que prestan os servizos de mantemento. Poden comprobalo, por exemplo, na orde de intervencións do contrato para Rozas, na que recibín queixas no momento da intervención o verán pasado, e o que ocorrera era que o traballo estaba sen rematar. A respecto do firme, si ten necesidades de rebacheo no punto máis alto vindo de Conxo para a Póvoa, que se reparará en canto tempo e o plan de traballo permita, así como a limpeza de gabias, pois é certo que están obstruídas e corre por ali a auga porque nace moita auga na zona. Sobre o vertido de entullo, paso con certa frecuencia pola zona e non me chamou a atención, mas non vou dubidar de existencia. No entanto, ante este tipo de problemas, resultado de comportamentos totalmente desaprensivos, só cabe a súa retirada reiterada. Entenderán que é imposible colocar unha patrulla da policía permanentemente nestes puntos e que a fórmula máis eficaz sería contar coa colaboración cidadá para identificar a quen prefire ensuciar o espazo común por non moverse ata un punto limpo ou contratar un xestor autorizado. A segunda parte trata da forma do topónimo. Debemos ter, eu si uso a forma Cruxeira, porque xa dixen en outros plenos anteriores que miña nai é dali e sempre dixo Cruxeira, eu tamén digo Cruxeira, pero a pesar diso, debemos ter en conta que o Seminario de Onomástica da Real Academia Galega, como órgano científico encargado pola Xunta de Galicia de revisar e actualizar o nomenclator de entidades de poboación de Galicia, non mudou o criterio fixado en 2003. A forma plena, Cruxeira, sen a síncope vocálica entre consoante oclusiva e consoante líquida, foi elixida como criterio a entender desta filóloga e con moito máis valor do equipo experto que asesora neste punto as decisións da Xunta de Galicia. Este fenómeno, como realización fonética, non adoita recollerse na escrita, aínda que caiba practicalo na fala en rexistros menos coidados. Así oímos cruña por coruña, dereito por dereito, pra por para ou espírito por espírito, mas o estándar opta polas formas plenas. Quizáis a señora Barcia non este de acordo comigo, vai ser así. Na toponimia, aínda habendo unha certa aceptación das formas vulgarizantes, na maioría dos casos de ocorrencia que existe este topónimo, a autoridade lingüística optou polas curuxeiras.
Non parece que teña moito sentido cuestionar a decisión fixada no nomenclator. Sempre estaremos dispostas a escoitar a veciñanza, mas neste tema a competencia non é do Concello e lingüísticamente a proposta que fixo a Comisión de Toponimia parece xustificada. En todo caso, poremos oído para ver se captamos unha consolidación das eclipses vocálicas que recomende mudar os criterios lingüísticos. Pola miña parte, máis nada. Ten 1 minuto e 15 segundos, así que debe parar cando se sean 45 segundos. De novo, volvo a decir que as miñas mocións que non están traballadas, por que cuestiona tanto o meu traballo? O que me dá a sensación é que me teñen un pouco de envidia, pero é o que hai. Para dar clases, dona Pilar, é mellor que volva ao seu posto de traballo e deixo de concelleira porque iríalle moito, moito mellor. No 2021, se isto son a exposición de motivos, foi o que a señora alcaldesa nese ano era o que expoñía. Entón, porque agora non aceptan, repito, sempre nos poñemos onde nos poñamos, os concellos limítrofes está mellor que o de Santiago. Palabras da actual alcaldesa San Martín, anterior na oposición. Dame agua a pasar polo rural de Santiago. Dame agua a ver como outra parte do concello está moito máis limpo que Santiago. Santiago está calamitoso, con silvas sin limpar. Agora pasa o mesmo ou é o peor. Por que non queren ver a realidade? Porque están gobernando. E se volven á oposición van a ver, porque van a volver, claro está, van a ver outra vez a realidade do 2021. A que alcaldesa lle fai caso a cidade? A que alcaldesa? Ou a que, mellor dito, a que Goretti e San Martín lle facemos caso? A da oposición ou como alcaldesa? Dígamo vostedes, porque eu non sei a quen creer. E a cidade tampouco. O que sí sei é que, dende que Goretti e San Martín goberna Santiago de Compostela, a cidade está peor. E agardamos que os problemas da Cruxeira sí que se solucionen. Porque esta é a realidade. Volvo a amosar. Rematou o seu tempo, señora Barcia. Señor Muiños. Non. Señor Guinarte. Señora Alueiro. Para que non haxa dúbidas, ímonos abster. E sei non falta que me enseñe fotos porque estuve na Cruxeira onte. Pasamos á votación, señor secretario. Moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para que se realicen melloras no lugar da Cruxeira. Votos a favor, Grupo Municipal do Partido Popular, Partido Socialista, concelleiras e concelleiro non adscrito, votos en contra, non hai, e abstencións, grupos municipais do BNG e Compostela Aberta, apróbase a moción. Damos por rematado este pleno, desculpando a ausencia da concelleira Marta Álvarez nas últimas dúas mocións por cuestións de traballo.